Bos días a todas e a todos. Damos comenzo ao orden do día para a sesión ordinaria do Pleno do Concello de Ourense do día 4 de novembro do ano 2016, sendo as 9h04. O primeiro punto da orden de día é a aprobación da acta do Pleno ordinario do día 7 de outubro de 2016, acta que tiveron en tempo e forma. Se hai algunha cuestión. Non habendo entonces cuestións, entendo que se aproba por unanimidade. O segundo punto, posto en coñecemento das resolucións ditadas dende a data da celebración do último pleno, en especial dos seguintes decretos: o número 6.918, o número 6.919, o número 6.920, o número 7.044, o número 7.278, o número 7.342. Terceiro punto, posto en coñecemento do escrito de constitución do Grupo Municipal do Partido Popular. Cuarto punto, posto en coñecemento do escrito do Grupo Municipal do Partido Popular comunicando a incorporación de don Francisco Carlos Campos San Martín a dito grupo. O punto quinto, escrito de don Francisco Carlos Campos San Martín comunicando a súa integración ao Grupo Municipal do Partido Popular. O sexto punto da orden do día, posto en coñecemento do informe de tesouraría sobre o período medio de pago correspondente ao mes de setembro, que pasa a ser de 35,31 días frente aos 44,72 de agosto, producíndose unha baixada de 9,41 días no cómputo. O sétimo é a posta en coñecemento do informe trimestral de tesouraría de facturas en tramitar do terceiro trimestre do ano 16 do presente ano. Sin máis, pasamos á parte resolutiva, ao punto 8, 8.1. Solicitude de compatibilidade de dona María Elena de Jesús Rodríguez para desempeñar un segundo posto de traballo na Universidade de Vigo. Toma a palabra o secretario xeral do Pleno para ler o ditame. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade co informe xurídico de 18 de outubro de 2016 que se incorpora ao expediente e a proposta que contén, a Comisión de Pleno, por 3 votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e 4 abstencións dos grupos municipais de Democracia Orensana, PSDG, PSOE e Ourense en Común, adopta o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta: autorizar a compatibilidade solicitada por doña María Elena de Jesús Rodríguez para compatibilizar o seu puesto como funcionaria do Concello de Ourense coa actividade de profesora asociada da Universidade ao amparo dos artigos 3.1, 4.1 e 7 da Lei 53/1984 do 26 de decembro de incompatibilidades do persoal ao servicio de administracións públicas, sempre que se manteñan as mesmas condicións nos dous postos de traballo. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra, en primeiro lugar, a concelleira correspondente, señora Flore Moure. Señora Moure, un segundiño. Ten vostede a palabra. Agora. Buenos días. Únicamente comentar que, como ha relatado el señor secretario, consta en el expediente un informe del adjunto al jefe de Servicio de Recursos Humanos, en donde se manifiesta que la solicitante cumple con todos los requisitos, tanto económicos como de horario, para ejercer esa segunda actividad docente. Por lo tanto, únicamente por este grupo de gobierno se ha tomado la decisión de autorizar esa compatibilidad solicitada. Muchísimas gracias. Moitísimas grazas. Ten a palabra por Ourense en Común a señora Piñeiro Prada. Moitas gracias, alcalde. Moi bons días. Esta é unha cuestión que nos parece complexa de abordar. É unha medida de gracia, polo que entendemos, é unha medida de gracia que solicita unha traballadora desta casa que nun primeiro momento, segundo o dictaminado polos técnicos responsables, en principio cumpre os requisitos para tal solicitude. Claro, é cuestión deste pleno agora decidir se creemos ou non que se debe conceder este permiso. Eu descoñezo se hai algún grupo político que teña máis información, ou mellor pola trayectoria noutras corporacións. Para nós ter unha postura clara e contundente, tendo en conta o delicado desta cuestión, nos parece tremendamente delicado e queremos ser prudentes,
precisaríamos coñecer máis a fondo e ter máis tempo para estudiar a cuestión, tendo en conta, sobre todo, o prexuízo que unha determinación negativa lle poda provocar a interesada, neste caso, e a institución onde ela vai a realizar esta segunda actividade. En principio, Ourense en Común, tendo en conta as dúbidas que nos xera esta cuestión e a espera, sobre todo, de escoitar os outros grupos, en principio, Ourense en Común non ten pensado bloquear esta cuestión. Bueno, mantémonos á espera e a ver o que os demais podan aportar sobre esta realidade. Moitísimas grazas. Ten polo Partido Socialista o señor Vázquez Barquero a palabra. Ten vostede a palabra. Bos días a todos e a todas. Entendo, a partires do declarado polo secretario e pola concelleira, que o ser o informe favorable estánse a cumplir os requisitos legais, non? Básicamente, pois ese límite retributivo e esa suposta compatibilidade polo menos funcional co traballo que desenvolve esta persoa no Concello de Ourense. De calquera maneira, xa fixen a pregunta na Comisión de Pleno e volvo a facer aquí porque gustaríame que constase en acta. En que horario vai a desenvolver esta traballadora a súa tarefa na Universidade de Vigo? Moitas gracias. Moitísimas grazas, señor Vázquez Barquero. Sí, señor Ojea. Denlle voz ao señor Ojea, por favor. Sí, hola, bos días a Agora todos. mesmo. Nós tamén pensamos que non dispoñemos de toda a información que podía facer falta para tomar unha decisión pois nun sentido ou noutro. Está claro que estimamos que esta gracia debe concedérselle somente no caso de que non se vexa perxudicada o servicio ao Concello. Non sei se na Comisión de Pleno nos dixeron, ou ao mellor de xeito informal, que en principio a labor desta persona na facultade non interferiría nada na súa labor no Concello, porque serían clases de tarde, algo así tiña entendido, cando a labor no Concello pola mañán. Por outra parte, sabemos que a universidade precisa de xente experimentada para dar as clases. De feito, lembremos que cando se redactou a Lei de Incompatibilidades xa fai bastantes anos, pois o ensino foi era unha das cousas que estaba un pouco privilexiada nesto, non? Os funcionarios públicos solicitando a compatibilidade podían dar clases pois na universidade, en academias privadas, onde fora, precisamente polo valor que ten pois o transmitir o coñecemento, non? O sea, as persoas que estudian nas universidades pois son privilexiadas e lles poden dar clases xente que está vivindo a realidade do traballo que realizan. Entón, por un lado, pensamos que é positivo para a universidade que xente experimentada este explicando. Por outro lado, pensamos que a labor administrativa, a labor pública da persoa non debe verse mermada, porque para iso é polo que lle paga o Estado e os cidadáns. Tamén temos dúbidas si realmente, aunque xa entraríamos nun debate de outro nivel, si ese posto de traballo non podería ser ocupado por outras persoas igualmente capacitadas para impartir esas clases e que non dispuxeran dun cargo público ou que non dispuxeran de outro traballo. Eso é moi difícil de evaluar por nós, porque no ámbito universitario pode haber grandes diferencias entre a calidade do ensino impartida por uns profesores ou por outros, se están traballando de feito no entorno que se supón real da materia. Entón, claro, son todas cousas que habría que colocar nunha balanza para dar unha idea definitiva de si sí ou si non. Entón, nós claramente ímonos absteñer neste punto. Gracias. Moitísimas grazas.
Si me disculpan é porque vexo que hai caras que se sorprenden. Non funcionan nestes momentos as pantallas. Teríamos que facer un receso de 5 minutos para eso. Non é unha cuestión que nos esqueceramos que non funciona e teríamos que parar o pleno. Por eso, de momento, salvo que haya unhas circunstancias, seguiríamos así. Vale? Perdón. Perdón? Non. Sí, pero bueno, estar aquí mentras os técnicos supoño que terían que paralizar todo o sistema, incluso tamén o de voz, probablemente este tamén e os tempos, polo tanto sería facer un receso. Ten agora a palabra novamente a señora Moure. Señora Moure, ten vostede a palabra. Sí, únicamente para contestar a varias de las cuestiones que se han comentado aquí. El informe propuesta que se ha realizado en el Departamento de Recursos Humanos y que está a disposición de todos los grupos municipales, como bien saben, desde el momento de la convocatoria de la Comisión de Pleno, establece claramente que, de acuerdo con el certificado que ha expedido la Universidad a favor de esta trabajadora, el horario del curso académico que va a desempeñar es en horario de tarde, en días alternos de la semana y en horario de tarde. Quiero dejarlo también constancia en acta. Por otra parte, también me gustaría indicar que, como el señor Barquero sabe, porque así lo defendió en este mismo pleno en agosto del año 2014, me gustaría dejar un poco a preguntas y a las cuestiones que se plantea Ourense en Común, que esta trabajadora viene desempeñando esta compatibilidad, es decir, esta labor docente en la universidad, compatibilizándola con su trabajo aquí en el Ayuntamiento de Ourense desde el año 2001. Por lo que consta en su expediente personal. Por lo tanto, entendemos que esto simplemente darle continuidad a algo que la universidad le solicita, en lo que nunca ha habido discusión, nadie ha puesto en duda su labor profesional en el concello ni en la universidad. Por lo tanto, nuestro criterio era que, dado que se trataba de darle continuidad a una labor que se venía ejerciendo desde el año 2001 y que se cumplían todos los requisitos, pues desde este equipo de gobierno se había tomado la decisión de autorizar la compatibilidad. Muchísimas gracias. Moitísimas grazas. Algún grupo quere tomar novamente a palabra? Ourense Común, non? Señor Vázquez Barquero, sí. Señor Vázquez Barquero, ten vostede a palabra. Sí, para nós a cuestión está meridianamente clara. Cúmplese o requisito retributivo, non se supera o tope legalmente establecido, non existe incompatibilidade horaria, polo tanto, incompatibilidade funcional. Esta persoa xa leva desenvolvendo, digamos, esta dualidade profesional dende fai tempo. Entón, para non entrar en agravios comparativos con respecto a outras persoas que si teñen a compatibilidade en esta e en outras administracións, imos votar a favor. Moitísimas grazas. Non hai máis turnos, por tanto, procederíamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Polo tanto, 16 votos a favor e 11 abstencións. Queda, por tanto, aprobada esa solicitude de compatibilidade. Pasamos ao punto 8.2, resolución de alegacións e aprobación definitiva da ordenanza de limpeza de terreos e solares da Concellería de Medio Ambiente. Ten a palabra o secretario xeral do Pleno para ler o ditame. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade co informe xurídico de 18 de outubro de 2016 que se incorpora ao expediente e a proposta que contén, a Comisión de Pleno, por 5 votos a favor dos grupos municipais do Partido Popular e Democracia Ourensana e 2 abstencións dos grupos municipais do PSDG-PSOE e Ourense en Común, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e elevar ao Pleno a seguinte proposta. Desestimar a alegación presentada pola Asociación de Vecinos As Eiroas en relación co artigo 2. Desestimar a alegación segunda de Ourense en Común referente ao artigo 8. Desestimar a alegación cuarta de Ourense en Común referente ao artigo 8. Desestimar a alegación quinta de Ourense en Común referente ao encabezamento da táboa do artigo 12. Desestimar a alegación sexta de Ourense en Común referente ao artigo 12 en relación ás distancias de árbores. Estimar a alegación terceira de Ourense en Común referente ao artigo 14. Estimar a alegación primeira de Ourense en Común referente aos termos roza e limpeza. Dar traslado aos interesados deste
informe da xefa de sección de control de calidade ambiental e sustentabilidade para que sirva como motivación aprobar definitivamente a Ordenanza Municipal de Limpeza de Terreos e Solares de Protección contra Incendios Forestais e ordear a legal publicación desta ordenanza e a execución dos demais trámites que procedan para a súa entrada en vigor. Moitísimas grazas. Ten a palabra o señor Araujo. Gracias, señor alcalde. Bo día para todos. Preténdese, con a aprobación definitiva desta ordenanza, de ter un instrumento máis áxil e adecuado para a prevención dos incendios. Se intenta a prevención incidindo en 3 aspectos, establecendo de unha maneira máis clara e precisa a obrigación de manter os terrenos rozados e limpios. Así teñe que haber unha franxa limpia de 50 metros desde o linde daqueles terrenos que den a vías públicas ou a edificacións, reforzando o carácter inspector do persoal funcionario, clarificando o réxime sancionador, triplícanse as diferentes infraccións e sancións e a súa graduación, e se regula o procedimento sancionador, establecendo a obligación que ten o infractor de repoñer a realidade ao seu estado primitivo cando elo sea posible, con independencia da sanción pecuaria que se lle impoña. Na elaboración desta ordenanza, contouse ca activa e positiva participación dos diferentes grupos municipales, xa que todos nos distintos procesos de información pública, alegacións e suxerencias que enriqueceron a presente ordenanza. Así, Ourense en Común estimouse alegacións realizadas por ese grupo referentes á aclaración dos términos de roza e limpeza e no referente á obtención de permisos. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Ten a palabra o señor Vázquez Mato. Grazas, alcalde, bo día a todos e a todas. Remataba comentando o concelleiro, espera que vou a poñer o cronómetro para non pasarme eu. Comentaba o concelleiro do Partido Popular agora mesmo que na elaboración desta ordenanza participamos todos os grupos, e algo que é certo, pero inda que xa o comentamos na aprobación inicial, a min gustaríame que volvera a quedar en acta o contexto no que foi aprobada esta ordenanza e cal é a forma que ten este equipo de goberno de consensuar ou de chegar a acordos. Lémbrense que no mes de marzo hubo unha iniciativa dende a Xunta de Área de Infraestructuras e Medio Ambiente do concelleiro Araujo que facía un chamamento ao consenso ao resto de grupos, o Partido Socialista, a Democracia Ourensana e Ourense en Común, para que presentaran achegas. Eso foi no mes de marzo de 2016. No mes de abril, a preguntas da prensa, e non vou a volver a insistir no mesmo, sobre un caso de nepotismo deste concelleiro, el escudábase en que Ourense en Común, porque ten un método asambleario, non presentara as enmendas a esta ordenanza, o cal, insistimos, volve a poñer de manifesto o descoñecemento e a aprobación dunha ordenanza, porque está nas súas mans, como está na reforma do IBI, está nas súas mans traer a aprobación dunha ordenanza, porque é algo tan sinxelo como comisión de pleno, aprobación inicial. Non responsabilicen os grupos da súa ineficiencia na xestión. Se cadra están acostumados a que o resto de grupos non faga, non traballe, veña a quentar a cadeira aquí, pero Ourense en Común non é así, e naquel momento presentara varias propostas, e a máis a min constame tamén que o resto de grupos tamén se presentaran varias propostas. Os grupos confiamos no equipo de goberno e pensamos que o consenso era algo positivo e que íbamos camiñar cara a un modelo diferente, pero que aconteceu que no mes de maio, na Xunta de Goberno Local de 19 de maio de 2016, este equipo de goberno decide aprobar o proxecto de modificación da ordenanza e a remite á comisión de pleno. Pero que aconteceu? Que o acordo que se tomara cos 3 grupos, o texto que se consensuara, non estaba presente. Non se estimaran non só as enmendas presentadas por Democracia Ourensana e o Partido Socialista, está ahora sí, non se estimaran as alegacións presentadas ou as emendas presentadas, ni sequera eran enmendas porque eran propostas do Partido Socialista e de Democracia Ourensana, sino que incluso aquelas que viñan informadas favorablemente de Ourense en Común tampouco foron engadidas ao plan, a nova ordenanza. Tivo que ser no período de alegacións de exposición pública
que puderamos subsanar. Ven como é necesario o período de enmendas na Comisión de Pleno e o período de exposición pública a posteriori. Non sería necesario se quen estivera gobernando fixera ben o seu traballo, pero como é evidente que non é así, sigue sendo necesario os dous. O Partido Popular ten que interiorizar dunha vez por todas que goberna este Concello en minoría. Vostedes son 10 concelleiros, e se queren chegar a acordos na ordenanza de fincas urbanas, se queren chegar a acordos na reforma fiscal para rebaixar o IBI, se queren chegar a acordos no Plan Xeral de Ordenación Municipal, se queren chegar a acordos nos orzamentos, teñen que dialogar co resto de grupos que somos maioría. Somos maioría. Fagan os cálculos que somos maioría. Os dereitos dos edís do Partido Popular son os mesmos que os dereitos do Partido Socialista de Ourense en Común ou de Democracia Ourensana. O voto dunha veciña ou dun veciño a Ourense en Común vale exactamente o mesmo que o voto a un edil do Partido Popular. Exactamente o mesmo. Temos os mesmos dereitos, as mesmas obrigas e podemos acceder en igualdade de condicións a enmendar calquera ordenanza, porque existe un regulamento que así o marca. Eso é un dereito democrático. E se non, pois se xan valientes e presenten unha modificación de regulamento. Entón, deixen claro cal é o seu concepto de democracia. E, por favor, basta de tratarnos con complacencia. Basta de tratarnos con complacencia. Non somos políticos profesionales, alo menos os 3 concelleiros de Ourense en Común non somos políticos profesionales, pero facemos o noso traballo o mellor que sabemos. Presentamos enmendas absolutamente a todas aquelas ordenanzas que se puxeron en riba da mesa. Estudamos absolutamente todos os expedientes que se nos entregaron. Non somos políticos profesionales, pero facemos o noso traballo. Basta de tratarnos con complacencia, por favor. Fagan o seu traballo, presenten as ordenanzas en tempo e forma. No caso desta ordenanza, o concelleiro Araújo, o señor Araújo, retirouna e pediu disculpas e eu as agradecemos. Nos período de exposición, no período de alegacións, presentamos novamente aquelas alegacións que non foran tidas en conta inicialmente, estimáronse 2 de todas as que presentamos. Poderíamos discutir, evidentemente esta non é a nosa ordenanza, pero entendemos que mellora a anterior e a votaremos a favor, pero así como o seu concelleiro pediunos perdón por un procedimento errado, un procedimento antidemocrático, eu entendo, señor alcalde, que vostede o primeiro que debería facer é pedirnos perdón por culpabilizar o terceiro grupo da oposición de que a reforma da ordenanza fiscal non vai a cara adiante pola nosa culpa. E a eso yo digo, por favor, pídanos disculpas como aceptamos as disculpas do señor Araújo e non haberá ningún problema. Moitas grazas. Moitísimas grazas, señor Vázquez Mato. Señor Rei, ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Un pouco o fío do que comentaba Martiño, vou facer un relatorio rápido do que foi a tramitación desta ordenanza, que máis ou menos se pode dicir que empeza no verao do 2015, cando nos atopamos con a situación de incendios forestais que devastan, se pode dicir que Galicia en xeral, pero en Ourense en particular, teñen unha afectación moi especial. Está claro que temos unha ordenanza do 2004, aquel verao foi un auténtico desastre, puxémonos en algún momento coa dicotomía de ter auténtico perigo para persoas e tamén para bens, e consideramos oportuno, a través de mocións, de iniciativas en xuntas de área, de introducir un texto legal que reforzara o régimen sancionador e que mellorara técnicamente ese texto que, se non me equivoco, ven xa do ano 2004. A partir de aquí, empezase un procedimento que, cando menos, tenemos que calificar como extraño, porque o señor Araújo naquele momento pediu disculpas, pero empezase un procedimento que, en teoría, ten como objetivo prioritario chegar a un consenso xeralizado dos grupos de que formamos esta corporación a través da presentación de ideas que logo sean consensuadas cos técnicos ou que sean consensuadas en xuntas de área ou en reunións ao efecto, que nunca se chegan a producir. De feito, moi pouco antes de que entrara en vigor esta aprobación inicial no pleno, creo que do mes de abril ou de xullo, xa non me acordo, moi pouco antes preguntamos reiteradamente ao señor Araújo, incluso o día anterior, si estaban estimadas ou non estaban estimadas estas enmendas. Tendo en conta que a actividade regulamentaria deste Concello é máis ben escasa, non sería de extrañar que o propio concelleiro tuvera esta información que consideramos prioritaria, que supera si estaban ou non estaban estimadas as ideas que nos plantexáramos no seu momento. Evidentemente, non o sabía, chegamos ao pleno, a través dos técnicos,
enterámonos de que non estaban estimadas, repito, ideas. É dicir, estábamos falando de informar ideas, nin tan siquiera eran un proceso de enmendas. Isto todo en marco no que sería a falta de costume que ten o Partido Popular de apostar realmente pola participación. Temos o caso da Mesa de Mobilidade, onde se intenta apostar pola participación e finalmente acaba disolta. Temos o caso desta ordenanza que se intenta estimular a participación e o que falle todo o contrario, é dicir, non hai ningún tipo de participación, cando menos hai un certo vacile aos grupos de oposición con este tema, e, polo tanto, eu entendo que non hai un auténtico procedimento adecuado neste aspecto. A maiores, teríamos que destacar que, aparte de todo, é dicir, do debate que temos hasta ahora de tipo procedimental, o fundamental nesta ordenanza, tanto na que está en vigor como a que pudera estar en vigor unha vez que aprobemos esta, é que se poda levar a cabo. E xa o falábamos no anterior pleno, é dicir, se temos 2 ou 3 traballadores no departamento que se encarga de tramitar este tipo de expedientes, é evidente que eles mesmos o dixeron na Xunta de Área en varias ocasións. Non son capaces ni tan siquiera de tramitar de oficio ningún tipo de denuncia. Por qué? Porque non teñen esa capacidade, non hai recursos suficientes. É dicir, da igual que aprobemos un texto legal como que vamos a aprobar hoxe, se ao final non temos medios materiais para leválo a cabo. Isto non é un tema menor. Tamén, outra cousa que parece evidente, é dicir, isto falamos que empezamos a tramitación, ou cando menos a demanda a través dunha moción, no ano 2015 a finales. É dicir, estamos xa en novembro do ano 2016, é dicir, pasou un verao polo medio. Tardamos 16 meses en tramitar unha ordenanza que, ao fin de contas, son reformar 12 artigos. Non é nada máis. É dicir, está clarísimo que non se actuou coa celeridade que se debería actuar neste contexto. Por lo tanto, tardanza, moita. Falta de medios dos que se teñen que encargar de levar a cabo esta ordenanza, totalmente. Procedimento extraño, cando menos porque se inventou un período de aportar ideas que finalmente non se respetou, tamén. Permítame, señor Araujo, que cando menos este tirón de orellas teña que darlle o margen de que votemos a favor ou non desta ordenanza porque sea mellor que a que había anteriormente. E, polo tanto, esta é a nosa consideración do procedimento que se levou a cabo e, bueno, confiamos en que polo menos serva para algo esta ordenanza. Estaremos atentos, faremos seguimento e veremos se finalmente conseguimos sancionar dunha forma máis eficaz as persoas que non cumplan coa licenza de fincas. Moitas grazas, señor Rei. Señor Ojea, ten vostede a palabra. Sí, hola de novo. Bueno, os portavoces de Ourense en Común e do Partido Socialista xa fixeron un repaso de como foi o proceso de elaboración desta ordenanza, entonces non vou estenderme nese aspecto. Efectivamente, houve varias xuntas de área nas que tratamos de potenciar esta nova ordenanza. Temos que agradecer que estuvera en varias delas un técnico experimentado que nos deu moitas claves e que nos deu moitas ideas. Unha delas que apuntaba xa Javier, que hai pouco personal para facer cumplir a anterior, ya que aprobemos hoxe, porque xa adianto que en principio imos a votar a favor. Lembro mesmo que nos decía que a veces tiña que votar máis do seu tempo persoal, pois para facer a veces xestións relacionadas con este asunto. Nos, efectivamente, fixemos algunha proposta, algunha alegación que nos foi desestimada, pero, bueno, entendemos que foi suficientemente explicada. O rexeite da nosa alegación estaría xa contemplada por outras ordenanzas. As propostas de Ourense en Común foron informadas negativamente por parte dos técnicos xurídicos. Entonces, na Comisión de Pleno, Democracia Orensana adotou o criterio dos técnicos. En resumen, bueno, as sancións tamén se levaron, entendemos que de xeito adecuado para que sirva un pouco de inhibición tamén das conductas. Simplificouse a burocracia, en aras de que cando se comunique que a unha persoa que ten que rozar a súa parcela non haxa xa pasado o brao, con todos os riscos de incendio que se supón. Entón, en principio, vamos a votar a favor desta ordenanza na que todos, dun xeito ou doutro, fomos participando, que a participación podía haber sido de outro xeito, como dixeron os compañeiros, pois ao mellor tamén é certo, pero, bueno, as cousas agora mesmo están así, vamos a votar
A favor, como xa dixemos noutras ocasións con relación a outras ordenanzas, agora o problema está en facela cumplir, que se cumpra, porque claro, xa dixen outra vez que as ordenanzas non se redactan para ganar un concurso literario, sino para facelas cumplir. Habrá que dotar de medios ao persoal, habrá que realizar as labores pertinentes de inspección, mesmo mellor de concienciación social, de dar a coñecer á ciudadanía o contido da nova ordenanza para que sepa que teñerse. E nada máis. Moitas gracias e votaremos a favor. Moitísimas grazas, señor Ojea. Ten a palabra por un espazo de 3 minutos o señor Araujo. Gracias, señor alcalde. Encaixando a explicación que diu don Armando de Democracia Ourensana, que agradezco, non creo que teña que estenderme moito máis. No proceso sí que no seu momento pedín disculpas e asumo calquer tirón de orellas, porque sí que houve unha desconexión entre a labor política e a vocación que temos na Xunta de Área de falar sobre todas as cuestións, non por a miña parte, sino por todos os integrantes da Xunta de Área semanal, que me consta que aportan o mellor de sí para o ben da cidade, pero sí que houve unha desconexión entre ese proceso e o proceso administrativo da ordenanza, e pasaron cousas ao principio que non deberían haber pasado. Non dá para moito máis esta discusión. Eu penso que a ordenanza vai a facilitar moitísimo o traballo dos funcionarios municipales e, sobre todo, vai a facer posible que non nos atopemos nos próximos braos con situacións tan complicadas como viñemos vivindo nos últimos anos de limpezas de solares que estaban sin facer ao lado de vivendas. Así que agradezo a participación de todos e, espero que saia para adiante. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Señor Vázquez Mato, ten vostede a palabra. Grazas. Eu, moi brevemente, unha pequena puntualización o que comentaba Armando. As emendas de Ourense en Común non foron informadas todas desfavorablemente por informes técnicos. De feito, engádense dúas, que son as únicas que se engaden ao novo texto, que vai nas consideracións preliminares a propósito do termo, como decía o señor secretario, de roza e limpeza, e no artigo 14, que se admite parcialmente a nova redacción que para calquera actuación en zonas protegidas se deberá contar coa preceptiva autorización complementaria, que a nos parecería esencial porque senón deixaba a discrecionalidade a actuación nestas zonas protegidas. Despois, por outra banda, nos non temos ningún problema cara adiante esta ordenanza, e a referencia que fai o señor Araujo, tamén a referencia a caída do señor Armando Gea a propósito de que se active, pero non perdamos de vista que todavía temos algúns deberes que cumplir, entre outros o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra lumes forestais, que na propia alegación da Asociación de Veciños das Eiroás, que se desestima, a meu entender, é cuestionable a desestimación desa alegación, porque sí que pon enriba da mesa unha evidencia, e é que a queima, se non se explica que tipo de queima é, pois podría dar lugar tamén a interpretacións, e isto xa sabedes que en seguridade xurídica pode levar problemas a posteriori, podría ser o magosto unha queima. Entón, a alegación das Eiroás non está estimada, pero as Eiroás sí que poñen enriba da mesa a necesidade de que se conte con ese plan de prevención de defensa contra os lumes forestais. Polo tanto, nos quedan todavía traballo por facer. E simplemente aclarar a nosa posición de voto, porque creo que quedou confundido no primeiro termo. Non é a nosa ordenanza, insistimos, non é a nosa ordenanza, entendemos que é mellor que a anterior, polo tanto, non a bloquearemos, pero obviamente non é a nosa ordenanza, nos non votaremos a favor, que absterémonos. Moitas grazas. Moitas grazas. Señor Rei, está vostede no seu turno. Na mesma línea que Ourense en Común nos faremos o mismo, pero sencillamente polo que dixen ao principio. Tiña pensado argumentar coas datas, pero quédome coa autocrítica do propio señor Araujo, onde reconoce que efectivamente o procedimento non foi máis adecuado, e, polo tanto, aceptadas as disculpas, simplemente facer a consideración de que o tema da tardanza xa non se pode rectificar, al menos en esta ordenanza. Se hai outra, por favor, non se tarden 16 meses en entrar en ordenanza que, a fin de contas, modifica 12 artigos, que o procedimento preferimos que sea o regulado, que é moito máis garantista que o que se levou a cabo neste momento, que prácticamente enredou e acabou confundíndonos un pouco a todos, e o que sí estamos en condicións todavía de arranxar
é a falta de medios. Evidentemente, o decía Armando, o decía eu, creo que tamén o decía Ourense en Común, de nada sirva aprobar unha ordenanza para arranxar este tipo de cuestións que, por certo, son das máis demandadas que desde que sou concelleiro me veñen a mí. Moitas veces chamame xente e dicen, oye, que o veciño de al lado non ten a finca tal. É dicir, é un tema que realmente preocupa, pero para levarse a cabo isto fan falta medios. E iso sí que se pode todavía arranxar o día de hoxe se se reasignan os efectivos adecuados e se reforza o servicio, que ademais é algo que demandan os funcionarios que están traballando neste departamento. E máis, din que se non é así, é moi complicado que poden levar o seu traballo de maneira eficaz. E, por tanto, de nada vai a servir o que aprobemos hoxe. Entón, por lo tanto, pido que, eso sí, por favor, poñamos medios que todavía estamos a tempo e non seamos tan lentos e tan torpes como fomos na tramitación desta ordenanza. Como digo, aceptadas as disculpas e, bueno, pois que non se volva a repetir. Moitas gracias. Moitas grazas. Sí, señor Armando. Señor Ojea, perdón. Ten vostede a palabra. Moi breve, sencillamente, pois, efectivamente, as alegacións de Ourense en Común non foron todas rexeitadas. Nos creo lembrar tamén que apoyamos aquelas que non tiñan obxeccións de tipo técnico. Sempre se pode mellorar, sempre se podría facer moito mellor, quedará algo já hai que deixar de facer os cidadáns do futuro tamén, non? Vamos a deixar algo para facer os que veñan detrás de nós, que a melloren tamén. Entón, esta entendemos que é mellor que a anterior, poñela en marcha, e a ver se agora que interfira coa realidade, a ver se eso fai baixar os lumes, entre outras funcións, claro, non solamente a dos incendios, a de prevenir incendios, a finalidade que ten. Vendo como funciona, pois actuarase en consecuencia no futuro, non? Un toma o feedback de ver como funciona e despois vaise mellorando se fai falta. De momento vamos a votar a favor e nada máis. Gracias. Moitísimas grazas. Rematado esta segunda quenda, por tanto, procedemos á votación do punto 8.2, resolución de alegacións e aprobación definitiva da ordenanza de limpezas de terreos e solares da Concellería de Medio Ambiente. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 18 votos a favor e 9 abstencións. Por tanto, queda aprobada. Pasamos ao punto número 3, 8.3, perdón, resolución de alegacións e aprobación definitiva da ordenanza reguladora do réxime de funcionamento e cesión de vivendas de emerxencia social do Concello de Ourense. Ten a palabra en primeiro lugar o secretario do Pleno. Dictamen da Comisión de Pleno. Sométese a votación a alegación ao artigo 9 co seguinte resultado: 6 votos a favor dos grupos municipais do Partido Popular, Democracia Ourensana e Ourense en Común e unha abstención do Grupo Municipal do PSDG-PSOE. E sométese a votación a alegación ao artigo 11 co seguinte resultado: un voto a favor do Grupo Municipal de Ourense en Común, 3 votos en contra do Grupo Municipal do Partido Popular e 3 abstencións dos grupos municipais de Democracia Ourensana e PSDG-PSOE. Na súa consecuencia, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo: aprobar definitivamente a ordenanza reguladora do réximen de funcionamento e cesión de vivendas de emerxencia social do Concello de Ourense coa incorporación da alegación referente ao artigo 9. Moitísimas grazas. Ten a palabra a concelleira señora Godoy. Moitas gracias. Bos días a todas e a todas. Ben, finalmente estamos aquí para dar resolución definitiva a unha ordenanza que levamos xa un tempo desexando realmente que estén firme. Que estén firme porque temos xa unhas vivendas listas para ser habitadas e realmente é importante que isto empece xa a rodar. Quero desde aquí agradecer o traballo en conxunto de todas as aportacións que fixeron todos os grupos, que sin dúbida, como decía antes o meu compañeiro, ratifico totalmente. Penso que todos, tanto nas xuntas de área como en todas as reunións que temos formais e informais, desexamos o mellor, non? O mellor para as persoas e, inda que teñamos en algúns puntos diferentes opinións ou diferentes encaixes ou puntos de vista, penso que este é un exemplo da ordenanza de que, se todos nos escoitamos, sin duda pode ser máis rico, máis enriquecido e mellor, non? En este caso, solamente houve un punto en ese momento en diferencia, o único
o único argumento que temos para rexeitalo foi única e exclusivamente a aportación que fixo tanto a xurídico como o xefe de servicio como resposta á alegación, que foi exactamente por segunda vez rexeitar a emenda, xa que a priori non todas as persoas e familias teñen que estar incluídas nun plan de integración sociolaboral e, de ser o caso, este plan va moito máis alá do período de estancia na vivienda de emerxencia social, que é, como decíamos, temporal e por circunstancias sobrevidas. Eso é o que teño que decir. Moitas grazas. Ten a palabra en primeiro lugar a señora Piñeiro Prada. Vou poñer tamén o cronómetro para intentar ser rigurosa co tempo tamén. Bueno, seguimos co culebrón do debate das ordenanzas e o despropósito do debate desta ordenanza foi superlativo. Voume pasar todo o relatorio de como foi o proceso ata o pleno onde aprobamos o borrador inicial que se sometería á exposición pública e ao proceso de alegacións. En agosto, no período da época estival, en teoría se tiña que ter publicado o borrador inicial aprobado neste salón. Segundo recollido no BOP, no día 16 de agosto, leo literalmente: para a consulta do citado expediente poden dirixirse no prazo indicado ás oficinas de Benestar Social, citas na rúa Arcediagos número 3, así como dispoñer dunha versión na web deste concello, a web ourense.es, Bienestar Social. Asinado o alcalde Jesús Vázquez Abad. Na web do Concello non estaba o texto aprobado neste pleno. E, ademais, ese texto non formaba parte do expediente. Dediqueime a metade de agosto e parte de setembro a insistir, chamando reiteradamente, sacando o tema en xunta de área, e as compañeiras o poden corroborar, para que se redactara o texto final que tiña que ir á exposición pública, tal como aprobamos neste pleno, e que se fixera público para que os cidadáns puderan alegar ao respecto. Unha vez que conseguimos que se publicara o documento, a menos dunha semana de que rematara o prazo da exposición pública, estamos a falar de 3 ou 4 días antes de que rematara o plazo, resulta que de maneira discrecional unhas emendas estaban recollidas e outras non. Concretamente, unha aprobada na comisión de pleno e ratificada neste Salón Nobre, relativa aos gastos dos suministros nas vivendas. Conversamos, discutimos con dona Sofía Godoy para que se incluíse esa emenda que arbitrariamente desapareceu do texto saltándose un acordo plenario. Como non entrou en razón, vímonos na obriga, non quedaba outra, de presentar unha alegación ao respecto. E presentamos dúas. A primeira citada emenda que desaparecera e a segunda pola incongruencia que había entre o artigo 8 e o artigo 11. Esta incongruencia se sustenta para nós en dúas hipóteses erradas. A primeira hipótese é que a maior parte da xente que sexa usuaria das vivendas de emerxencia será xente acomodada economicamente, integrada socialmente, a que lle ocorra un sinistro casual no seu fogar. Primeiro, eu non sei canto é o porcentaxe de vivendas neste concello que teñan accidentes de tal magnitude, e que teñan que sair correndo, e ademais, sendo así, cantas destas persoas non terían unha alternativa habitacional como para ter que solicitarlle ao Concello esa vivenda. E ademais, que nese momento, ademais, onde ocorra o accidente, teñas as vivendas desocupadas, que, recordemos, son 3. Vale. A realidade é que a maior parte das persoas e familias que soliciten serán persoas empobrecidas, en risco de exclusión social e sen fogar. A día de hoxe, vostede, concelleira, ten unha lista enorme de xente a que acoller nestas condicións en 3 pisos que vostede me dirá que son os que se achegan ou non á realidade, á mellor realidade deste concello. A segunda das hipótesis erradas para nós é que, chegando a admitir a remota realidade de que hai algunha xente acomodada económicamente e integrada socialmente a que lle ocorra un sinistro no seu fogar e que non teña ningún tipo de alternativa de acollemento nin familiar ou de amizade ou de calquera outro tipo. Estas persoas non teñen ningunha forma de que ninguén lles acolla.
vostedes dando por feita esta hipótese aseguran que con esa xente non hai que facer ningún tipo de traballo ni ningún tipo de intervención social. Mentira absoluta. Para empezar, se esa xente existe, viviu un shock traumático no relativo á realidade do seu fogar e, ademais, non ten ningunha alternativa de habitacional nin de vivenda, como mínimo, sen poder facer unha diagnose porque non temos unha realidade que estudar, pero como mínimo hai que darlle unha intervención psicolóxica a esas persoas polo shock que viviron e traballar na creación e no mantemento dunha rede social e unha rede de apoio, así como mínimo, e iso implica que se establezca nun plan de traballo por técnicas cualificadas. É máis riguroso seguir a liña do artigo 8. Vostede di que hai un informe técnico que desdice o artigo 11, vale, pero que o artigo 8 e o artigo 11 entran en contradicción. Os dous artigos falan do período de estancia na vivenda. Un fala do período de estancia e outro de cando termina o dereito a usar o recurso, verdade? O artigo 8 recolle, xa está recollido e aprobado que ese prazo de estancia virá marcado nun plan de traballo que fagan os servicios sociais coa persoa ou a familia que viva dentro deste lugar. E o artigo 11 di que o prazo de estancia son 3 meses prorrogables. Hai unha incongruencia manifesta que vostedes por algún motivo queren seguir mantendo e aprobar unha ordenanza desta situación. E ademais admiten que 3 vivendas do Concello, a xente que vive ali non hai que facer ningún traballo con elas, o Concello ten un hotel gratuito e se lle dan unhas chaves a unha xente. Non, pois... Non sei, o mellor, si o cronómetro está amañado ou non, pero bueno, non, por favor, quero dicir, non, é broma, é dicia, pero quero dicir, o tempo non falla. Ten, perfecto, denlle voz, por favor, pois agora, un segundiño, creo que por mover esta cuestión, necesito, a ver si se reinicializa. Non teño agora a pantalla. Señor Corval, non teño pantalla. Están reinicializando. Sí, agora lle tocará o turno a señora García Lozano. Aí está. Denlle voz a señora García Lozano. A ver si lle dan voz a señora García Lozano, por favor. Non. Se non me dan voz para a señora García Lozano non lle podo dar. Non, é que necesito... Non sae, non? A ver, dígame. Bueno, a vista do que está a acontecer, se vos parece, se me permitides, facemos un receso de 5 minutos nestes momentos para así a ver se se solventa esta situación. Vale, graciñas e perdoade. Sí, por favor, vayamos tomando asento e comunicándolle aos nosos compañeros que reanudamos a sesión. Sí, iba a tomar a palabra nunha primeira tandada, estábamos na primeira quenda, a señora García Lozano. Por favor, tomen asento.
Ben. Denlle voz a señora García Lozano, por favor. Señora García Lozano, ten vostede a palabra. Alcalde, concelleiros e concelleiras, bos días a todos e todas. Concordamos con el análisis de la concelleira Ledicia. Efectivamente, en diversas juntas de área avisamos a la concelleira de que el texto, el relatorio de la posible ordenanza no era como el que habíamos acordado todos los grupos en los que trabajamos en esta ordenanza. Pero es que además ahora lo que nos encontramos es que claramente el texto se contradice. Y se contradice en el artículo 8 y en el artículo 11. Y no nos parece de recibo hacer un trabajo y sacar una ordenanza que de base en su nacimiento viene defectuosa. Y además es curioso que el defecto está en el artículo 8, que voy a leer. O prazo de estancia na vivenda de emerxencia será marcado a través dun plan de integración social e laboral da persoa ou da familia usuaria da vivenda realizado polo equipo educativo e técnico dos servicios sociais do Concello. Efectivamente, como se acordó, y precisamente está así relatado porque fue una enmienda, como recordará la consellera Sofía, que el Partido Socialista cedió a favor de Ourense en Común. Nosotros en un principio habíamos dicho que la estancia en la vivienda fuera de 6 meses prorrogable a 3 y el Partido Popular quería 3 meses prorrogable a 3. Cuando Ourense en Común nos trajo esta otra visión, nos pareció que era mejor y que realmente la situación de cada familia era diferente. Entonces nos parecía que era mucho mejor tener en cuenta este plan. Pues bien, aquí justamente es donde llega el conflicto, porque realmente si leemos el artículo 11 se contradice con el octavo. Por lo tanto, como bien dice la consellera, esto es un trabajo importante para un colectivo que lo necesita y no podemos jugar con una mala gestión y con un mal trabajo, que desde luego no es responsabilidad de la oposición. Por lo tanto, lo que pedimos es que se retire. Nada más y muchas gracias. Muchísimas gracias. Sí, señora Novoa. Señora Novoa. Ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Bos días a todas e a todos. A verdade é que me dá a sensación de que, señores do Partido Popular, viven de espaldas á realidade. Como ben decía a compañeira Ledicia, isto chamase Proxecto de Ordenanza Reguladora do Réxime de Funcionamento e Cesión de Vivendas de Emerxencia Social do Concello de Ourense. Digo eu, emerxencia social é que calquera de nos arda a nosa vivenda por mala sorte? Eu penso que non. Ojalá fose a única emerxencia social que temos neste Concello, pero todos sabemos que iso non é así. Emerxencia social son outras realidades que, por desgracia, sí necesitan un plan de seguimento, sí necesitan outro tipo de axuda, non lles basta con estes 3 meses. Leo antes a Conchi, a compañeira, falábamos das contradicións, claro, que non se pode aprobar de ninguna maneira unha ordenanza que en si mesma, casi diría un absurdo, no referido a estes puntos, porque hai unha clara contradición. Conchi lea o capítulo, a contradición está nos artigos 8 e artigos 11 que falan o artigo 11 fala do prazo de estancia. Vou non ler para ler os dous seguidos e que vexan os nosos queridos telespectadores, como di Martiño a veces, a contradición. Artigo 8. O prazo de estancia na vivenda de emerxencia será marcado a través dun plan de integración social e laboral da persoa ou da familia usuarias da vivenda, realizada polo equipo educativo e técnico dos servicios sociais do Concello, que efectivamente foi o que nos votamos cando nos reunimos, foi unha idea, unha alegación de Ourense en Común e que a todas nos pareceu correcta, porque efectivamente cada realidade é diferente, cada persoa ou cada familia que necesita unha vivenda de emerxencia social, o seu caso é distinto. Entón, o lóxico é estudialo e o lóxico é que sí que haxa un seguimento, porque, repito, a realidade da maioría das persoas que están en emerxencia social non é unha persoa que non pode dispoñer durante un mes da súa vivenda. Esa non é a verdade. Eso era o artículo 8 e agora leo o artigo 11, o de extinción de autorización. O dereito a autorización de uso temporal das vivendas de emerxencia municipais cesará automáticamente polo transcurso de 3 meses ou polo transcurso do período de prórroga. Entón, pois claro que hai unha clara contradición. 3 meses son 3 meses, coa súa prórroga correspondente se existe. E o outro que era que se analizará, que se seguirá, que se fará un seguimento do prazo de estancia e a través dun plan de integración social e laboral, pois non ten nada que ver. Así que, obviamente, pedimos a retirada da ordenanza. Non se pode aprobar a ordenanza nestas condicións
E o que me parece tamén, a verdade, un pouco de, non sei, de risa ou de tomarnos un pouco a cachondeo, a oposición, é que quedamos, como dixo Ledicia, aprobamos aquí un borrador para que se expuxera públicamente. Efectivamente, foi Ledicia que se diu conta de que isto, primeiro, nin estaba na web, e cando estivo na web non era o texto que nos aprobamos. Que, claro, sinceramente, non é que eu me considere tampouco unha persona confiada, pero penso que se aprobamos algo aquí será eso, o que se expón públicamente, e non outro documento, e que eso xa me parece unha tomadura de pelo total. Polo tanto, nos pedimos a retirada tamén da ordenanza, por suposto. Moitísimas grazas. Comenzamos a segunda quenda. Ten a palabra a señora Godoy Gómez Franqueira. Gracias. Ben, con respecto ao procedimento de exposición, o paso imprescindible, que así ahora, ademais, o confirmaba, foi correctamente feito. O paso imprescindible é, posteriormente, a Comisión de Pleno, e o Pleno, a publicación no boletín da provincia. Eso fíxose. Estar, no boletín da provincia fíxose, e tamén fíxose por favor, e tamén fíxose estar a disposición na Concellería. Houve un erro, certo, pero non vou aquí a demonizar, de verdad, a ninguna persoa do Concello, porque non. Non, todos somos humanos, todos cometemos erros, eu a primeira. Podíamos haber, dun xeito voluntario publicado na web, o fixemos con toda a boa intención, cometimos ese erro, perfecto. Vou a decir cometimos porque así eu son a responsable no primeiro lugar. É dicir, sí que é certo que nadie foi a Benestar Social, a nosa Concellería, a ir alí e consultar a información, que eso era realmente o único imprescindible. Todo o demais era a maiores. Con respecto á incongruencia, ben, eu teño que atender de verdad ao informe por segunda vez da xefa de servicio e da xurídica. E iso é únicamente a miña resposta, é dicir, hai unha alegación e hai unha contestación, un informe técnico da xefa de servicio negativo e tamén da xurídico negativo. E nada máis, é que non teño nada máis que decir con respecto a eso. Sí que me gustaría, de verdad, que esta ordenanza a puxéramos xa a camiñar, como ben decides, hai persoas que están esperando xa para usalas e a verdad, non sei. É dicir, en ningún momento estamos dicindo que non se vai a facer un plan, e iso non era unha das alegacións. A alegación era ao artigo 11, que establece especificamente o plazo. Non quere decir que non se vai a facer un plan de integración, claro que se fai, e que cada persoa que chega á Concellería de Asuntos Sociais sempre ten asociado un itinerario, unha serie de actuacións e de intervencións. Por certo, gracias a todas as traballadoras e traballadores sociais do Concello por toda a labor que hacen, impagable. Unha labor que non é visible, é certo, non é visible, pero hai moitísimas horas, moitísimo esforzo e, por que non decirlo, tamén moito cariño e respeito por cada unha das persoas que están en estas situacións. Non sei que podo máis decir, que de verdad é importante que entre todos estemos de acordo en aprobala, que non podemos esperar máis tempo, que en ningún momento hemos dito que non íbamos a asociar un plan, sino todo o contrario, e que o único era o artigo 11. O artigo 11, que... Moitísimas grazas, señora Gómez Godoy. A señora Piñeiro ten a segunda quenda, 3 minutos. Señora Piñeiro, está na palabra. Vostede segue na terquedade e non escoitou a ninguén desta corporación. Segue aí na terquedade e non escoita a ninguén. Non queremos demonizar a ninguén, non? A ninguén, a vostede, que é a responsable. Vostede é a última responsable de que non se publicara isto en tempo. Aprenda do seu compañeiro, o señor José Araújo, que recoñeceu que cometeu un erro na aprobación dunha ordenanza. Recoñeza que cometeu un erro, que non se publicou o documento tal e como recolle literalmente o BOP, que o lin literalmente. É dicir, que sí, que van a estar nas oficinas de Benestar Social. Ben, dentro do expediente non estaba recollido o texto que se aprobou neste pleno, nin sequera nas oficinas de Benestar, dentro do expediente non estaba, pero que ademais o BOP di que terá unha versión na web deste Concello, e o link literalmente, isto foi publicado no BOP, o pode vostede consultar.
a alegación non fala de prazos ou non fala de plans ou o artigo 8 non fala de prazos, os dous falan de prazos. Un prazo será por un plan de traballo e o outro, aí está a incoherencia, fala de que o prazo de autorización cesará 3 meses, automáticamente 3 meses despois. Non quero falar máis porque está todo explicado. Vou recoller a luva que lanzan as compañeiras dos outros grupos municipais e solicitamos formalmente a retirada deste punto da orde do día, que a cuestión siga en riba da mesa á espera dun informe xurídico que se pronuncie sobre a posible incoherencia entre o aprobado artigo 8 e tal como se presenta o artigo 11, despois de non ter admitido esta alegación segunda presentada por Ourense en Común. Moitísimas grazas, señora Piñeiro. Señora García Lozano, ten vostede a segunda quenda. Efectivamente, concelleira Sofía, le hemos avisado muchísimas veces en la Junta de Área, pero no suele atender, no suele hacernos caso. Y es verdad que esto es un tema muy importante. Y porque es muy importante, no podemos consentir que esto salga de esta manera, defectuoso en su comienzo. Esto tienen que arreglarlo, necesitamos ese informe jurídico del artículo 8 y del artículo 11 para que no haya incongruencia entre los dos artículos. Hay que hacerlo bien, no basta con sacar las cosas deprisa y corriendo, hay que hacerlas bien porque también hay un trabajo comprometido de la oposición. Y eso nos parece importante. Nada más, muchas gracias. Moitísimas grazas, señora Novoa. Ten vostede, se ha sido desesa, a segunda quenda. Pois... Sí, retomar o que digan as miñas compañeiras. Non podemos aprobar isto así de ninguna das maneiras. As presas, ás veces son importantes, pero dende logo que non poden entrar agora as presas por facer algo que vai sair mal e que precisamente estamos falando de emerxencia social. E a emerxencia social non poden estas historias ir así de calquera maneira e que a xente se teña que votar aos 3 meses á rúa. Bueno, e a mes que é incongruente. Isto é totalmente incongruente. No informe, non sei de que informe me falas, porque isto non pode sair así, claramente, a todas luces. Sí, encántame que nos agradezan o traballo da oposición e todo demais, pero se non lo agradecen, pero despois fan caso omiso e poñen e publican o que lles parece, pois non, señores do Partido Popular, gobernan en minoría, teñen que recordar unha vez máis. Moitísimas grazas. Por tanto, hai unha petición... Hai 3 peticións de retiradas. En primeiro lugar, votaríamos a petición de retirada con respecto ao que é este punto de resolución. Vale. Entendo entonces que se procede a esa votación. Votos a favor da retirada? Votos en contra? Polo tanto, abstencións. Polo tanto, hai 17 votos a favor da retirada. Retírase o punto da orden do día. O punto 8.4 pasamos ao seguinte punto, aceptación requirimento formulado pola Xunta de Galicia contra a aprobación definitiva do Plan Especial de Protección do Conxunto de Interés Etnográfico de Seixalbo Ourense. Toma a palabra o señor secretario do Pleno. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta do Concelleiro Delegado de Urbanismo de 24 de outubro de 2016, a Comisión de Pleno, por 3 votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e 4 abstencións dos grupos municipais de Democracia Orensana, PSDG, PSOE e Ourense en Común, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. Aceptar o requerimento formulado en data 16 de outubro de 2016 pola Xunta de Galicia, Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, Secretaría Xeral de Ordenación de Territorio e Urbanismo, para que se proceda á anulación do acordo adoptado na sesión plenaria celebrada o día 5 de agosto de 2016.622 da orde do día, polo que se aproba definitivamente o Plan Especial de Protección do Núcleo de Interese Etnográfico de Seixalbo, anulando en consecuencia dito acordo a todos efectos. Moitísimas grazas. Ten a palabra en primeiro lugar o señor Cudeiro Mazairas. Ten vostede a palabra. Buenos días, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, nos encontramos aquí para resolver un requerimiento que ha hecho la Xunta de Galicia sobre la aprobación del Plan Especial de Seixalbo, por considerar que no se le ha pedido un informe preceptivo, según la Consellería, debido a que se ha aprobado un Plan Especial de Protección en un suelo urbano consolidado que se ordena detalladamente y que no estaba previsto en el Plan General. Bueno, este Plan Especial, como ustedes todos saben, fue redactado de oficio por los técnicos municipales
allá por el año 2013-2014, y ya en un primer informe emitido por los servicios técnicos de este ayuntamiento del Peri en el año 2014, se decía lo siguiente: conformidade co planeamento vixente. Este documento de planeamento baséase nas determinacións e documentos do planeamento vixente actualmente, Plan Xeral de Ordenación Urbana de 1986. Ben, tramitación de conformidade co disposto no artigo 86.2 da Lei 9/2002, procederase a súa aprobación inicial, sendo a continuación sometido a información pública. Asimismo, solicitaránse os informes sectoriais que procedan, que neste caso é o da Administración Autonómica competente en materia de patrimonio cultural. A vista do resultado da dita exposición ao público, procederase a súa aprobación definitiva. Posterior informe del mismo servicio de fecha 5 de julio del año 2016 señala que a tenor de la disposición transitoria de la Ley del Suelo de Galicia 2/2016 y habiéndose cumplimentado los trámites exigidos en el artículo 86.1 de dicha ley y obtenido el informe favorable de la Consellería de Cultura, procede la aprobación definitiva por parte del Pleno de dicho instrumento de planeamiento. El criterio, pues, de los técnicos de este Concello, plasmado en dichos informes año 2014 y año 2016, que además, en principio, comparte este concejal, es que el Plan Especial de Protección de Seisalvo es un plan previsto en el plan del año 1986 que contiene la ordenación detallada de dicho ámbito, el plan del 86, y que lo hace o lo remite a un plan especial para concretar y determinar las protecciones de los inmuebles ya recogidos en el plan vigente del 86, tal como así exige dicho plan. Este es el criterio que mantienen los técnicos del Servicio de Rehabilitación y así lo indican en su informe último de 24 de octubre del año 2016 al contestar al requerimiento de la Xunta, por lo que, a su entender, y yo creo que también, no es exigible la petición del informe al que se refiere el requerimiento, ya que, como hemos señalado, este plan especial sí está previsto en el Plan General del 86, que determina con concreción las alineaciones, las rasantes, las alturas, etcétera, y además es un plan el plan especial que no ordena detalladamente, sino que lo que hace es proteger ese ámbito. No obstante, y valorando las consecuencias que se derivarían de no atender el requerimiento de la Xunta, una vez que este concejal se ha puesto en contacto con la Xunta de Galicia, la Consellería de Medio Ambiente y directamente con la Secretaria de Urbanismo, en el sentido de que si se acepta el requerimiento, el informe será favorable e inmediato, dado que en principio es un tema de procedimiento según la Xunta, pero nada tienen que decir al respecto en el fondo, proponemos que para evitar daños a los ciudadanos y a los vecinos de Seisalvo y meternos en un pleito judicial que nos llevaría pues 2 o 3 o 4 años o los que realmente fuesen, con una inseguridad jurídica para los ciudadanos, lo que hacemos es que, valorada esta cuestión, proponemos aceptar el requerimiento de la Xunta de Galicia, proceder a la anulación del acuerdo plenario de aprobación definitiva, inmediatamente proceder a su aprobación provisional por el órgano competente de este Concello, remitir el expediente a la Xunta de Galicia para su informe preceptivo y vinculante y, una vez recibido el mismo, proceder nuevamente a la aprobación definitiva de este documento. Nada más y muchas gracias. Moitísimas grazas, señor Cudeiro. Ten en primer lugar, por en común, o señor Vázquez Mato a palabra. Grazas. Eu, para introducir, vou a repetir moi brevemente o argumentario do pleno do 5 de agosto no que foi tomado este acordo. A proposta do modelo de cidade que se pretende co Peri de Seisalvo concorda co modelo de cidade que defende e que propón Ourense en Común. O procedimento naquel momento era o correcto. Ourense en Común consultara as alegacións que presentara o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia se tiñan algunha dúbida ou algún requerimento que facer.
eles aceptábano, falamos coa Asociación de Veciños de Seixalbo, decíanos que o que querían era que por favor que se aprobe xa o PERI, porque isto xa empeza a ser, bueno, como urbanismo nesta cidade empeza a ser xa un problema endémico, e apoiábamos. Dende Ourense en Común repetimos bastante unha frase que é a de tecnificar a política e despolitizar os técnicos. Entón, se o propio técnico no seu informe, o propio técnico que defende que o procedemento foi correcto, di literalmente: al no atender el requerimiento, la Administración Autonómica, si lo estima conveniente, en aplicación de lo establecido al artículo, etcétera, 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 podrá interponer un recurso contencioso administrativo contra el acuerdo plenario que, de ser admitido, tramitado y finalmente resuelto por sentencia firme, será el que finalmente decida si el criterio de esta Administración es el correcto o bien si se estiman los argumentos de la Xunta de Galicia. Cita: nunca es deseable que la vigencia y eficacia de una norma jurídica quede al arbitrio de una decisión judicial, lo que introduce un componente de inseguridad jurídica. Por ello, y aunque este técnico no puede más que reafirmarse en lo dicho hasta ahora respecto de la legalidad del acuerdo adoptado, la corporación, si así lo estima oportuno, puede optar con el ánimo de evitar el procedimiento judicial, atender al requerimiento formulado, anulando el acuerdo plenario. Ben, se o técnico que se, digamos, reafirma en como foi o procedimento, el mesmo dá o paso cara atrás, non vai a ser Ourense en Común, insisto, o que lle leva a contraria, despolitizar os técnicos e tecnificar a política. Só temos unha pregunta, e é que se o acordo vai ir cara atrás, no acordo aceptábase parcialmente a alegación do COAG, e é unha pregunta que lle fago ao concelleiro do Partido Popular. A alegación que presentou o Colexio Oficial de Arquitectos, que vai a acontecer con ela, porque o acordo a deixa sin vigor. Moitas grazas. Moitísimas grazas, señor Vázquez Barquero. Agora ten a palabra. Bos días a todos e a todas de novo. A verdade é que despois de escoitar ao concelleiro de Urbanismo algunha das afirmacións que fai, pois a primeira conclusión que saco é que entre vostedes se apañan. Vostedes e a Xunta de Galicia se apañan. Vale. Ben, deses apaños xurden moitas cousas. Gustaríanos que toda esta situación se houvese evitado si previamente falaran entre vostedes. E cando digo previamente falaran entre vostedes é porque, claro, nós aquí tomamos un acordo en base a un expediente, en base a unhos informes, pero tamén en base a unha iniciativa que desenvolve o Goberno, que ao final, pois bueno, leva onde leva e temos que dar marcha atrás. Pero claro, non só é que dé marcha atrás o Goberno, é que ten que dar marcha atrás o Pleno. E ainda por riba teñen que dar marcha atrás, como moi ben dixo Martiño, os técnicos municipais que pensan outras cousas. Pero claro, aquí hai precedentes. Precedentes noutro sentido. Cando neste Concello, con outro goberno, evidentemente, se aprobaron outros procedementos urbanísticos similares a este, si se lle pediu ese informe preceptivo á Xunta de Galicia, si que se lle pediu. E non nos vimos nesta situación. Claro, como moi ben decía Martiño, o urbanismo desta cidade xa pasa a ser un problema endémico e nós temos a nosa opinión. Vou ser suave. Deficiencias significativas de xestión. E parece mentira que despois da súa experiencia de xestión no ámbito do urbanismo, señor Cudeiro, cheguemos a este punto. O que é certo é que estáse a demorar a aprobación definitiva deste plan e o que é certo é que, bueno, estáse a fallar nos prazos e, sobre todo, estáse a xenerar unha expectativa nos veciños desta parroquia de Ourense que, ao final, non se vai cumplindo como debera.
Nós, por suposto, non imos a supoñer un atranco nesta cuestión, imos a votar a favor de dar marcha atrás para corrixir as deficiencias do procedimento administrativo, pero que sí lle pedimos ao Goberno é que, mentras duren aí, polo menos, carguen as pilas e traballen. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Vázquez Barquero. Sí, o señor Prol. Señor Prol ten a palabra. Gracias. Bueno, non me vou estender moito porque xa falaron bastante os meus compañeiros sobre o tema, explicaron máis ou menos o que vai ser tamén a nosa postura. Isto é un tema puramente técnico. Eu non son jurista, non estudiei Dereito, pero bueno, é un tema puramente xurídico de o que opinan os técnicos da nosa casa contra o que opinan os técnicos da Xunta de Galicia. Como ben decía Martiño, no informe reflíctese a opinión do técnico do Concello, que reafírmase na súa opinión, pero recomenda que para evitar un pleito, para evitar inseguridade xurídica, pois que fagamos este procedimento. E creo que neste Concello xa estamos cheos de inseguridades xurídicas no tema urbanístico, falaremos despois delo noutra moción, pero bueno, neste caso non vai ser democracia insana quen contradiga o informe técnico, e non vai ser democracia insana quen poña ningún obstáculo para que isto salga cara adiante canto antes, da forma máis segura posible, polo que o noso grupo votará a favor. Gracias. Moitísimas grazas. Comeza un turno de a segunda quenda. Si así o desesan, señor Cudeiro, creo que lle plantearon varias cuestións. Ten vostede a palabra. Sí, señor alcalde, brevemente. En primer lugar, agradecer a todos los grupos su postura para sacar adelante este tema que yo creo que es en beneficio de los ciudadanos. Señor Barquero, yo no voy a entrar en discusiones ni abrir melón de defectos procedimentales ni nada de esto. Simplemente le voy a decir una cosa. Yo no tengo ningún apaño con la Consellería, de hecho que me han hecho un requerimiento, ya ve, ¿no? Pero vamos, en segundo lugar, la Consellería tampoco lo debía tener tan claro, ni la Xunta de Galicia, este tema, que yo como gestor, pues en principio estoy de acuerdo con los técnicos municipales, cuando en la ley del 2002 el texto decía una cosa, en la ley de la Xunta, y ahora en la ley del 2006, como se dieron cuenta probablemente de esta problemática que les surgía, han modificado, no, lo han modificado el texto. Bueno, es curioso que se refiera precisamente a los planes especiales de protección, es curioso. Pero bueno, no voy a entrar en ninguna cuestión, les agradezco su planteamiento. Señor Martiño, contestando a lo que me pregunta, el procedimiento al anular este acuerdo va a aprobación provisional exactamente igual, con las mismas cuestiones. ¿Vale? Nada más. Moitísimas grazas. Alguén quere algunha quenda? Non. Pasamos entonces a votación deste punto, aceptación requerimento formulado pola Xunta de Galicia contra a aprobación definitiva do Plan Especial de Protección do Conxunto de Interés Etnográfico de Seixalbo Ourense. Votos a favor, por tanto. En contra. Abstencións. Por tanto, apróbase o que é a aceptación dese requerimento por 24 votos a favor e 3 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, expediente de modificación de créditos, modalidade de crédito extraordinario 18P/2016. Toma a palabra en primeiro lugar para ler o ditame o secretario xeral do Pleno. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade coa proposta da Concelleira Delegada de Facenda de data 18 de outubro de 2016, a Comisión de Pleno, por 3 votos a favor dos grupos municipais do Partido Popular, 2 votos en contra do Grupo Municipal de Democracia Ourensana e 2 abstencións dos grupos municipais de PSDG, PSOE e Ourense en Común, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, aprobar unha modificación orzamentaria utilizando a figura dos créditos extraordinarios co seguinte contido. Créditos extraordinarios que se dotan para a redacción Plan Xeral e Ordenación Municipal, 87.120 euros. Financiamento dos créditos extraordinarios con remanente de tesorería para gastos xerais, polo mismo importe,
Segundo, que este expediente de modificación de créditos que se aproba inicialmente sexa exposto ao público polo prazo de 15 días hábiles logo do anuncio no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios da Corporación Municipal, durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar as reclamacións que estimen oportunas en cumprimento do disposto no artigo 177 en relación co 169.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Terceiro, este expediente de modificación de créditos considerarase definitivamente aprobado de conformidade cos artigos citados no apartado anterior se durante o citado período non se presentarán reclamacións. Moitas grazas. Ten en primeiro lugar a palabra a señora Morenza. Señora Fernández Morenza, ten a palabra. Buenos días a todos y a todas. La presente modificación presupuestaria se corresponde con el abono de los honorarios del equipo redactor del Plan Urbanístico, con motivo de la adaptación del plan a la nueva Ley del Suelo de Galicia. Esta modificación es urgente y debe realizarse en el presente ejercicio, ya que la disposición transitoria segunda, punto segundo, de la Ley del Suelo de Galicia de 10 de febrero de 2016 establece la obligatoriedad de la adaptación de los planes aprobados inicialmente y, por lo tanto, no se podría avanzar en la tramitación del plan general hasta su realización. Por otro lado, el equipo redactor establece que el plazo de ejecución es de 2 meses, por lo que se justifica sobradamente la realización de dichos trabajos en este ejercicio. Moitísimas grazas. En primeiro lugar, señor Vázquez Mato, ten vostede a palabra. Grazas, alcalde. Ben, nós temos que confesar que inicialmente a nosa intención era votar a favor desta modificación de crédito. A verdade é que sen grandes críticas, máis aló do retraso da propia modificación de crédito ao inicio do verán, o concelleiro de Urbanismo, o señor Cudeiro, comentábanos en xunta de área que sería necesaria esta modificación de crédito para pagar as modificacións no documento e entón, claro, a nosa reflexión inicial era, por que non chegou antes ao pleno, aprobamos esta modificación antes e gañábamos un pouco de tempo, un tempo que ademais é necesario vendo os resultados e as novas que chegan do TSJ, non? Sobre a cantidade da modificación de crédito, o noso argumentario va a ser ben sinxelo, pedir un informe técnico e centrarnos nese informe técnico. É evidente que para entrar a analizar eses honorarios, habría que entrar a valorar as horas de traballo, o prezo da hora na empresa, a capacidade. Ben, pero solicitaríamos ese informe técnico e no informe técnico que nos temos aquí, a proposta de honorarios presentada por un importe de 87.000 euros incluído, correspondente á redacción dos traballos de modificación do documento, considerase axeitado e axustado aos prezos do mercado. Isto é asinado por unha arquitecta municipal, por un técnico da casa, polo tanto non teríamos maior problema. Ben, pero que aconteceu? Que a medida que íamos estudando este caso, empezamos a ter dúbidas. E a primeira dúbida foi provocada precisamente por vostede, señor alcalde, nunha rolda de prensa, en concreto na rolda de prensa que deu onte, a posteriori da Xunta de Goberno Local, na que vostede comentaba e chegaba a afirmar, entrecomillado, a proposta de pago a esta empresa vai avalada con todos os informes. E semella que estás acostumando ou a mentir ou a non a dicir toda a verdade, porque eso non é así. Eso é unha media verdade. Os informes o que avalan é a creación de crédito. Informes avalan crear crédito. Para onde vai ir ese crédito? Non vai ir para a unha empresa en concreto, porque ese procedimento será posterior e terá que cumprir a lei de contratos públicos. Eu sei que no seu partido hai outras formas de pago, e gustalle moito pago en sobres, pero a lei de contratos públicos non o contempla. Entón, aquí créase crédito e a posteriori iniciase un procedimento, neste caso, para pagar modificacións no documento do plan xeral, non? Pero aquí foi onde comenzaron as nosas dúbidas, porque, claro, en realidade o que estamos aprobando é a creación de crédito e empezamos a pensar, empezamos a falar con varios asesores nesta materia e empezaron a agromar as preguntas. E eu volvo a utilizar a mesma técnica que está tan de moda actualmente, que é a de argumentar con preguntas. E eu fago unha pregunta, supoño que a persoa máis acaída para que me responda sería o concelleiro de Urbanismo, que é: canto foi o total do contrato para a redacción do novo Plan Xeral de Ordenación Municipal? Segundo os datos que temos todos, é 1 millón de euros a redacción deste novo PEXón, que sería financiado 50% Xunta Concello, mediante un convenio. Ben,
Non existe nese contrato, é unha pregunta, modo interrogativo, non existe nese contrato unha cláusula que obrigue a empresa adxudicataria a que calquera modificación normativa sobrevida quedaría incluída no total? E, se esta pregunta é negativa, é respostada de forma negativa, pregunto novamente, se non é así, parecelle normal a esta corporación que un contrato de 1 millón de euros non inclúa unha cláusula tan básica e común que se introduce na maioría dos contratos de xestión urbanística que calquera modificación normativa vai incluída no precio. O promotor aumenta a cantidade e o contratista aumenta a cantidade, non? E sigo preguntando, cando se publique o regulamento da lei do solo, haberá que realizar unha nova modificación de crédito para pagar novamente. Se non se aproba definitivamente antes da entrada en vigor da nova lei de patrimonio cultural, haberá que realizar unha nova modificación de crédito para pagar novamente. Cando se modificou a Louga na anterior versión, fíxose unha modificación de crédito para pagarlle ao equipo redactor. E agora remato cunha pregunta. Todas estas modificacións que vostedes obrigaron a facer no documento, que non teñen que ver coa adaptación da lei, algunhas nin sequera sen ter presentado alegacións en tempo, como vostedes chegaron a afirmar, algunhas modificacións nese documento incluso incumprindo o acordo técnico, todas esas modificacións que vostedes obrigaron a facer no documento, supostamente por presión cidadá, malia que esa expresión cidadá ten nome e apelidos dentro desta cidade, e non precisamente da xente do común, como lle gusta decir o señor Araújo, senón a outra xente non tan do común deste concello. E eses nomes e apelidos, nós non vamos a decir cales son, pero vamos a decir os polígonos. Vamos a decir, polígono 8, aumento de edificabilidade do 20%, polígono 9, aumento do aproveitamento, cargas reducidas. Polígono 14, aumento de edificabilidade de 1,2 a 1,5, cargas reducidas. Polígono 23, aumento de edificabilidade, cargas reducidas. Polígono 43, aumento de edificabilidade ao dobre proposto inicialmente ata o límite permitido pola lei, de 0,8 a 1,5 na edificabilidade e sen cargas. Respóndanme, estas modificacións nestes polígonos, que nada teñen que ver coa adaptación á nova lei, quen as paga? Moitísimas grazas, señor Vázquez Mato, pero falando de sobres, creo que vostedes non están no mellor momento neste momento para dar leccións éticas ao resto do país. Todavía terían que dar moitas explicacións do que pode acontecer ou do que fan persoas asociadas aos seus movementos. Sin máis, ten a palabra o señor Vázquez Barquero. Ben, señor Cudeiro, nos leímos o expediente e non imos a chegar tan alá como Ourense en Común, non? Tiña razón don Martiño cando afirmaba que aquí o que se traía hoxe era unha modificación de crédito, é dicir, liberar financiamento pois para poder acometer o pago desa asistencia técnica. E quen ten que verificar se ao final se justifica ou non se justifica é don Gonzalo, non? No momento en que ese pago se vai a formalizar, o expediente pasará por intervención municipal e terá que ser el o que diga se procede ou non procede. O feito de que hoxe nós votemos a favor, como imos a votar, este procedimento, este expediente salga adiante, don Martiño non ten nada que ver co que poda acontecer despois e de se efectivamente se cumpre o ordenamento xurídico, a legislación vixente agora de pagar ou non pagar esa minuta. O que si lle quero decir, doña Ana Morenza, é que nós estamos especialmente molestos por como se levou todo este procedimento. Porque a nós, ao Grupo Municipal Socialista, non lle gusta que se nos comprometa cando nós non asumimos ningún tipo de compromiso. É dicir, vostede fixo unhas declaracións, seica, nas que, bueno, afirmaba que había xa un acordo, un pacto entre o Partido Popular e o Grupo Municipal Socialista para levar adiante este
proxecto, esta proposta, e, polo tanto, aprobar esta modificación de crédito. Eu tiven que salir aos medios de comunicación afirmando que, emendándolle a plana, que non había ningún acordo nese senso e que, polo tanto, xa se vería o que nos íbamos a votar no salón de plenos. Votaremos a favor, claro que votaremos a favor, pero non porque houvese un acordo previo, vale? Non porque houvese un acordo previo, senón porque nos entendemos que hoxe o que procede é votar a favor. Polo tanto, non actúe nunca máis como voceira do Partido Socialista. De momento, o voceiro son eu. Gracias. Moitas gracias, señor Vázquez Barquero. Ten a palabra o señor Pérez Jácome. Ten vostede a palabra. Sí, buenos días a todos. En Democracia Orensana, en aras de que prospere la moción de censura, nosotros vamos a suscribir las palabras de PSOE y de Ourense en Común, aunque son contradictorias. Es una broma. Básicamente quisiera decir una cosa para que conste en acta. El chiste era bueno, pero luego cuento uno mejor. Para que conste en acta lo siguiente. Hace una hora nos entregaron aquí una documentación a los portavoces que trata sobre la modificación de crédito que va a tener lugar al final, ¿no? Sobre 12 millones de euros. Tengo que decir que 12 millones de euros es más presupuesto que el 90 y pico % de los concejos de Orense. El 95% de los concejos no tienen estos 12 millones. Entonces, me parece el mayor acto de dictadura y de tomadura de pelo que unas horas antes, sin tener tiempo de mirarlo, nos sometan esto a votación que va a ir después. Entonces, yo lo que digo es que lo consideren, nosotros vamos a pedir la retirada, pero decirle, me parece la mayor tomadura de pelo porque no tenemos tiempo de mirarlo, porque no nos dan ni un minuto porque estamos en el pleno. O sea, no nos lo dieron ni ayer, nos lo dan ahora. Decir que esto, obviamente, cualquier juzgado esto lo tira abajo porque se están vulnerando nuestros derechos fundamentales democráticos, y decir que lo llevaríamos al juzgado ya el lunes. O sea, esto me parece una tomadura de pelo. Lo digo ahora que conste en acta para que sepa la hora que es a lo que nos han entregado, que es 6 horas antes de cuando se va a votar. 6 horas antes y además teniendo el pleno delante. Bueno, de respecto a este tema, voy a decir precisamente, como empecé con un chiste mal, a ver si este es mejor. Este no es mío, es de los Simpson, pero tiene que ver con la moción esta de aquí. Y el chiste de los Simpson era así, tenían un elefante en casa, Homer Simpson, y entonces se lo alquilaba a los vecinos el elefante para amortizar el pago del elefante, y le cobraba creo que $1 por subir al elefante. Pero luego, cuando le vino la factura de lo que comía el elefante, se dio cuenta de que perdía muchísimo dinero. Entonces llamó a los vecinos y le dijo, mira, que el otro día te subiste aquí el elefante y te cobramos $1, pero estuvimos echando cálculos y dividiéndolo de la comida, cuesta, por cada vez que se sube cada persona, hay que pagar $475. Pero, como ya pagaste $1, solo tienes que pagar 474. Bueno, pues esto más o menos es un poco esta historia de aquí. O sea, unos tipos nos meten un clavo por hacer un plan de urbanismo que nosotros siempre dijimos que se podía haber hecho contratando grupos de arquitectos directamente y no a ese despacho, con lo que nosotros consideramos que es desorbitado el coste, pero en fin, se pagan unas cantidades que son realmente desorbitadas. Y ahora realmente hay que hacer aquí un pequeño trabajo extra y nos mandan una factura en pesetas, y en ese sentido sí coincidimos con Ourense en Común y no con el PSOE, y nos mandan aquí una factura que, si lo miramos en pesetas, son de 15 millones de pesetas. Oye, con 15 millones de pesetas, las antiguas pesetas, con 90.000 euros, 87.000, se puede contratar a 3 arquitectos casi a tiempo completo. E mira que quedaría tempo para facer eso e moitas máis cousas. Nos parece unha tomadura de pelo. Entonces, lo que non se pode decir, oye, mira, te hice aquí esta modificación, págame 15 millones de pesetas. No, cuidado, hai que examinarlo moi bien, me parece unha tomadura de pelo, e en principio nosotros non estamos de acuerdo en tan alegremente hacer realmente estas historias que nosotros creemos que es unha tomadura de pelo. Entonces, non podemos votar a favor e vamos a votar en contra. Moitísimas grazas. Ten a palabra por un espazo de 3 minutos a señora Fernández Morenza. Sí, voy a responder primero a las preguntas de Martiño. Con respecto a la cláusula, esa cláusula no está incluida en el contrato. Ese contrato no lo firmó este gobierno, pero los contratos son ley y hay que cumplirlos. Con respecto a la adaptación del documento a la normativa de patrimonio, esa cláusula sí que está incluida en el contrato, por lo que no supondrá ningún incremento de honorarios. Y con respecto a las modificaciones de los polígonos de las que usted ha hablado, también están incluidas en el contrato, por lo que no supondrá ningún incremento de honorarios. Con respecto al señor Barquero, mis disculpas, solo decirle que yo nunca hablé de pacto. Salió publicado en el Faro de Vigo que usted apoyaría esta modificación presupuestaria, cosa que le agradezco, y yo di por hecho ese apoyo. Simplemente di por hecho ese apoyo. No hablé de pacto porque nunca existió pacto, nunca existió negociación. Quiero que quede claro. Y al señor Pérez Jácome decirle que es usted tremendamente gracioso, nada más. Moitísimas grazas,
Ten agora a palabra o señor Vázquez Mato. Eu súmome a esa que dedique Jácome, é moi gracioso, eu tamén me sumo a eso. En primeiro lugar, responderlle a concelleira do Partido Popular, di que a cláusula de que a lei de patrimonio sí que estaba incluída, pero non a nova lei. Entón, que capacidade de visión tiveron cando se redactou este contrato? Porque dixeron, no futuro vais a aprobar a lei de patrimonio, pero non se vai a aprobar unha nova lei de solo, entonces metemos a de patrimonio e a outra non. E, ainda aceptando o seu marco, parecelle normal que un contrato de 1 millón de euros non inclúa unha cláusula tan básica do dereito como é a de que calquera modificación sobre vida na normativa vixente sexa incluída no prezo. Por que 1 millón de euros? É que non é un contrato de 300 euros. É que non son 300 euros, é 1 millón de euros. E os aumentos de edificabilidade van incluídos no novo pago? Bueno, hai unha moción para falar do urbanismo e eu creo que máis a caída a aplicar o tono aí. E por último, por que nos abstémonos nesta votación? Non votamos en contra, obviamente non votamos a favor, é evidente. Abstémonos precisamente polo que decía Barquero, porque o que se crea é o crédito. E ese crédito vai a ir a intervención. E en intervención vaise fiscalizar. E eu fago un aviso. Dende mañá mesmo, que este crédito este creado, Ourense en Común vai a fiscalizar absolutamente letra por letra dese contrato que está asinado ali dentro. Vale? E por último, decirlle unha palabra ao alcalde, unha frase, e é que o Partido Popular de Gürtel, Púnica, das Black, do Hotel San Francisco, de Baltar, imputado, de Baltar, delincuente, o Partido Popular de Bárcenas, ese Partido Popular non se atreva... Señor Vázquez Mato, sí me vou atrever. Si me vou atrever, señor Vázquez Mato. Está vostede repetindo o de sempre. Si quere, sacamos a lista de todos os dedazos que temen en o seu partido. E non vou a dar nomes. Me explico, pero que podríamos seguir dándos. Dende aquí a Santiago ou a calquer outro punto. Polo tanto, limítese o que é a orden do día, por favor. Señor alcalde, foi vostede o que... Fixo unha alusión directa. Non, fixo vostede unha alusión aos pagos. Ten vostede unha chamada a orden, señor. Ten vostede unha chamada a orden, señor Vázquez Mato. Voulle repetir unha frase... Señor Vázquez Mato, ten unha chamada a orden. Esperemos que non teña vostede dúas. Retírolle porque queda todavía moito pleno. Voulle repetir unha frase desa persoa que vostede fai mención que non fixo nada ilegal. E é que todos eses delincuentes, para falar da miña xente, que se laven a boca. Porque non hai nada ilegal. Nada ilegal. E estes tres concelleiros temos a nosa declaración de bens colgada na web, non todos os grupos, por certo, e non temos absolutamente nada señor ilegal. Vázquez Mato, non cuestione a honorabilidade. Diríxase a cuestión. Señor Vázquez Barquero, ten vostede a palabra na segunda quenda, 3 minutos. Gracias, señor alcalde. Bueno, a ver se somos capaces de, como decía un amigo meu, ir indo e ir levando a cousa pouquiño a pouco. A verdade, señor alcalde, é que vostede ten un papel importante que desenvolver neste salón de plenos, pero tamén a vostede lle corresponde manter a mesura. Vostede tense que acostumar a que nós aquí non vimos nin Ourense en Común, nin Democracia Ourensana, nin nós a pasar o tempo, sino que vimos a facer un traballo que conleva, basicamente, crítica política, crítica á súa xestión e á xestión do seu partido. Absolutamente en todos os foros políticos, don Jesús, se fai referencia a comportamentos políticos en outras institucións ou en outros ámbitos. Iso é así, é perfectamente legal, e non require que cando lle veñen maldadas ao que preside o órgano teña que facer pois o que acaba de vostede facer, que chamar a unha orden. Nós estivemos aquí 8 anos, compañeiros meus sentados aí, e o que choveu neste salón de plenos foi moito, moito. E hubo que escoitar, e hubo que calar moitas veces, e o que lle pediría, señor alcalde, é que permitise o debate político, evidentemente, sin insultos, sin falta ao respeto, pero hai cousas que son evidentes e que están aí, e que vostede as ten que escoitar, lle guste
ou non lle guste. Dito isto, bueno, cada un neste salón de plenos mantén, don Martiño, as reservas que estima pertinentes. Nos entendemos que neste momento o oportuno é votar a favor desta modificación de crédito e así o imos a facer. E despois, pois, evidentemente estaremos en riba da cuestión, porque que tampouco é procedente é que con cargo a unha modificación de crédito nunha partida vía bolsa de vinculación, pois ao final os diñeiros vayan a outro lado, non? Por lo tanto, nós tamén estaremos vixiantes para que os usos sexan os correctos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Vázquez do Arquero. Solo lle digo que precisamente dentro dese orden e ese respeto é polo que actúa esta presidencia. Quero dicir, hubo, e así o entendo, unha falta de respeto. O debate político pareceme moi ben, a crítica política aos actos, e todos nos equivocamos, pareceme correcto, e por suposto construímos política aquí, pero unha cuestión a veces é estar sempre facendo referencia a alusións, faltando precisamente ou dando a entender certas cuestións. Se meu partido fai algo mal, evidentemente quen o fixo debe de pagalo, pero non é condición, creo, que podamos estar 50 anos recordando cando eu, por exemplo, non me dou por aludido. Nin eu, e supoño que vostede estará na mesma opinión con respecto a outras cuestións, que eu, por exemplo, non fago ese tipo de alusións. Señor Pérez Jácome, ten vostede a palabra. Sí, a mí lo que ha sucedido ahora me parece una falta de respeto tremenda, que se le llame a alguien al orden a alguien que no soy yo. Y era yo. Pero bueno, ahora ya fue. Pero por favor, que sea la última vez, por favor, se lo pido. Mire, de nosotros de este tema, el tema de pagar es muy parecido a cuando ustedes trajeron aquí unas modificaciones de crédito que habían hecho 1,5 millones de euros y nosotros votamos en contra. ¿Y ustedes qué ocurre? Al no haber hecho presupuesto, trajeron unos contrataciones no autorizadas y ahora ustedes la traen a modificación de crédito porque tienen que tener nuestro obviamente, autorización, pues no estaban autorizadas. Entonces, oiga usted, lo que tendría que hacer es consensuar este trabajo antes, de efectivamente, a lo mejor decir lo que hizo Martiño, a ver por qué esto, con el 1 millón de euros que se pagó, si tenía que haber estado incluido, si se podía negociar el precio, se podían haber hecho 1000 historias y no aparecer con una factura de 15 millones de pesetas y traerlas aquí y decir hay que pagarlas. No, hay que pagarlas depende, porque si usted contrató esto sin realmente tener autorización y ahora necesita una modificación de crédito, a lo mejor si nosotros no la pagamos, a quien tienen que denunciarles a usted y denunciarle a usted por haber hecho algo ilegal. Entonces realmente no es lo que dice Morenza, que dice estamos obligados a pagarlo. Eso habría que verlo realmente si se está o no. Y nada más, que simplemente está muy nervioso como saltó ahí, señor alcalde, y yo quiero decir una cosa, no esté tan nervioso que todavía no empezaron las conversaciones con los grupos. Moitísimas gracias, señor Pérez Jácome, bo que vostede fale con todos esos grupos, é positivo para todos, moi positivo. Sin máis, pasamos, por tanto, a votación, a vez acabada a segunda quenda deste 8.8.5, expediente de modificación de créditos, modalidade de créditos extraordinarios. Votos a favor? Da quenda, sí, señor. Votos en contra? Abstencións? Polo tanto, queda aprobada por 16 votos a favor, 8 en contra e 3 abstencións. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, o punto 8.6, moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa a reducir a carga de traballo así como a reincorporación de persoal nos negociados de estatística e registro de Concello. Ten a palabra o señor Pérez Jácome. Hola otra vez. Esta moción realmente está un poco ligada con todo lo que está pasando en este ayuntamiento y decir, por ejemplo, que tiene mucho que ver con las mentiras del señor alcalde y toda la propaganda que realmente, el bombo que hace y realmente cómo miente a la ciudadanía, ¿no? Decir, por ejemplo, el otro día salía en la prensa con un titular en que parecía decir que se habían conseguido 3 nuevos policías para un acto muy concreto, cuando realmente había sido simplemente una permuta de plazas, no era nada que ver con titulares, vamos a acordar a eso, y son cómo juega con la mentira. Dijo lo del coche oficial, que iba a prescindir del coche oficial y del chofer, es mentira, está utilizando chofer y está utilizando un utilitario que sea menos lujoso, pero el coche oficial lo tiene guardado, y en viajes largos lo utiliza, entonces es realmente un mentiroso. El tema de los volardos, que el otro día protestamos, ayer me mandan una foto de que un volardo destrozó otro coche civil. Entonces, es usted lo que hace. Llevamos aquí 1 año y medio y la gente sigue con los grandes temas todo sin solucionar y realmente un auténtico desastre. Lo del tema del IBI, tengo que decir que sí, hay que reconocer que la culpa realmente es de ustedes. Nosotros también criticamos a Alianza en Común porque bien es cierto que la protesta era estéril porque se podía haber hecho en el otro plazo que tienen
exposición y máxime por lo que pedían, que era algo de la Santa Iglesia con el IBI, que no tiene nada que ver con el Concello de Orense, sino con el Estado español y en concordato con la Santa Sede, pero el gran culpable, sí que es verdad, el hecho de que nosotros hayamos hecho una crítica a Orense Común, no puedo decir que el gran culpable fue el Partido Popular, porque utilizó el chantaje, llevando mal el calendario, y utilizó el chantaje por decir no hagáis ninguna alegación, porque si no, esto queda fuera de plazo. Bueno, pues decir que con toda esta forma de trabajar que tiene el alcalde, volvió a contar otra mentira diciendo que iba a prescindir de personal de lo que es el staff, el personal de confianza, que nosotros nunca criticamos porque realmente es algo que realmente es necesario. Y lo hemos visto estos días y tal con otros partidos, con creo que es el candidato de Marea en Santiago, que decía que le hacía falta personal, y el de Coruña también, el alcalde de Podemos, de Marea, o de, ¿cómo es? Coruña, Marea Atlántica, decía que era personal porque realmente queda muy bonito, políticamente correcto, antes de entrar a gobernar, que vamos a prescindir de personal, pero luego cuando está dentro se hace que hace falta gente para llevar a cabo ciertos trabajos que además son de confianza. Entonces realmente nosotros no criticamos que se contrate personal, lo que criticamos es la mentira del alcalde de decir, el autobombo de decir, hey, yo voy a reducir el personal que tenía el PSOE. No, claro que reduce el personal que tenía el PSOE la contratación, porque lo que hace es coge a empleados de aquí, del Concello de Orense. El problema es que al cogerlos de aquí, del Concello de Orense, dejan de hacer esa función que estaban haciendo. Entonces, ¿qué ocurre? Estaría muy bien que ustedes cogieran empleados para su personal de confianza en el Ayuntamiento de Orense que estuvieran sin hacer nada. En este ayuntamiento hay gente que no hace nada. Yo voy a veces a ciertos edificios y la gente pues está así, leyendo el periódico, hay gente que no hace nada. Entonces, estaría muy bien que usted cogiera a esas personas de personal de confianza, pero no coja a gente que estaba haciendo una labor. Porque entonces, al coger una gente que estaba haciendo una labor y no reemplazarla, tenemos los problemas que pasó estos días aquí abajo en registro. Primero, que era innecesario obligar a la gente a hacer pasar ese trámite. Máximo hoy en día, en donde dentro de pouco Internet xa casi vai ser o pasado, dentro de pouco. É dicir, que hoxe en día, con estas historias, tengan que la gente hacerlas venir aquí, pues es una tomada de pelo. Se producen esas largas colas y además de ser algo absurdo, el motivo por el que tienen que venir, no hay suficientemente gente para atenderlos y entonces hay unas colas que esto parece pues un país de estos comunistas, ¿no? Nada más, simplemente decir que obviamente lo que le pedimos al alcalde es esas medidas en las que realmente se haga realización de trabajo administrativo encaminado a reducir la carga de trabajo y sobre todo pedir al trabajo que las personas que han sido desplazados a sus gabinetes de alcaldía que los devuelva a donde era y si usted quiere, pues tenga valor y dígale a la gente, mire, voy a hacer este gasto en el concello, pero necesito staff, necesito personas, necesito gente que trabaje en mi gabinete, pues entonces dígalo, pero no utilice mentiras teniendo aquí a personal a su disposición que no figuran como personal a su disposición, pero que realmente sí están, es decir, que es gente que los ha quitado de otro sitio, simplemente ha utilizado la mentira. Es como si yo mañana entro aquí y digo, yo voy a prescindir de asesores, y luego cojo a 10 personas de aquí, de que ya están trabajando aquí, y los quito de lo que estaban haciendo. Pues eso es lo que usted ha hecho, siempre jugando con la mentira. Ten a palabra a señora Piñeiro Prada. Boas, outra vez. Concordamos coa moción, no exposto nos acordos. Advertir que, o único facer algún tipo de apreciación, porque a moción é verdade que carga as tintas da problemática no momento ou na temporada na que se fan as inscripcións para as actividades dos centros cívicos, pero esta problemática existe dende a chegada do Partido Popular en canto fixo eses movementos de personal cara ao seu gabinete, existen dende o inicio. Nos xa o trouxemos, ademais xustamente fai un ano dende que trouxemos esta cuestión ao pleno, que foi no pleno ordinario do mes de novembro de 2015, o 6 do 11, no que xa advertimos de esta situación. E a resposta do alcalde do grupo de goberno era que gracias a esta reestructuración dos servicios estamos por debaixo dos 30 días no período medio de pago e, polo tanto, cumplindo as leis. E que lle compete exclusivamente á alcaldía e ao goberno a reestructurar o servizo como crean no seu parecer. Quero tamén decir que despois se puxo un sistema telemático para dar citas, pois coa intención, entendo, de que se axilizara, pero non se axilizou absolutamente nada. E aquí teño unha foto dun número do rexistro. Este, ademais, non é de agora, é do mes de xullo, do 15 de xullo, e aquí pon
pendientes 36. Esta persoa tiña 36 persoas diante. Esta era unha amiga miña, nos deu tempo de irnos a tomar un café, ela foi indo e vindo a ver se corría a lista e ainda estuvimos un rato tomando un café para que lle chegara a hora do rexistro, e isto foi en xullo, non? Entón é unha cuestión que leva dende o inicio e é curiosísima a resposta que se nos deu, non? A resposta que se nos dera no pleno do ano pasado de novembro é que, gracias a esos movimentos, estábamos cumprindo con período medio de pago. Ben, entón, que pasa agora? Agora estáse incumprindo o período medio de pago, xa no inicio deste pleno se dixo que estábamos a ver se non o teño mal recollido, a 35 días de incumplir, e aquí vemos como se foi incumprindo na última época o período medio de pago. Entón, temos unha reestructuración que en teoría era para facer unha labor, agora non está cumprindo ningunha das dúas labouras, non? Nin está atendendo o servicio de cara a público na planta baixa deste Concello, nin está axudando a que se cumpran os períodos medios de pago. Entón, bueno, creemos que é moi acaído que se volva a falar desto aquí e que se tome xa unha determinación ao respecto, porque, claro, se está dando un servicio moi por debaixo das necesidades. Moitísimas gracias, señora Piñeiro. Ten a señora García Lozano, ten vostede a palabra. Alcalde, concellos e concelleras, bos días outra vez. La moción que Democracia Orensana nos trae hoy a consideración de este pleno nos parece más que oportuna. Ya en su momento el Partido Socialista alertó del caos que existía en las dependencias municipales en cuanto al negociado de registro, padrón y estadística. Y esto no solo es debido a que cada vez que se abre un procedimiento de inscripción sean muchas las personas que desean hacerlo y la forma de hacerlo sea poco ágil y práctica, sino al criterio del alcalde de hacer uso de recursos de la plantilla del propio concello para derivarlo a la alcaldía, en concreto 2 personas, y otras 2 personas, no del negociado de registro, aunque sí de servicios generales, al gabinete del concejal Jorge Pumar como personal de confianza, sabiendo el grave perjuicio que esto iba a ocasionar, además de vender una falsa austeridad. Pero todo esto también es debido a una falta de política de personal, en la que se priorice el interés general de los ciudadanos y no el staff personal del Gobierno. No cabe duda que, además, este Gobierno debe de tener en cuenta siempre el volumen de trabajo de las distintas áreas y por eso es precisamente que el negociado de registro y estadística no puede encima ser mermado de personal, porque entre muchas de sus funciones propias de registro tiene el registro de ofertas de procedimiento de contratación, la gestión del tablón de dictos con exposición y certificados, los empadronamientos, expedición de certificados de empadronamiento, los cambios de domicilio, las modificaciones de datos, las bajas de padrón, los informes de callejero, y a mayores de estas funciones tiene los temas que desde la Concejalía de Bienestar se han derivado del registro, como en este caso han sido los cursos de los centros cívicos. Y además también nos hemos encontrado de que las becas de comedor y libros, por su alargamiento en el plazo y por no sacarlo en tiempo y forma a primeros de septiembre, fue la suma de todo contribuyó a que hubiera este colapso y fue la suma de un montón de gestión errónea. Pues bien, el Grupo Municipal Democracia Orensana nos trae 2 soluciones. En cuanto a la primera, nosotros concordamos con la necesidad de intentar descargar de trabajo a este servicio utilizando las nuevas tecnologías y evitando en la medida de lo posible la burocracia redundante. Y en el segundo punto, está claro que mal está predicar austeridad y no llevarla a cabo, pero si además se perjudica a un servicio ya saturado, está peor. Nada más. Muchísimas gracias, señora García Lozano. Ten a palabra, por unos plazos 6 minutos, o señor Pomar Tesouro. Gracias, alcalde. Buenos días a todas y a todos. En primer lugar, gracias a Democracia Orensana por presentar una moción que entiendo que viene en aras constructivas, en aras de mejorar los servicios municipales de esta institución. Pero, por otro lado, también le tengo que decir a Democracia Orensana que discrepo un poco porque una vez que lees la exposición de motivos y ves los argumentos y ves lo que le da argumento a toda esta moción, pues tengo que poner en tela de juicio muchas afirmaciones que se hacen aquí. En primer lugar, no nos podemos olvidar cómo está este ayuntamiento y cómo estaba. En el pasado mandato, yo creo que hay gente en esta corporación que recuerda perfectamente las colas que había cuando se tramitaba
las instancias de la Universidad Popular. Todo el mundo lo recuerda. Eso se hizo un procedimiento telemático donde a día de hoy cualquier persona que quiera hacer las instancias de la Universidad Popular ya no tiene que venir al Ayuntamiento. Hoy, a día de hoy, en el Ayuntamiento de Ourense, otros programas que estamos desarrollando día a día, ya no hace falta venir a registro municipal para hacer las instancias. Y me explico, pongo por ejemplo todas las actividades que se están realizando en La Molinera, todas las actividades de los programas de empleo que están colgados en la página web, ya se puede hacer la solicitud online y en eso estamos trabajando. E intentar que la gente cuanto más pueda hacer las funciones administrativas desde casa, mejor. Pero también tenemos que ser sinceros y hablar las cosas como son. Hay una serie de programas donde hay una serie de datos protegidos, como son el tema de las actividades sociales, donde en esas instancias hay que tener un certificado de empadronamiento, ¿vale? Un certificado de empadronamiento que viene por la Ley de Protección de Datos protegido y se está trabajando telemáticamente dentro de los sistemas de información de este ayuntamiento para intentar subsanar ese concepto. Si damos subsanado ese problema que hay administrativo técnico, ojalá podamos que toda la gente de lo que es las instancias de los centros cívicos se pueda hacer online. Y eso es la máxima que queremos y es lo que buscamos. Pero también tenemos que ser consecuentes y saber las disponibilidades económicas y técnicas que tenemos, ¿no? Pero quiero ir un poco más allá. Hablamos de que aquí es un caos. Pues no hay ningún caos, señores, no hay ningún caos. Yo me pongo en contacto con el técnico, el jefe de negociado de Registro General, y tengo aquí el informe por escrito donde me dice lo siguiente, que en registro municipal, a 1 de julio del 2015, cuando tomamos posesión este equipo de gobierno, había 4 personas. A día de hoy, en registro municipal hay 4 personas, el mismo número de personas. Lo tengo por escrito, ¿eh? No es que yo lo esté inventando nada. Y sigo con el informe firmado por el jefe de negociado, que me dice que en el año 2015 hubo 94.826 entradas. Perdón, me equivoqué. 94.826 registros, de los cuales 64.307 entradas y 30.519 salidas. Entiendo que es uno de los negociados que más trabajo tiene en este ayuntamiento. Pero ojo, es un negociado transversal. Cuando infraestructuras tiene mucho trabajo, cuando educación tiene mucho trabajo, o servicios sociales tiene mucho trabajo, o promoción económica tiene mucho trabajo porque abren convocatorias, ¿a dónde viene todo el trabajo? A registro. Es transversal de todas las unidades administrativas de este ayuntamiento. Y sigo preguntándole al jefe de negociado sobre el grado y el nivel de cumplimiento del negociado. Y me dice, independientemente del personal disponible, todo o traballo realizado en las oficinas de Registro Xeral faise o día, non quedando nada pendente por o día seguinte. E le pregunto, queixas recibidas polo funcionamento do negociado, non constan queixas presentadas contra este negociado. Informe a 3 de novembro de 2016 do xefe de negociado de Registro Xeral. Sin máis, a primeira intervención. Gracias. Moitísimas grazas. Ten novamente a palabra por un espazo de 3 minutos o señor Pérez Jácome. Hola. Pumar me gusta porque utiliza la falacia del arenque rojo, que es la de utilizar otro argumento paralelo, distinto, que puede ser verdad, pero que desvía de la atención principal, la falacia del arenque rojo. Recuerdo una vez que yo estaba aparcando un coche y me dice un tío, ten cuidado que estás muy cerca de mi coche, cuando estaba aparcando. Y digo yo, no, es que el mío es diésel, tranquilo. No, pues es lo mismo, ¿no? La falacia del arenque rojo. Bueno, pues total, empezó utilizando esta falacia con lo de la Universidad Popular. Es que funcionaba fatal la Universidad Popular, como se hacía con el PSOE, y ahora funciona tal. Pero es que no estamos hablando de la Universidad Popular. Estamos hablando de las cosas que hay en el registro por otro tema, el tema de los cívicos. No estamos hablando de la Universidad Popular. No habló para nada del personal a su disposición.
que dijimos que estos habían pregonado, chuleado, que apenas iban a tener y que lo han cogido del Concello de Ourense, con lo cual no figura. Entonces no ha dicho nada de eso. Por favor, háblame de eso. ¿Por qué tienes a 2 personas a tu cargo y que las has cogido del Concello de Ourense? Entonces, esas personas que las has cogido del Concello de Ourense, ¿qué funciones han dejado de hacer? ¿Quién los ha reemplazado? Porque entonces esas personas estarían haciendo una función, ¿no? Entonces dime, esas personas ahora, ¿quién hace esas funciones? Se ha atrevido a decir... cualquier persona que ha estado en el Concello estos días sabe del caos tremendo y de las colas patéticas, como bien ha citado ahí Ledicia. Pero se ha atrevido a decir, que a mí me llama la atención, que había 4 personas antes y que hay 4 ahora y que está todo igual, porque había 4 antes y 4 ahora, que no ha quitado. Oye, una pregunta, ¿y cómo puedes saber eso de si había 4 ahora y hay otras 4 si no hay una relación de puestos de trabajo? La RPT no está hecho y resulta que no hay concordancia entre el puesto que hace la gente y lo que realmente aparece figurado en los papeles. Entonces, ¿cómo lo puedes saber? Porque me estáis diciendo que el Concello de Ourense es un caos. No se sabe la gente realmente en qué departamento está y qué función tiene que haber. Ah, pero ahora dicen aquí, no, es que hay 4 que dedican a eso. Y lo ponen en las nóminas. Está reflejado en la RPT. Porque para esto sí que tenéis muy claro dónde trabaja cada persona. Pero lleváis 1 año y pico con la RPT sin hacerla, ¿no? ¿Cómo se dice RPT, no? Lleváis 1 año y pico sin hacerla. Es que claro, esto es un caos que la gente realmente no se sabe cómo está, pero para lo que os conviene, bien que sí que sabéis dónde está, ¿no? Después me hace gracia porque utiliza lo mismo que Cuba y también lo mismo que utiliza incluso la Xunta de Galicia. Es decir, hemos hecho una evaluación y la gente está satisfecha. Claro, cuando tú tienes un sistema de monopolio, un sistema donde realmente no hay concellos para comparar, pues la gente te puede dar un grado de satisfacción de 7 y 8, cuando realmente a lo mejor lo pones con otro y te darían 1, si tuviera dónde comparar. ¿Me entiendes? Si solo existiera un piano en el mercado, ¿qué opina del piano? Todos te darían un 8, un 9, un 10. Es normal. Es la falacia de la única elección. Entonces dice, aquí no hay queixas. Después dice que no hay queixas, con lo cual se supone que el sistema funciona. Ese chiste lo utilizamos nosotros en comisión de sugerencias. Resulta que tenemos una comisión donde no llegan quejas y decimos, hombre, funciona todo de maravilla. Porque como no hay quejas... Lo que realmente no funciona es que la gente muchas veces no quiere hacer protesta. Está acoplando esto, jefe. Feedback. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra o señor Vázquez non, a señora Piñeiro, señora Piñeiro, Prada. É certo, non? O concelleiro Pumar saíuse completamente do tema falando da Universidade Popular, pero a cuestión non é esa. A cuestión é que hai colas infernais que non solamente as houbo no período de inscripción, e demostreino cunha imaxe de xullo, no período de inscripción das actividades dos centros cívicos, e que, ademais, o que vostede di contradí o que o alcalde dixo no pleno do 6 de novembro do 2015, no que Ourense en Común lle recrimina que houve un movimento que naquel momento eran de 2 persoas nun dos servicios e unha no outro. Agora Democracia Ourensana apunta que unha persoa máis, pode ser que dende o ano pasado ata agora moverase algunha persoa máis, e cando se lle di eso, o alcalde responde que gracias a esa reestructuración do servicio, é dicir, admite que houbo ese movimento, e que gracias a esa estructuración do servicio estamos por debaixo de 30 días no período medio de pago. Lle recomendo que se relean a acta do pleno 6 de novembro de 2015, o pleno do ano pasado, por estas datas, o ordinario do ano pasado. E ademais insistía o alcalde en que era algo de competencia de alcaldía e do grupo de goberno decidir e reestructurar o servizo como dictaminen. Entón, houbo esa reestructuración, asuman a responsabilidade e asuman a responsabilidade de que haxa un caos na planta baixa do Concello, bueno, tremendo, non? Tremendo. E que ademais agora nin sequera se cumpre o período medio de pago, que foi a resposta que recibimos naquel día. Entón, bueno, pois a incompetencia se multiplica. Moitísimas grazas. A señora García Lozano. Ustedes hacen máxima esa frase de la mejor defensa es un buen ataque, pero no siempre, señor Jorge Pumar. Lo que sí es cierto es que la Universidad Popular lo ha hecho bien esta vez, va telemáticamente, pero el resto no se ha hecho bien. Y no se está diciendo que sea del área que lleva usted, sino de otras áreas, porque los cursos de los centros cívicos nunca se llevaron como se llevaron ahora, porque el estar fuera de tiempo, las becas de comedor y de libros, tampoco se hizo a final de octubre, nunca. Entonces, ha sido un cúmulo de saturaciones, pero independientemente de eso, debemos de decir que lo que les ocurre a ustedes es que tienen poca coherencia y sintonía entre lo que dicen y lo que de verdad quieren hacer. Ese es el problema.
que venden una falsa austeridad, que prometen una serie de cosas que después no cumplen. No cumplen. Y nosotros no tenemos más que ir al relatorio para sacárselos. Ese es el problema. No es que todos los servicios estén haciéndose mal, sino que determinados servicios no están bien. Y cuando además usted dice que el jefe de servicio dice que independientemente, efectivamente, se está llevando el trabajo, independientemente que estamos sin personal, efectivamente, claro que hacen el trabajo. Los funcionarios lo hacen, o que estén bajo mínimos, o que estén bajo presión, pero claro que lo sacan, claro que lo están sacando. Por lo tanto, también me gustaría que me aclarara cuántas dedicaciones exclusivas llevan. 6, ¿verdad? Nada más, gracias. Muchísimas gracias. Ten a palabra o señor Pumar Tesouro. Un segundinho, perdón. Denlle voz de novo ao señor Pumar Tesouro, por favor. Ten vostede a palabra. Muchas gracias, alcalde. En primer lugar, tengo que felicitar a los grandes funcionarios que tiene esta casa. Eso en primer lugar. Porque independientemente de la carga de trabajo de diferentes unidades administrativas, el trabajo sale. ¿Vale? Señora García Lozano, habla de dos cosas, de falsa austeridad y habla de personal eventual. Pues vamos a hablarlo. Mire, nosotros somos un gobierno serio y austero. Se lo explico. Nosotros presentamos un plan de reestructuración de dependencias municipales donde estábamos pagando alquileres en bajos que no eran propiedad municipal, teniendo locales municipales vacíos. Que eso va a suponer un ahorro de 187.000 euros al año y en este mandato 750.000 euros. Pero como me habla usted, señora García Lozano, de más datos, pues yo le digo, mire, el equipo de gobierno, este equipo de gobierno es un 45% más económico que el pasado equipo de gobierno, con un alcalde y 6 dedicaciones exclusivas. El pasado equipo de gobierno tenía un coste de 777.000 euros al año, este 428, lo que dije, 45% más económico. Y como habla de personal eventual, pues hablamos de personal eventual. Mire usted, ustedes cuando gobernaban aquí tenían 12 personas de personal eventual, 12. Nosotros tenemos 6, lo que supone un 48% menos en coste anual de personal eventual. Ustedes era un coste de 426.000 euros y nosotros son 217.000, un 48% menos. Y no le voy a decir los puestos que tenían ustedes, que hasta tenían un chofer de alcaldía como personal eventual. Pero no voy a entrar ahí. Y como hablamos de demagogia y hablamos de más datos, pues también hay que... Para eso están los datos. El Ayuntamiento de Coruña, ¿saben ustedes cuánto personal eventual tiene gobernando por Marea Atlántica? 16 personas. El equipo de gobierno, 16. Nosotros, con 10 concejales, 6. Concello de Vigo, del mismo signo político que ustedes. Equipo de gobierno, 13 personas eventuales. 13. Ayuntamiento de Lugo, mismo signo político que ustedes. 9 personas. Personal eventual del equipo de gobierno. Ayuntamiento de Santiago, también, Compostela Berta, 8 personas del equipo de gobierno. Nosotros tenemos 6. 6. Y no hablo por hablar, hablo con datos, con números y, como bien decía el alcalde anteriormente, y a veces hay cosas que vendemos a usted. Moitísimas grazas, señor Pumar. Señor Pumar, unha vez rematado a quenda, se non me equivoco, pasamos á votación da moción tal cual foi presentada, non habendo ningunha emenda presentada. Moción do Grupo Municipal de Democracia Orensana relativa a reducir a carga de traballo así como a reincorporación do persoal nos negociados de estatística e rexistro do Concello. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Polo tanto, apróbase esa moción con 17 votos a favor, 10 en contra e 0 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, moción do Grupo Municipal de Ourense en Común de apoio á proposición de lei para a aplicación de medidas urxentes en materia de réximen local presentada no Congreso dos Deputados. Ten a palabra,
por un espazo de 6 minutos. A señora Piñeiro, ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Estaba repasando agora mesmo a ver se me vai dar tempo de dicilo todo. Recortarei polo camiño. Bueno, esta moción parte da necesidade das entidades locais e da oportunidade que ademais brinda un momento político favorable nas Cortes, non? Como decía, esta moción estáse presentando e aprobando noutros concellos, ademais nos términos en que se está presentando aquí por dúas cuestións claras. A primeira, pola necesidade de derogar a Lei Montoro, dada a asfixia dos concellos, que están a sufrir os concellos e que ademais o Goberno recoñeceu en varias ocasións. A segunda, polo pertinente do momento. Agora mesmo esta iniciativa está en mans do Goberno actual. O pasado 21 de outubro publícase no Boletín Oficial das Cortes que se admitía a trámite pola Mesa do Congreso e que lle daba traslado ao Goberno nos términos que establece o regulamento. Logo, pois, o momento de presionar é agora. O momento de pelexar polos dereitos dunha cidadanía que precisa dun concello dotado de maneira suficiente con recursos para as súas necesidades é agora. En que nos afecta no concreto a Lei Montoro? Fundamentalmente, na dotación de persoal, e é curioso porque este pleno é un exemplo. Levamos varios puntos falando desta cuestión, non? Durante anos, a taxa de reposición de efectivos por mor destas reformas austericidas legislativas estivo ou ben no 0% ou no 10%. Que quere dicir isto? Que se xubilaban traballadores das administracións e non se repoñían ou se repoñía un 10% dos que se xubilaban, non? Facendo unha merma e un adelgace do que é toda a institución. Por esta razón, un dos grandes problemas deste e de outros concellos é a falta de persoal e os temas a debate, pois, como decía, neste pleno é un exemplo. Por exemplo, falamos do PERI de Seixalbo, non? É unha cuestión que chegou a esta situación porque os técnicos deste concello se ven sobrepasados e o personal de urbanismo nomeadamente. En este tema e noutros, por exemplo, a cuestión do cárcere. Os técnicos de urbanismo dan a sensación de que sempre van correndo detrás dos temas se non chegan a tempo porque non está o servicio dotado coas medidas que ten que ser. Un mes e medio de lista de espera para a primeira valoración da traballadora social aínda estando nunha situación de emerxencia e urxencia. Logo o Goberno é verdade que fai movementos para paliar esta situación, igual que fixo co tema de estadística e rexistro, e deixa en descuberto outras áreas. En o que ten que ver coas traballadoras sociais, moveu traballadoras sociais do Servizo de Axuda no Fogar e Atención á Dependencia para a atención primaria e entón quedaron descubertos uns por outros para que a lista de espera da atención primaria non cantase tanto. Policías e bombeiros baixo mínimos. Temos policías que traballan en patrullas unipersoais. Isto quere dicir que van sós pola rúa, cando isto é contrario a calquera normativa de seguridade dos policías. Os bombeiros non se lles deixa coller vacación segundo o acordo regulador porque en 10 anos pasaron de 72 bombeiros a 52. 20 bombeiros menos prácticamente dende que comezou a crise e por esta crise comezaron as medidas de austeridade, é dicir, todo está encadenado. Se pensamos que a crise apagamos as traballadoras, sobre todo no encarecemento da vida e na precarización das condicións laborais, eso é certo, non nos equivocamos, pero pagamos a crise e máis a corrupción dos gobernantes, porque fixadevos, estas medidas de austeridade veñen porque houbo gobernos que adquiriron débedas financeiras moi altas, gobernos municipais, e moitos deses gobernos municipais agora están perseguidos pola corrupción. Por exemplo, o mandato de Rita Barberá no Concello de Valencia, un dos máis endebedados, dun concello dos máis endebedados de todo o Estado español. Ben, pois por esas débedas financeiras altas que veñen das súas actuacións corruptas, aparecen agora as medidas de austeridade que pagamos entre todas, non? Entón, como a pagamos? Fundamentalmente na destrucción dos servicios públicos e no desmantelamento paulatino das institucións públicas, non? E podemos falar de máis servicios deste concello, tesourería, persoal, como falamos aquí, de servicios xerais e estatística, pero polo de agora só falamos das deficiencias de persoal que provocaron estas medidas de austeridade. Pero que pasa co teito de gasto? Que pasa cando se xestiona de tal maneira que un concello lle sobra diñeiro, é dicir, ten un remanente? Pois pasa que non o pode gastar. Non pode facer nin investimentos nin calquera gasto de interese público
porque te dicen só podes gastar 100, aínda que teñas 200. E, mentras tanto, estamos rodeadas de infinitas necesidades, non? Esta é a realidade. Queremos que o Concello se posicione, que o Concello presione para que se sume a esta derogación desta lei crucial no momento xusto de agora, no momento xusto en que presentamos esta cuestión, porque está a debaste, está en riba da mesa e estamos sufrindo neste Concello constantemente as consecuencias desta legislación. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra o señor Vázquez Barquero. Bos días de novo e gracias pola atención. Ben, o noso posicionamento sobre a Lei Montoro sempre foi moi claro. Para nós, esta lei é un auténtico despropósito. E é un auténtico despropósito porque supón unha agresión fragante ás diferentes administracións públicas e especificamente aos concellos. Porque, como todo o mundo sabe, a Lei Montoro parte de un prexuicio injustificado, que as corporacións locais non saben gastar, que as corporacións locais se endebedan crónicamente. Pois falso, falso e rematadamente falso. Son os concellos deste país os que históricamente no seu conxunto cumpre mellor o desexable rigor financiero. E máis, incluso despois de que se promulgase esta lei, evidenciase que os que mellor cumpren os seus preceptos financeiros son precisamente os concellos deste país. Non son nin as comunidades autónomas, nin, por suposto, é o Estado español, o goberno do Estado. Pero que non imos máis alá. O recorte de competencias aos concellos tampouco se xustifica. E non se xustifica, entre outras cousas, porque vai en contra do principio de subsidiariedade, que, como todo o mundo sabe, é un principio defendido e mantido nos foros europeos nos que participa este país. Principio que se sintetiza en que os servicios aos cidadáns deben prestarse por aquelas administracións máis próximas a eles. Polo tanto, por que non vai poder prestar un servicio un concello cando ten recursos económicos e cando ten recursos técnicos? Por que non? Non ten ningunha lógica nin o recorte de posibilidades de gasto nin o recorte de competencias. E máis, o reparto de competencias que establecen as normas do Estado neste sentido é absolutamente absurdo. Resulta que un concello con 5 millóns de habitantes non pode levar adiante algunhas desas competencias, mentras unha comunidade autónoma con 500.000 habitantes ou menos, polo tanto, con menos capacidade financiera e con menos capacidade técnica, sí pode levar esas competencias. Absolutamente absurdo. E que para nós evidencia que, no fondo, o que pretendía a lei era outra cuestión. Era simple e llanamente adelgazar a actividade dos concellos, adelgazar a actividade do sector público, do que forma parte sustantiva as corporacións locais, e os municipios, e os concellos, e as provincias. Evidentemente, para qué? Pois claro, se mermamos o sector público, hai un sector privado que se ve beneficiado. E aí está toda esa dinámica de externalización de servicios nas que os concellos se veron obrigados a entrar. Con respecto á moción, señores de Ourense en Común, descoñecemos esa proposta de lei da que vostedes falan, pero non só a descoñecemos nós, é que tamén a descoñece a Federación Española de Municipios e Provincias, órgano de coordinación e debate dos concellos e provincias deste país que leva meses e anos traballando nesta cuestión, traballando na defensa dos intereses e competencias das corporacións locais. E máis, tanto a FEN, a Federación Española, como a Federación Galega teñen comisións creadas, comisións mixtas creadas para traballar neste eido. E pola información que eu teño, a próxima semana, a vindeira semana, precisamente vayan a presentar
unha proposta ao Goberno da Xunta de Galicia. Con todo o respeto do mundo, a nós parecenos que esta moción é a moción, dende o punto de vista político, evidentemente, oportunista. É oportunista. Propón unha liña de traballo que vai ao marxen, que vai en contradición con outras desenvolvidas neste país nos foros onde se teñen que desenvolver precisamente as liñas de traballo que afectan os concellos, que son tanto na FEN como na FEGAM. Por lo tanto, nos, con todo o dor do corazón, ímonos a abster ante esta moción. Moitas gracias. Moitísimas grazas, señor Vázquez Barquero. Ten a palabra o señor Pérez Jácome. Tenlle voz al señor Pérez Jácome. Ten vostede a palabra. Hubo un momento de la intervención del PSOE en el que pronunció tres palabras: competencia, administración locais, dixo. Competencia e administración locais. Pois precisamente de eso se trata. Esta moción, nós non temos competencias. Por enésima vez, un partido volve a traer aquí unha moción con carácter electoralista e de debate, que realmente es un debate, el que dijo Ledicia, precioso. Todos estos debates son realmente maravillosos, pero que es un absurdo y una tomadura de pelo debatirlos aquí porque nosotros no tenemos competencia. Ni siquiera la Xunta tiene competencia en esto, es competencia del Estado español y del Parlamento. Decía Ledicia que tenemos que presionar de esta forma, o sea, presionar. ¿Tú te crees que llegándole una carta del Concello de Ourense de que lista cambiar la ley Montoro es presionar o se van a escojonar de risa? Es realmente absurdo. Luego dicen también que aunque no es competencia de la administración local, siempre suelen decir, los de Ourense en Común y también decían los del bloque, es algo que afecta a los orensanos. Hombre, también lo que hace la NASA afecta a los orensanos y no vamos a hacer ninguna moción instando a la NASA a hacer algo, ¿no? Una tomadura de pelo estas mociones que no son de competencia del Concello de Ourense y ni siquiera vamos a votar en contra, nos abstenemos en estas mociones. Muchísimas gracias, señora Ana Morenza. Un segundo. Señora Fernández Morenza, tenga palabra. Buenos días a todos y a todas de nuevo. Vaya por delante que este Gobierno está de acuerdo en parte con lo que ustedes establecen en la moción, pero entendemos que hay que establecer una serie de puntualizaciones a lo que ustedes dicen. En primer lugar, no debemos olvidar el momento coyuntural en que la denominada Ley Montoro fue promulgada. Estábamos pasando por un momento de fuerte crisis económica que obligaba a tomar medidas para poner fin al incremento del endeudamiento de los concellos, no solo porque perjudicaba la economía global, sino porque también perjudicaba a los propios proveedores de los concellos, que veían que a pesar de realizar los trabajos para las administraciones, no podían cobrar porque éstas no tenían medios para hacer frente a esos pagos. Estas medidas lo único que pretendían era lograr una estabilidad presupuestaria que impidiera a los concellos continuar con el grado de endeudamiento existente. Es cierto que las medidas pudieron resultar poco atractivas. En estos momentos nos encontramos ante una nueva tesitura económica, en la que probablemente la Ley de Estabilidad Presupuestaria pueda provocar que concellos con sus cuentas saneadas, como es el caso de Ourense, se vean perjudicados por dicha ley, al tener medios económicos, como han dicho todos, y no poder emplearlos libremente. Es por ello que este grupo municipal ha presentado la enmienda correspondiente a su moción. Entendemos que el Estado debe de crear una ley más equitativa, en la que las entidades locales que cumplen con los requisitos no se vean perjudicadas por aquellas entidades que no cumplen. Para ello es necesario la redacción de una nueva estructura y régimen jurídico de las administraciones locales, tal y como ustedes establecen en su moción. También es necesario que la Xunta redacte una ley de haciendas locales de Galicia que garantice la autonomía y la suficiencia financiera de los concellos gallegos, algo que también ustedes establecen en su moción. Entendemos que es necesario tanto la Xunta como la FEGAM que soliciten una reforma del sistema de financiación local, que tenga en cuenta una serie de criterios que son inherentes a la comunidad gallega, como es el propio avejentamiento de la población. Y lo que está claro, necesitamos más recursos, por lo que deberían proporcionárnoslo. Es por ello que solicitamos que acepten nuestra enmienda y voten a favor de la enmienda. Muchísimas gracias, señora Piñeiro. Empeza a segunda quenda. Ten vostede a palabra. Bueno, vou ir por orden. Primeiro, o Partido Socialista, se non coñece a proposta de lei, é porque non quere, porque está publicada inteira no Boletín Oficial das Cortes e dende que lle chegou a moción ben podía tela lido a proposta para tomar unha iniciativa. Non é unha moción oportunista, porque non estamos ademais en ciclo electoral, é unha moción oportuna, porque se está a debatir neste momento. E se queremos facer presión, que mellor que agora, non?
Democracia Orensana di que non insta, bueno, xa instou máis dunha vez aquí neste Concello. E ademais creo que sí que é útil que este Concello presione. Por qué? Porque un Concello gobernado polo Partido Popular que se posiciona en contra dunha lei do seu propio partido, bueno, non é unha cuestión baladí dende o noso punto de vista, é unha cuestión notable e estratégica. Argumenta a concelleira Morenza que esta medida de austeridade estableceuse no marco da crise, certo, porque había certos concellos endebedados nese momento, pero que a cuestión, a plantexei na exposición, os concellos dos máis endebedados do Estado español están xustamente o Concello de Valencia de Rita Barberá e o de Madrid de Ana Botella, quero dicir, concellos golpeados pola corrupción e o desfalco. Entón, claro, de onde ven a débeda financiera destos concellos? Pois probablemente dunha mala xestión do propio Partido Popular que agora estamos pagando todas a vez. No referente á emenda presentada, non a imos aceptar porque fala en abstracto, fala de que hai que xuntarse a falear, facer consensuadamente, escoitando a todas as entidades local. Bueno, nós falamos no concreto. Hai agora unha proposta de lei sobre a mesa, sobre a mesa do Congreso non, agora mesmo xa pasou ao Goberno que se vai a debatir nas Cortes. Está esa proposta de derogación da lei 27/2013 e ou estamos a favor de que se derogue ou non estamos a favor. E sería moi interesante que este Concello se posicionase se está a favor de que se recuperen os servicios ou se sigue querendo e apostar por unha lei que quita servicios, que adelgaza a administración. A pregunta é meridiana. Están vostedes a favor da lei Montoro? Farán vostedes algo con certa repercusión ao respecto? Ou que o que ocorre? Agora teñen unha oportunidade que van deixar pasar para que se derogue esa lei, se é que vostedes que se pronunciaron públicamente, ademais o alcalde, nomeadamente se publicou hai poucos días nunha radio facendo un alegato en contra, pois se vostedes están en contra, fagan un xesto de valentía defendendo os cidadáns deste Concello. Moitísimas grazas, señora Piñeiro. Ten a palabra o señor Vázquez Barquero. Sí, doña Ana Morenza, hombre, que a estas alturas vengan ustedes diciendo que hay que modificar la ley porque hay corporaciones que cumplen y otras que no cumplen, ya lo sabían ustedes desde el principio. Lo sabían ustedes desde el principio. Porque si el problema era el endeudamiento, ¿por qué no se puso un porcentaje de endeudamiento más bajo? Y lo que se recortó fue el gasto. Eso no tiene ni pies ni cabeza. En el fondo, ustedes aprovechaban que el Pisuerga pasaba por Valladolid, es decir, las recomendaciones de la Unión Europea, para adelgazar el sector público de este país. Que era de lo que se trataba, no se trataba de otra cosa. Pero claro, ahora se han encontrado con que aquí paga la factura todo el mundo. Propios y ajenos, ajenos y propios. Por lo tanto, bueno, ya fue cumpliendo su objetivo y ahora la vamos derogando. Doña Ledicia, eu cando digo que a lei é descoñecida, ou a súa proposta, é porque o é. Porque está agochada no Parlamento Español. Porque sí, hai foros de debate, vostedes son, déixeme falar, vostedes son moi amigos de debatir, vostedes son moi amigos de que haxa transparencia. Pois o foro para debatir isto, unha reforma da lei de facendas locais e unha reforma das leis que estrangulan os concellos é na Federación Española de Municipios e Provincias e é na FEGAN. É aí o foro, e aí era onde vostedes lle tiñan que haber dado publicidade a esta proposta, pero non a fixeron. Por que non a fixeron? Porque vostedes están ao que están. Se non vostedes aquí, si os seus representantes en Madrid. Existen unhos foros onde se debaten as cousas que teñen que ver con municipalismo, e vostedes non os utilizaron. E claro, non os utilizaron a propósito, non é por descoñecemento. E máis, reitérolle o de oportunismo. Vostedes teñen un representante, como mínimo, na comisión mixta que na FEGAN está a debatir esta cousa. Sin embargo, plantexan unha vía alternativa. Para que? Para sacar un rédito político, a mellor non a presente, pero sí a medio ou longo prazo. Faremos algo? Claro, seguir os canles extravecidos, seguir o traballo que se está a desenvolver na FEN e na FEGAN. Ese é o que imos a facer nós.
E por suposto que estamos en contra da lei, non o vamos a reiterar máis veces. E iso de que non debemos de deixar pasar a oportunidade está no traballo que se fai en conxunto entre todas as institucións, entre todas as forzas políticas, nos foros de debate pertinentes. E non iniciando un procedimento por libre, como fan vostedes no Congreso dos Diputados. Ou nos achegamos a falar e a debatir e a plantear estrategias conxuntas, ou senón nunca chegaremos a ningún sitio. Moitas gracias. Moitísimas grazas, señor Vázquez Barquero. Ten a palabra o señor Pérez Jácamo, si desea ou non. Sí. Señor Pérez Jácamo, ten vostede a palabra. Sí. En lógica se suele decir que es más difícil refutar que esgrimir una falacia, ¿no? Y refutar es más difícil, aunque se tenga razón. Hay que hacer más esfuerzo mental, más energía. Y es un poco lo que ahora recurrió aquí a ella perfectamente. Le dice que sabe muy bien cómo es este tema. Dice, nosotros ya hemos instado. O sea, vamos a ver, lo hemos dicho muchas veces, se ha hecho una falsa analogía. Nosotros instamos cuando son temas de Orense. Si efectivamente eso no sirve para nada, no es competencia de aquí. Por ejemplo, nosotros instamos cuando es de que Orense no quede discriminado con la Universidad de Orense. Hemos discriminado en temas que son principalmente temas exclusivos de Orense. Pero cuando no son temas de Orense, es absurdo instar al gobierno español porque claro, si listas de un tema de, por ejemplo, cuando fue la Ribeira Sacra, nosotros no queríamos que en la Ribeira Sacra se hiciera allí una presa en la que se le vayara el agua y se volviera a tirar para conseguir energía destrozando la Ribeira Sacra. Entonces es normal que el Concello de Orense se posicione en contra, porque es algo de Orense. Pero algo que es del tema de todos las ciudades de España, la ley Montoro, que afecta a los españoles, que no es típico de Orense, instar nos parece ridículo. Entonces, claro, nosotros estamos en contra de instar cuando es un tema de la nación española que ya está el Parlamento español. Si fuera instar de un tema de Orense, sería como una especie de manifestación, clamar, pues bueno, puede estar bien. Ahí podemos aceptarlo. Un tema muy exclusivo de Orense, pero no algo que es un tema nacional. Un tema nacional nosotros no instamos y no queremos perder el tiempo debatiendo este debate aquí. Muchísimas gracias, señor Pérez Jácome. Últimos 3 minutos para la señora Fernández Morenza. Buenos días de nuevo. Lamentamos profundamente que no acepten la enmienda. Con respecto a esa proposición de ley de la que ustedes hablan en la moción, que usted ha hablado en su primera intervención, que ha hablado en su segunda intervención, nos remitimos a lo dicho por el señor Barquero. No nos consta esa proposición de ley. Y también le remitimos, tal y como establecemos en la enmienda, y tal como le dijo el señor Barquero, porque yo muchas veces estoy de acuerdo con él, a la FEGAM. Vayan a la FEGAM, hagan sus propuestas y será la FEGAM quien represente. Con respecto al señor Barquero, la situación cuando se promulgó esa ley no es la misma que la situación de ahora. Y eso creo que no lo puede discutir absolutamente nadie. Nosotros establecemos en la enmienda lo que consideramos que podemos hacer y con lo que estamos de acuerdo. Y entendemos que la equidad es una de las circunstancias que debe de estar presente en la ley. No implica que en su momento no estuviéramos de acuerdo con que se aplicara la equidad, por supuesto que lo estaríamos exactamente igual, pero entendemos que ahora más que nunca, porque esa situación ha cambiado de cuando se promulgó a cuando no se promulgó. Nada más. Muchísimas gracias. Pasamos, por tanto, a votación. En primeiro lugar, da emenda. Unha vez que non a aceptan, pasamos a votar en primeiro lugar a emenda tal cual foi plantexada. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Por tanto, queda aceptada a emenda con 10 votos a favor, 3 en contra e 14 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa á reordenación de espazos urbanos da zona de Os Remedios. Por espazo de 6 minutos ten a palabra... Sí, denlle palabra, por favor, Domingo. Señor Castro Sotelo, ten vostede a palabra. Buenos días a todas e a todos. Buenos días, señor alcalde. Pido disculpas porque desde onte á tarde collín gripe, estou cunha afonía, tiño un pouquiño de fiebre e a ver se podo explicar isto un pouquiño. Vamos a ver, a Democracia Ourensana xa levou esta moción no pasado mandato e o Partido Socialista unha similar fai uns cuantos meses. E agora nós pedimos a reordenación do entorno do pabellón dos Remedios. En primeiro lugar, pedimos que se faga, que isto xo explicou moi ben o señor Rei,
que se faga un parking soterrado debaixo das canchas exteriores do pabellón dos Remedios, con dous accesos, un por a Rúa Pardo de Cela e o outro por a Nacional 120, que é a carretera que vai a Ourense, Monforte e Ponferrada. O centro comercial, que xa leva moitos anos, o da Pontevella, xa ten estes dous accesos por arriba e tamén por abaixo por a carretera. Este acceso creo que é necesario porque aquí para esta zona, a zona dos Remedios, viñeron varios organismos como é o Estudgado, vai a funcionar agora próximamente o Centro de Salud, vaise a facer o edificio da Confederación Hidrográfica e xa está o Instituto de Estadísticas na calle dali, que queda ali ao lado deste entorno. Entón, esta zona está xa moi saturada de circulación e se todo a circulación que viñera a aparcar o parking este tendría que meterse ou ben por a calle Sai Díaz os da zona de Velle, da Lonia e por o outro lado por os de Vista Hermosa, o Pino e toda esa zona, entón sería un caos da circulación. E nós o que propoñemos tamén, se é posible, e se fora necesario, iso dependería da demanda que tuvera esta primeira fase, facer unha segunda fase, tamén soterrada, a continuación deste, debaixo do campo de fútbol dos Remedios. Pero isto, se fora posible, e se os técnicos o consideran oportuno, sería para facer unha segunda fase, ou unha terceira, etc. E logo, o segundo punto sería a unificación e revestimento das fachadas do pabellón de deportes, sobre todo a fachada principal, que esta xa tuvo varias ampliacións desde que se fixo o edificio. Entón, cada modificación que había aí, como foron os anexos para ir ampliando o centro, pois as fachadas non quedaron moi uniformes. Entón, pedimos un novo revestimento, a unificación das fachadas, porque tamén a fachada principal está a frente á Ponte Romana e tendría que con un diseño que fora co entorno e tendo en conta, por supuesto, a Ponte Romana. E sobre este parking, sobre o parking, o que está que vai soterrado debaixo das canchas exteriores do pabellón, aquí pedimos que se faga unha gran plaza aberta, con mobiliario urbano, e que empezara xusto onde a fachada do edificio, e podendo ser o máis próximo á Ponte Romana. E nesta plaza tamén exigimos ou pedimos que se fixera unha zona con un parque para xogos para nenos e, se fora posible, a integración do terreno e da capela dos Remedios tamén en este entorno. Eu precisamente xa fun falar ao Obispado, preguntar de quen era a propiedade, e eles me pediron que en principio, que lle parece ben, pero que fixéramos unha solicitud por escrito e con un pequeniño proxecto, pois como quedaría, e logo que xa se falaría. Entonces, isto tendría que ser a plaza completa con todo o entorno, consensuado co Obispado e con patrimonio. E logo, pois, aquí teríamos tamén este espacio, que é unha das zonas turísticas de Ourense, e, volvo a repetir, tendo en conta a Ponte Romana, do outro lado está a Ponte do Milenio, e todo o entorno. E tamén sería ao mesmo tempo, desde esta gran plaza que se fixera, que tiña que ser con un diseño bonito, a fachada e todo incluído, tamén é o acceso a partida
e chegada da xente que tanto da xente que somos aquí de Ourense como a xente que viña de fora por o paseo termal, porque aí é onde a maioría sale onde o pabillón, entre o pabillón e a Ponte Romana, entonces que este entorno estuvera todo incluído na plaza. Moitísimas grazas, señor Castro, señor Vázquez Mato, por Ourense en Común. Grazas, alcalde. É unha mágoa que non este a concelleira na Morenza, porque quería simplemente decirlle que claro que a situación cambiou. Agora mesmo, os alcaldes deses concellos que nos levaron á situación actual, moitos deles, como Rita Barberá, están precisamente nun xulgado. Eso é o que cambiou, non? Agardemos que siga cambiando nesa liña. A propósito da moción que presenta a Democracia Ourensana, eu, como no fondo xa viña de atrás, é un tema que ven de atrás, en concreto no pleno do 1 do 4 deste ano, eu lembrome naquel pleno que defendeu de feito o señor Prol Sobrado, o concelleiro de Democracia Ourensana, a que dende aquí queremos facer un recoñecemento público e aberto que é o único dos que estamos na corporación que está seguindo a técnica do bigote e do November, que a mí me gustaría que despois vostede a presentara, porque seguramente moitos dos concelleiros que estamos aquí non saben o que está representando ese bigote e eu convido a que o explique. Decía o señor Prosobado naquela moción que isto recordaba un pouco a película, aquela fantástica película de Bill Murray, que era o do Día da Marmota, a película chamábase Atrapado no Tempo, pero que era unha repetición constante do mesmo tema. E, en realidade, non lle faltaba razón, porque pasaron 7 meses, e eu creo que cada mañá o alcalde, cando se levanta, máis o alcalde seguro que se levanta moi cedo, a 6 da mañá, como Bill Murray, cando sonaba o despertador, seguro que o alcalde empeza a pensar: hai que aprobar o plan xeral de ordenación municipal, hai que aprobar a RPT, hai que solucionar o problema dos colectores soterrados, hai que solucionar o problema da Praza da Ponte, hai que solucionar o problema de aparcamento nos Remedios, hai que, non? E os días vanse repetindo unha e outra vez, non? E eu creo que este tamén é un deses hai ques, non? Naquel pleno, hai moitos hai ques. Temos que non socialice o goberno, que nós non estamos formando parte del. Naquel pleno falábase de avanzar na construción dun aparcamento nesta zona. Nós somos coñecedores, falámoslo cos técnicos municipais, dos problemas que supón un aparcamento naquela zona. De feito, o noso argumentario naquel pleno foi o de non posicionarnos a favor ata que todos os informes foran favorables, porque estamos dentro da área de protección dun ben de interese cultural, como é a Ponte Romana, porque estamos dentro da zona de fluxo dun río como é o río Miño, e necesitábamos informes pendentes da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, non? E, obviamente, sin informes favorables, Ourense en Común non iba a posicionarse, a lo menos de momento. Aínda que concordamos de pleno co que propón Democracia Ourensana, co que propuña naquel momento o Partido Socialista e incluso unha emenda do propio Partido Popular, que é necesario dotar de aparcamento a esa zona, polo Parque dos Remedios, polo Xulgado, o novo centro de saúde do Couto, etc. Pero ben, nós facemos unha proposta, e é seguir o que facía Bill Murray naquela película, non? O que facía Bill Murray naquela película era, como o tempo se repite, pois vamos a aproveitalo. Bill Murray naquela película o que facía era aprender francés, aprender a esculpir, relacionarse, namorarse, non? Obviamente, nós non podemos facer isto, ou alo menos non a este respecto, pero sí que podemos facer outras cousas, e é aproveitar o tempo. Mentras non se vai avanzando no ordenamento, mentras os informes están pendentes, mentres os anteproxectos que sabemos que existen a propósito do aparcamento nesta zona vanse desbloqueando, digamos que mentres a xestión vai avanzando, nós facemos unha proposta e o repetimos moito, e é o de copiar. Sei que ao señor Pumar non lle gusta moito este concepto do Creative Commons, pero o de copiar e replicar aquilo que funciona en outras cidades para nós é esencial. Nós naquel pleno puxemos esta imaxe, é a imaxe da entrada de Pontepedriña, como estaba antes en Santiago de Compostela e como está a día de hoxe. Unha actuación nimia, é dicir, unha actuación con 3 euros, que é a cheirar isto, xabre, etc. Non se fai absolutamente nada, non é un gasto nada grande. Ben, pois propoñemos que mentres esta Día da Marmota se repite ad eternum,
este espazo que xa está actuando actualmente como aparcamento disuasorio se habilite para tal e incluso o propio acceso ao centro por debaixo que xa hai coches aparcados a día de hoxe se habilite para tal. Para que? Bueno, pois para aproveitar o tempo do Día da Marmota e aprender francés, esculpir xeo e demais. Sobre a nosa posición de voto, insistimos, concordamos de pleno coa moción, concordamos de pleno coa iniciativa, pero nos absteremos ata que teñamos eses informes favorables ou ata que se solucione esa situación de desbloqueo tanto a nivel de patrimonio, porque está dentro da área de protección dun BIC, como da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, porque eu poño enriba da mesa. Eu creo que esta cidade debería de aprender o que aconteceu co parking soterrado do centro comercial que está á beira do río Miño. Eu lembrolles aquel inverno no que a auga subía polo segundo soto. Non pasa nada ata que pasa. Non pasa nada ata que pasa. Entón, sexamos un pouco serios, e eu creo que aquí isto debería imperar, e agardemos un pouco a que se solucione este problema e que estén estes informes. E a propósito da emenda do Partido Popular, a mí só me queda decirles unha cousa, e é que se queren ter orzamentos, deberían presentar un orzamento, porque meterlle a coletilla a cada moción que venga a este pleno que haya unha modificación orzamentaria, ben, pois eso non se pode soster no tempo. Entón, presenten uns orzamentos e teñan unha liña de goberno propia. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Vázquez Mato. Ten a palabra o señor Rei. Bos días de novo a todos e a todas. Falar despois de Martiño e a súa brillantez expositiva sempre é un problema, pero vou intentar condensar o marxe do fondo e a concordancia que teñen nos argumentos o que nos fixemos no pleno de abril deste ano. Evidentemente, esta moción, efectivamente, como pasaba no Día da Marmota, repítese constantemente ao largo do tempo nos últimos anos. Isto é así. Ainda que teña diferentes variables, ao final o fondo da cuestión sempre é a mesma, é dicir, que fai falta un aparcamento na zona dos Remedios. Entón, evidentemente, nós non podemos opoñernos a esta moción porque simplemente estamos de acordo. Naquel momento, unha emenda que nos parecía pertinente, creo que do Partido Popular, e aceptamos, se non lembro mal, na que se falaba que estábamos pendientes da nova lei 2016, do solo de Galicia, así mesmo quedaba a expensas dun informe de viabilidade económica e a consecución de autorizacións pertinentes. Bueno, parecíanos unha emenda correcta, efectivamente aceptamos. E hai algo que di na exposición de motivos de Democracia Orensana que me parece moi interesante, que di, en definitiva, porque creemos que é o momento de dar nuevos pasos e concretar acciones. Claro, o problema de fondo é este, é dicir, que levamos 7 meses e non se deron ni un solo paso, ni se concretou ninguna acción. Sabemos que é unha obra complicada, sabemos que non é unha cuestión de que de un día a outro vai a aparecer un aparcamento soterrado nesa zona. O que sí que creemos é que hai que ter, por lo menos, voluntad política de intentar avanzar. E aí sí que penso que o Partido Popular durante estes 7 meses non se lle espera para nada ningún tipo de acción, porque non, al menos eu non teño conocemento de nada. Ao mellor, logo na réplica, si se me informa de que houve algún tipo de actuación. En todo caso, o que ven a pedir a construción de aparcamento ampliado co acceso en Pardo de Cela e Nacional 120 é razonable, a integración urbanística da Capilla dos Remedios co entorno tamén parecía razonable, a fin de contas é un equipo religioso que está ao lado dun equipo deportivo, cual de por sí poder integrar este entorno parecería bastante razonable, unificar e revestir as fachadas tamén parece razonable. Supoño que todo isto estaría, como ben decía Martiño ao final, suxeito non tanto a unha modificación de crédito, sino a aprobación dun orzamento pola vía ordinaria que novamente repetimos que levamos ano e medio e tampouco sabemos nada de que exista ese orzamento e a posibilidade, ainda que xa dicir que non do grupo de oposición, ainda que xa a posibilidade, xa non pedimos outra cousa. Tamén decíamos naquel pleno do mes de abril que non partíamos de cero, é dicir, había un informe dun técnico da casa que facía un estudio das posibilidades de ubicar un aparcamento no entorno da zona dos Remedios. Ese estudio, que se había feito na nosa época cando gobernaba o Partido Socialista, contemplaba 3 opcións. Unha era en Solo Urbano 3, zona 23, por debaixo do que é actual Centro de Saúde do Couto, bueno, o actual, do que se vai empezar a funcionar en, supoñemos que nunhos meses. Outro era entre as calles Llorens Díaz e a calle Dalí, e outro no pabellón dos Remedios. Cada unha das opcións tiña un informe, unhas valoracións, e ainda que quedaba un mellor estudio, parecía que a máis apropiada sería na zona no Solo Urbano 3, zona 23, como decía, debaixo do Centro de Saúde do Couto. Que fora máis idónea non significa que fora a única, e máis non significa que non se pudera ampliar a zona do pabellón dos Remedios, co cual é perfectamente asumible a proposta que fai Democracia Orensana. Este é do punto de vista da demanda, e tamén había do punto de vista da funcionalidade e accesibilidade. Se argumentaba en aquel momento que as consideracións de idoneidade técnica propoñían unha serie de actuacións, cotas, rasantes limitacións de ámbitos,
modificacións puntuales, etc., que facía aconsellable empezar por outro aparcamento debaixo do Centro de Saúde do Couto. Ainda que, para resolver o tema dos usuarios do Pabellón dos Remedios, evidentemente, a zona máis idónea sería a do Pabellón dos Remedios, como parece razonable. Por lo tanto, despois desos informes, tendo en conta que non colisionan para nada, sino máis ben se complementan entre sí, facer un aparcamento na zona dos Remedios pareceríanos estupendo, evidentemente, sempre vinculado a que os informes técnicos señan os axitados e que as trabas que poñía Martiño, que son lóxicas, relacionadas coa posibilidade de facer ou non ese aparcamento en base aos estudios que se fagan, queden resoltas. E, por lo tanto, nós vamos a apoiar esta moción tendo en conta que son propostas razonables, que serían beneficiosas para a cidade, e novamente decirlle aos señores do Partido Popular que, aínda que o tema non se solucione, polo menos quede en vida, o sea, que vexa que hai interés de esa IQ que decía Martiño, pois esa IQ, polo menos, xa sabemos que non se vai a resolver en poucos meses, pero sí que se vai a avanzar nas xestións que se teñen que facer para que este aparcamento algún día sea realidade. Moitas grazas, señor Rei. Ten a palabra o señor Araujo Fernández. Ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Bo día de novo a todas e a todos. Bueno, como ben decían, esta moción non é a primeira vez que ven aquí. Na vez anterior plantexou esta moción o señor Rei do Partido Socialista en abril de 2016 e houve outras mocións de Democracia Orensana tamén no pasado. É unha cuestión que parece obvia e evidente, pero se ve que ten a súa complexidade, por eso de que nos últimos anos non conseguiu nin o goberno municipal anterior, nin o actual, no pouco tempo que leva, solucionar esta cuestión. É verdade que nos poñen o listón moi alto, que pretenden que solucionemos cousas que teñen esa complexidade, que veñen de anos, de moitos anos, que as solucionemos en un escaso ano e medio, non? E iso, a verdade é que nos gustaría ser así de rápidos e de eficientes, pero non conseguimos ser tan eficientes como vostedes nos exixen, e iso tamén lle dá a vostedes a oportunidade de criticarnos constantemente, porque se non o ver a que, pois a verdade é que a oposición teria que estar aplaudíndonos pouco menos, non? O sea que, pedíndolle disculpas por non ter a capacidade de solucionar tan rápido as cuestións como vostedes nos plantexan, o certo é que sí que hai técnicos municipales que están traballando en esta cuestión, no desarrollo de un ou de varios posibles aparcamentos na cidade, aos que se lle encomendou precisamente este tema. Teño que dicirlles tamén que, consultado cos técnicos municipales, no ámbito do pabellón, hai que decir que califica o chan como urbano para equipamentos ao igual que a zona do novo xuzgado, no que se refire ao novo plan de urbanismo. A vixente lei do chan de Galicia e o plan en tramitación, como actual, posibilitan a execución de aparcamentos públicos no subsuelo destes ámbitos. Por lo tanto, no que se refire aos terrenos onde está o pabellón e a igrexa, podería redactarse o correspondente proxecto de parking público e leválo adiante sempre que se obtivesen os correspondentes informes favorables de patrimonio, de confederación, de todas as outras administracións implicadas en esta cuestión. Na moción afírmase que hai luz verde da confederación, e isto sí que teño que decirlle a don Domingo que non é certo, sino que houve consultas previas, pero que ese sería un tema que estaría por ver. Coincidimos na necesidade. No caso do entorno, decirlles que fai nada, dentro destas actuacións que tivo o novo goberno municipal, se firmou un protocolo de colaboración entre a Consellería de Cultura e Educación e Ordenación Universitaria, a Axencia Galega de Infraestructuras e o Concello de Ourense para a posta en valor da Ponte Vella de Ourense, que, como saben, é unha realidade. Eso sí que xa é algo que se pode percibir, que nos últimos meses está a traballar na posta en valor da Ponte Vella en todos os aspectos, na súa rehabilitación e na súa iluminación, en todos os traballos que xa vostedes coñecen, e que nese protocolo se falou de unha segunda fase na que se actuaría sobre o entorno da Ponte Vella, no que é o entorno da Capela dos Remedios. Así que hai unha parte desta moción que digamos que xa se estivo a traballar, a negociar, neste caso o alcalde coa
coa Xunta de Galicia e a primeira fase xa foi unha realidade que está aínda por terminar e a segunda fase sería precisamente traballar sobre ese entorno. Si falamos co pabellón dos Remedios que ten unha intensa actividade diaria en onde acuden moitos cidadáns de Ourense, de outros lugares, a actividades deportivas, a competicións, pois o pabellón recibiría cos brazos abertos esta instalación, porque é certo que o entorno require de aparcamentos, non? E se falamos de unificar a fachada, pois tamén é unha obviedade que parece que cae de caixón, pero que nunca se tivo en conta e sería algo para a cidade. Así que a moción en sí é unha moción positiva para a cidade. Ahora ben a parte na que a oposición ocupa o lugar que ocupa e decide se é útil ou non é útil para facer cousas, non? Porque é certo que non temos presupostos, pero é certo que hai que solucionar outras cousas antes para poder ter presupostos. Pero se pon en riba da mesa constantemente cuestións como estas que son importantes para a cidade. Son importantes para a cidade porque todos coincidimos en que son importantes para a cidade. Ourense en Común, o Partido Socialista e Democracia Ourensana. Entonces, este é o momento no que, se a oposición quere ser útil, apoia a enmenda que fai o Partido Popular, porque detrás de cada actuación ten que haber unha modificación presupuestaria para levar a cabo estas actuacións. Entón, aquí é onde se pode diferenciar a utilidade ou non da oposición, porque hai moitas obviedades e moitas necesidades na cidade, pero precisan de un recoñecemento presupuestario para leválas adiante. Do contrario, é como estar constantemente tirando tiros ao aire. Entón, eu sí que lles agradezo que estudien con deteñamento esta enmenda e a consideren, a poden votar a favor. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Comenzamos o segundo turno. Señor Castro Sotelo, ten vostede a palabra. Hola. Bueno, señor Martiño, sobre o que os fala do outro aparcamento ali debaixo do acceso da autovía, eu conozco ben aquilo, pero tamén sería compatible co outro, que non impide que se faga un do outro, non? Vale, perfectamente, non? O señor Aroujo fala dos permisos. Eu teño aquí un anteproxecto que presentou o Partido Socialista moi ben redactado, incluso esa plaza que eu pido figura aquí tamén, e xa con algúns permisos de viabilidade, como é o económico, e o de patrimonio parece que está feito, non sei se falta aí un pequeniño requisito, non? Teño aquí se alguén os quere ver. Se por unhas cousas, por uns temas burocráticos que levan na emenda, nós eso non vamos a aceptar, porque eso xa é obrigatorio e pareceme unha tomadura de pelo, non? Unha tomadura de pelo, non? Se é que pedimos que se faga aí un parking, xo explicou moi ben o señor Rei hoxe na outra moción que é necesario, argumentando perfectamente, moito mellor que argumentei eu. Entonces, o que hai que facer é poñerse a traballar e deixarnos de cousas burocráticas. O sea, cando chega o momento, a partida presupuestaria, pois veñen cun proxecto que sea coherente e que este ben, e que todas as forzas as forzas políticas de acordo cos técnicos, os arquitectos. Eu tamén aconsellaba que aquí participara algún arquitecto de paisaxista por o entorno. Entonces, o presupuesto para esta partida, creo que non había problema ningún. Ahora, tampouco van a meter isto e meterla aí nun lote de 10 ou de outras 15. Isto sería unha cousa a nivel individual, e creo que non haberá problema ningún. Isto xa falamos, fai no outro pleno pasado, me parece, non? Sobre o parque infantil do Concello, porque aquilo está un abandono total, que iban traer para tal, nada de nada, non? Entonces, estas cousas hai que presentarlas a nivel individual. Sinto moito, pero a emenda non a podemos aceptar, porque xa no que trouxo o señor Reina fai uns meses, ustedes xa presentaron unha emenda que foi aceptada, e agora o único que eu puxen a maiores, que creo que é necesario, eu non, nós, foi
outro acceso por a carretera de Monforte. Non se puxo nada máis. E a ampliación, eso si é posible, e hai demanda dos usuarios para poderlo ampliar, porque se non hai demanda, para que se vai ampliar? Para nada. O sea, chega isto que se vai a facer. E non, esa emenda, vémola. Moitas grazas, señor Castro. Ten de novo a palabra o señor Vázquez Mato. Grazas, alcalde. O concelleiro do Partido Popular está esgotando este argumento de que levamos só un ano, porque introduce todas as súas mocións en resposta como tal. De feito, pouco tempo, casi un ano e medio, non, en realidade, o ano vai cumprido e vamos para o medio, digo, porque senón isto sí que será o día eterno da marmota, non? Levaremos 4 anos e o señor Araujo seguirá dicindo que todavía non tivemos tempo de facer nada, e despois sobre a exigencia da oposición ou a utilidade da oposición, eu entendo as reservas que hai, de feito eu deixeinas en riba da mesa, pero eu entendo que a proposta que nos facemos é unha proposta que lle regalamos e que queda aquí, vostedes poden ir ali a sacarse a foto sin problema ningún. Habilitar aquel espazo, un espazo que xa está a día de hoxe de facto utilizándose como aparcamento disuasorio que a democracia orensana, é perfectamente compatible. É dicir, o que decimos é que para sair deste impasse, na mente esos informes, etcétera, se solucionan, vamos a facer como Bill Murray na película. Bill Murray espertaba fora do día da marmota no momento que solucionaba o problema. O seu problema era outro e tiña que ver con cousas do corazón, pero non só é o aparcamento. No momento que solucionemos o problema do aparcamento na zona, a ver se espertamos do día da marmota e despois vamos dando pasos cara adiante. E no referido ás modificacións orzamentarias, tal e como os puso o señor Araujo, concelleiro do Partido Popular, semellaría que non é necesario entón orzamentos neste Concello, porque cada iniciativa levaría acompañada unha modificación de crédito. Claro, o problema é como presentan as modificacións de crédito, e nós aquí sumámonos a reivindicación feita por Democracia Orensana ao inicio deste pleno. Non é normal que se nos presente este expediente, estamos falando de 13 millóns de euros, para un plan de obras que se nos entregue a primeira hora de hoxe e que se pretenda aprobar a súa urxencia e que se pretenda aprobar hoxe. De feito, nos anticipamos xa que non votaremos a favor da urxencia e que se isto se debate, nós non participaremos nese debate. Claro, así é bastante complicado, nin orzamentos, nin modificacións orzamentarias, e a cidade no día da marmota. Hasta logo. Moitísimas grazas. Señor Rei, ten vostede a palabra. Tal como explicou o señor Araujo ao principio da súa intervención, parece que a responsabilidade de non haber orzamento neste Concello é da oposición. A responsabilidade, evidentemente, é do Goberno municipal. Eu volvo a dicir outra vez o mismo, é dicir, denos a oportunidade, polo menos, de dicirles que non a un orzamento. Polo menos eso, é dicir, xa non pedimos outra cousa, é dicir, se nos gusta, xa unha cousa, se non nos gusta, non, pero polo menos a oportunidade de poder repartir un orzamento ordinario e non vivir a base de modificacións de crédito que parece o fácil. Mire, volvendo ao día da marmota, vou a recordar o que dixen da actuación que fixo o Partido Socialista neses 8 anos na anterior pleno do mes de abril. Terreos para edificación judicial, terreos para centro de saúde do barrio do Couto. Redactouse e elaborouse o proxecto de expropiación, os estudios de detalle, os concursos de anteproxectos, a cesión á Xunta de Galicia de 4.000 metros cadrados para o novo edificio judicial, a cesión á Xunta de Galicia de 4.000 metros cadrados para o centro de saúde, as licencias de edificación, a inclusión na ordenación provisional, os terreos para a sede da Confederación Hidrográfica, a redacción e aprobouse o proxecto de expropiación, cesión da Confederación Hidrográfica de 4.000 metros cadrados para a nova Confederación Hidrográfica, inclusión en ordenación provisional e concurso de anteproxectos. Todo iso foi en 8 anos. Non se trata de facer unha regla de 3 de que teñan que facer ustedes nun ano e medio, pero, bueno, cando menos algún tipo de actuación para unha das poucas actuacións que quedan por facer, vale a redundancia, que podía ser, bueno, hai máis cousas que agora teño, que podía ser o aparcamento, tampouco estaría de máis. Decir que a situación dese ámbito non é a mellor despois dun ano e medio. O Centro de Saúde do Couto sufre retrasos por non urbanizar a tempo. O edificio da Confederación Hidrográfica, como sabemos, foi cambiado cun cambiazo lamentable, triste, e espero que non se chegue nunca a facer por un edificio que non ten nada que ver co que había ganado o concurso, e, por tanto, cada actuación que se fixo neste ano e medio non é que fora mellor, como foi o caso das actuacións que puxen agora encima da mesa do Partido Socialista en 8 anos, que foi moito a peor. Parece que o que fixemos foi estropear ese ámbito. Nós o que exigimos, evidentemente, o que plantea o señor Domingo, perfecto, fágase un aparcamento, pero aváncese, tampouco pedimos que se faga xa, pedimos que se avance. É dicir, eu o que pregunto é, que trámites se desenvolveron nestes 7 meses da anterior moción? Porque, polo menos, nos mecanismos, nas ferramentas que o Goberno municipal ten para informar a oposición, non se nos informou absolutamente nada. Eu na Xunta de Área non teño constancia de que se nos informara de ninguna actuación que fora para construir este aparcamento, en ningún das opcións que estaban previstas. As
mocións que sempre se discute aquí, que teñen que ter un valor, home, por lo menos ese valor, que cando chegamos a xuntas de área se nos diga, pois mira, efectivamente a moción que vostedes presentases no pleno que foi aprobada e que estamos todos de acordo, pois fixéronse as seguintes xestións e, polo tanto, avanzouse neste terreno. Por último, decirlle que, bueno, que naquel pleno usted tamén defendera esta moción que presentara eu e que dixera que no caso do pabellón dos Remedios xa había un informe favorable de patrimonio para o desenvolvemento do aparcamento do pabellón dos Remedios. Neste caso, neste aparcadoiro, os informes din que non sería rendible dende o punto de vista de quitarlo ao mercado e, polo tanto, debería ser xestión pública. Isto é o que din os informes de viabilidade. Bueno, simplemente dicirlle que para o noso partido, evidentemente, a rendibilidade social de que os usuarios do pabellón tiveran este servicio sería máis... Moitísimas grazas. Ten a palabra o señor Araujo Fernández para rematar esta segunda quenda. Moitas gracias, señor alcalde. Eu teño que, aínda que lle moleste ao Grupo de Democracia Orensana, poñen riba a mesa que non se pode vir constantemente ao pleno a facer propostas e logo poñer a traballar aos técnicos municipales e cando están as propostas en riba da mesa decir, non me gusta, porque xa teño antecedentes e un dos antecedentes é a accesibilidade ao barrio da Cruz Alta, donde se puxo a traballar os técnicos municipais e ademais se contratou unha asistencia precisamente para solucionar esta cuestión e se traballou durante meses, máis de 6 meses traballando en este tema, non? E cando tocou falar deso non nos gusta, porque a ver se o vai facer o Partido Popular e se leva as medallas. Entonces, o compromiso que ten que ter Democracia Orensana que presenta esta moción coa cidadanía é eu plantexo un aparcamento no pabellón dos Remedios, pero cando chega a modificación presupuestaria para facer o aparcamento, desde agora mesmo me comprometo que vou votar a favor desa modificación presupuestaria, porque o contrario é estar engañando a cidadanía. Esta é unha reflexión política que fago eu como portavoz do Partido Popular no Concello de Ourense. Os demais grupos non teño nada que decirlles, e que vostedes non lles chamaron mafiosos esta semana aos representantes veciñais por facer propostas ao Concello, como lle chamou Democracia Orensana. Non entraron en esa cuestión. Que dicir, a mí cando o señor Rei me fala de todo o que se desenvolveu na zona é evidente e ademais había capacidade de traballo detrás para facelo, non? Porque se algo tiña a Concelleira de Urbanismo era a capacidade de traballo, non? Pero o concreto do aparcamento non era que non o dio desenvolto ese aparcamento. É dicir, eu podo decirlles que sí, que é verdade que poderíamos ao mellor haber feito moito máis, pero hoxe que falamos desta cuestión e hai Democracia Orensana que plantexa esta cuestión, pois Democracia Orensana se ten que comprometer a aceptar esa proposta que lle fai o Partido Popular, que non é nada máis que decir, oiga, se facemos o proxecto, vostedes o traemos individual, perfecto, o traemos individual aquí, nós vamos a votar a favor desa modificación presupuestaria. O resto dos grupos, pois se ve que tamén o farían. Se non se quere comprometer nin a eso, desde logo que a proposta que está facendo é un bluff, e nos marearán con este e con outros. Como insisto, xa teño antecedente dos elevadores da Cruz Alta e os técnicos municipales traballando e logo non lles gustou a opción cando técnicamente lle demostraban que era mellor. Eu me quedo con eso é porque poden reflexionalo nestes 13 segundos que quedan e poden cambiar de idea e poden votar a favor desa emenda. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Unha vez rematado o turno pasamos a votación. En Democracia Orensana non acepta a emenda presentada polo Grupo Popular, polo tanto procederase a votar en primeiro lugar a emenda do Grupo Popular e en segundo lugar, de ser o caso, pois se votaría a emenda tal cual foi presentada a moción, perdón. Votos a favor da emenda presentada polo Partido Popular? Votos en contra? Queda rexeitada a emenda do Grupo Popular e, por tanto, pasaría a votarse a moción tal cual foi presentada por Democracia Orensana. Votos a favor? Votos en contra? Bueno, da igual. Está ganada, da igual. Abstención. Ben. Quere decir, non? Votos... Abstención. Perfecto. Votos en contra... Abstencións,
Por tanto, queda aprobada a moción tal cual foi presentada por Democracia Orensana con 14 votos a favor. Vale, pasamos á seguinte moción do Grupo Municipal de Democracia Orensana relativa á ampliación do Servicio Municipal de Aseos Públicos e a mellora dos xa existentes. Ten a palabra o señor Ojea por espazo de 6 minutos. Denlle voz ao señor Ojea, por favor. Señor Ojea, ten vostede a palabra. Hola, gracias. Hola de novo. Bueno, empezamos facendo unha reflexión de que as cidades deben diseñarse de xeito que se satisfagan as necesidades das persoas, as necesidades humanas. Entre as necesidades humanas non cabe duda que a máis básica, ou unha das máis básicas, que figuraría na base dese modelo que se utiliza a veces, a pirámide de Maslow, pois está as necesidades fisiolóxicas básicas que todos coñecemos, orinar, etcétera. As cidades deberían entonces garantir para os seus ciudadanos que esas necesidades puderan ser satisfeitas de xeito digno en calquer punto do entorno urbano. Existen uns servicios públicos na cidade que esencialmente son os mesmos que había cando eu era neno, e a cidade medrou, a cidade medrou desde que eu iba ao colexio da ida de Santo Domingo, das Monxas. Desde entonces a cidade medrou moitísimo, todos o sabemos. Os servicios públicos prácticamente siguen sendo os mesmos. Non se ampliou ese servicio na mesma proporción en que medrou a cidade. Pero, por outro lado, non solamente son os mesmos, sino que prácticamente continúan nas mesmas condicións de higiene e de circunstancias que había daquelas, non? Hoxe hai moita xente que non usa os servicios públicos porque, teñen reparos ou son persoas escrupulosas que están acostumbrados á calidade de seus servicios que se ofertan no sector privado como cafeterías. Entonces, moita xente non os usa porque estiman que non están nas condicións de higiene, etcétera, que deberían estar. E despois hai moita xente que tampouco pode acceder a eles porque non están preparados en moitos casos para cadeiras de rodas, para persoas maiores, etcétera. Entón, o que propoñemos na nosa moción é, primeiro, que debe haber o suficiente número de servicios públicos en todo o entorno urbano e non solamente en determinados puntos, a todas as horas do día e da noite, porque aí temos outro problema coas horas. A xente, inda que cando eu era neno non era tan frecuente que se anduvera de noite, hoxe a xente anda tanto de noite como de día, e todos sabemos que, sobre todo, en determinados días da semana hai moita xente na rúa e non existen servicios públicos abertos, e despois pasa o que pasa, o sea que a xente, as súas necesidades ten que satisfacelas, porque sabemos mesmo que hai sancións, as ordenanzas sancionan cando unha persona orina na rúa, por exemplo, pero eu non sei se esa persona levase ese caso ao Tribunal dos Dereitos Humanos, non sei se un tribunal desas características non lle diría ao Concello: mire, esta persona ten que satisfacer as súas necesidades e a ustedes non lle proporcionan o xeito de facelo, pois non procede sancionalo. Procedería a sancionalo se lle dan unha alternativa, pero claro, un sábado a noite, ao mellor, non lle poden tampouco obrigar a que fagan uso dunhas instalacións privadas, non? Entón, esa é un pouco a idea. Porque, antes falábase da privatización do sector público, na práctica ese servicio está privatizado. O sea, cualquera de nós, cando ten que esa necesidade, na meirande parte dos puntos da cidade ten que recurrir normalmente a un bar. Pero claro, un bar é unha empresa privada e ese non é o servicio que aporta. Ese é un servicio colateral que proporciona en principio aos seus clientes. Xa sabemos que nunca se lle nega a nadie ese servicio. Pero claro, calquera de nós vai a un bar e vese na obriga, polo menos na obriga moral, de tomar un café ou de facer un consumo para facer uso desas instalacións. Aí temos, como xa dice na moción, unha especie de chantaxe. Hai xente con millor, a moitos de nós o millor non nos supón moito quebradeiro económico pagar un café
poder ir ao servicio, pero a mellor hai xente que ten o presupuesto moi axustado e a mellor suponlle un gasto. Por outra parte, claro, tampouco é obrigatorio. Unha persona que vai ao servicio pode entrar nun bar e non ten por que consumir nada, pero bueno, calquera persoa se ve na práctica na obrigación moral, porque tampouco o empresario privado ten por que perder os seus recursos por unha incompetencia do sector público en proporcionar un servicio como este. Entonces, debese ampliar as instalacións de servicios públicos a toda a cidade, prácticamente, non solamente a determinados puntos, melloralos, poñelos nas condicións higiénicas e de salubridade acordes cos tempos, ampliar os horarios, facer tamén os estudios pertinentes de cales son as horas, cuáles son os lugares onde poden ser máis demandados. Nos entornos turísticos, eso xa é increíble, porque, mira, por exemplo, no entorno das Burgas, cando unha persoa ven ás Burgas e veñen de fora, cando vas a un sitio turístico, o primeiro que miras é, ao mellor, unha señal de búsqueda de aseos. Pois, alguén que veña ás Burgas, primeiro, que non ten por que saber onde está o aseo, a mellor alá arriba do Rianxo, e segundo, que como a tope, ao mellor xa non entra e ao mellor xa non volve ao sitio. Despois xa non digamos os que están estropeados nas rutas onde se vai pasear, como a carón do río e todo eso. Nos parecenos que a proposta é do máis lóxico, son cousas que ao mellor non se paran a pensar moitas, porque existe esa alternativa do servicio privado, pero que ese servicio debería ser público e de calidade. De momento nada máis. Moitísimas grazas. Ten a palabra señor Doval. Señor Doval, ten vostede a palabra. Bos días. Pois, efectivamente, señor Armando, é un servicio básico e fundamental. A día de hoxe sigue habendo os mesmos servicios públicos que había fai 40 anos. O Parque de San Lázaro, o Parque da Ponte, a Alameda e os xardíns do Padre Feixóo. Quizá a cidadanía precise un pouco máis de información no respecto de que todas as concesionarias, cafeterías dos xardíns e dos parques son tamén servicios públicos. Se non teñen por que consumir nada, poden entrar e utilizar o servicio público exactamente igual que estes outros. O que pasa que, ao mellor, non están debidamente informados. Por exemplo, cando pechan os servicios do Parque da Ponte, pois tranquilamente o que non sabe a xente que pode entrar no Marbella a facer as súas necesidades porque é unha concesión municipal. Cando pecha os servicios do Parque de San Lázaro, pois só ten que cruzar a rúa e entrar na central, que é unha concesión municipal, e facer ali as súas necesidades tamén. E logo, pois, hai outro sistema, quero dicir eu, que a mí dame especial placer, non? Cando me dá o apretón na rúa Santo Domingo, meterme nun servicio público como é a Facenda, non? E ali descargo as miñas iras tamén. Quero dicir eu que hai moitos máis servicios públicos do que parecen. Os centros de saúde son centros públicos. Podes entrar cando queiras. É dicir, o que non quita é que, efectivamente, teñas razón. Nas Burgas, na planta baixa da Praza de Bastos, dentro, hai uns servicios da época dos romanos, me parece. Que sería adecentalos, actualizalos, e teríamos uns servicios para esa xente que chega un autocar e o primeiro que busca é unha esquina onde arrimarse a facer as súas necesidades. A beira do río, sabemos como están os servicios. Sabemos, por exemplo, no Parque de Garbaña, ahora a concesión está fita, entonces xa hai servicios, pero o Concello ten a obriga de ter os servicios públicos abertos, inda que a concesión da cafetería non este funcionando. O Parque Miño ten servicios públicos pechados. O Parque de Barbaña, hasta fai 4 días, tiña servicios públicos pechados. A Carballeira da Ramollosa, en Santa Cruz de Rabaldo, que ten un bar pechado e ten uns servicios pechados. Como Orense Común foi a visitar e denunciou, se enteraron de que habían desaparecido 300 metros de cable que habían roubado. É dicir, iso é o que hai que facer.
Do resto, pois, vamos a votar a favor porque, evidentemente, pero quero dicir que a xente tamén ten que perder a vergonza de que se che dá o apretón na cuña, pois entras no centro de saúde e non tens que facer consulta nin quitar vez. Vas ao baño e arreglas a tua vida, sin máis problemas que nin ter que pagar ninguna consumición. Nada máis. Moitísimas grazas, señor Doval. Señora Geitos, ten vostede a palabra, señora Geitos. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días a todos y a todas. Sí es cierto que los baños fue un fenómeno en la época romana. No solo iban allí para hacer sus necesidades, incluso iban para socializarse con toda la ciudad. El Grupo Municipal Socialista está de acuerdo con toda la exposición de motivos que ha traído Democracia Orensana, pero yo quería hacerle una pregunta a los que estamos aquí. ¿Es necesario que la ciudad necesita más aseos públicos? ¿La ciudad necesita incluso que esos aseos que hoy tenemos, que son más de los que usted ha dicho, tenemos un total de 33 aseos públicos sin contar con las concesiones administrativas de las cafeterías? Pues podíamos pensar que a lo mejor no es tan necesario abrir más aseos, porque fíjense ustedes, un estudio de varias ciudades, pues la utilización de los aseos hoy es algo secundario, porque hoy tenemos la accesibilidad de ir a esos cuartos de baños en lo que es los edificios públicos, como bien había dicho Ourense en Común, o incluso también poder ir a las cafeterías. Los turistas hoy están incluso también mirando más lo que es si esos aseos pues tienen esas zonas de wifi. Nosotros lo que tenemos que hacer, y es cierto, y los turistas cuando van a una ciudad quieren también que a lo mejor en sus aseos tengan una zona wifi. Hace unos en mayo de este año, nosotros, el Partido Popular, ha gastado 12.000 euros de una partida de servicios Serais para arreglar los baños del Parque de San Lázaro. Pero vamos a ver, los aseos no son 3 elementos, los aseos conlleva más. Hoy una persona, un padre o una madre, si quiere ir a cambiar un pañal a su hijo, no hay ni un cambiador de pañales. Señores del Gobierno, ustedes trabajan, como lo dije muchas veces, sin sentido común. No hay sentido común en este Gobierno, porque ustedes han reformado hace unos meses 2 aseos y no hay ni un cambiador de pañales, que es tan importante para los ciudadanos. Tenemos, como dijo Democracia Orensana, una mal señalización, pero fíjese, voy a entrar un poquito más adentro. Hace también unos meses le dieron la luz verde a lo que es el mobiliario urbano. Hoy las empresas que están llevando a cabo la publicidad urbana, lo que están haciendo es también gestionar los aseos para la ciudad. ¿Por qué? Porque es un coste en el cual las arcas municipales va a ser un coste cero. Entonces, trabajemos con seriedad. La oposición trabaja con seriedad, pero nosotros también queremos que este Gobierno trabaje con seriedad y viabilidad, porque se están haciendo las cosas a impulsos. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Geito. Ten a palabra agora o señor Araujo Fernández novamente. Señor Araujo, ten a palabra. Bueno, pois como don Miguel Doval fixo unha aclaración tan ben feita sobre a situación dos baños na cidade e a ubicación e como se deben utilizar, eu asumo como se fora que fixera o Goberno neste caso, e que lle toca defender esta cuestión. Vaya por diante que é unha reflexión que non está de máis facer sobre os aseos públicos
e felicitar a don Armando por a súa exposición e a doña Juana, e a partir de aí a min tócame facer casi o de poñer en o papel de máis desagradable en esta cuestión, e é que, como xa sei que vostedes o saben, e moitos cidadáns tamén, pero mellor non son tan conscientes de cal é a situación actual, hai que decir que os aseos públicos son os lugares con máis actos vandálicos de todo o que o mobiliario urbano, de todo o que ten que ver con edificios municipais. Están constantemente sufrindo actos de vandalismo. De feito, sempre conto como anécdota que o alcalde nos insistiu, nada máis chegar ao goberno municipal, que recibíamos moitas queixas do mal estado no que estaban os baños que están xusto debaixo do Parque de San Lázaro. Se fixo unha reparación, foi das primeiras reparacións que asumimos que, bueno, como goberno municipal, de facer. E durou exactamente un día a reparación, porque o día seguinte apareceu outra vez reventada a mesma porta que estaba reventada, sin o pestillo e demais. Hai que, e vostedes o saben, que estiveron no goberno, é unha cuestión na que te sintes bastante indefenso, e os baños que hai no entorno do río se siguen arranxando e siguen sufrindo constantes destrozos que fan que estén en un estado ás veces lamentable a pesar de seguir invertindo neles, non? É un tema. Eu traigo aquí unha denuncia que se fai porque todo isto se denuncian constantemente, non? Que se fai o día 30 do 10 de 2016, por la mañana, dice que el día 30 del 10, por la mañana, la persona encargada de la limpieza de los baños ubicados en el Parque da Ponte alertan de la sustracción de mecanismos sanitarios en los baños o aseos masculinos, dado el posterior aviso a quien corresponda, y dice que son continuas las denuncias formuladas por hechos similares, que el valor de los mecanismos en este caso sustraídos asciende a más de 100 euros. Isto é unha constante, temos que, bueno, pues de algún xeito, supoño que se arranxará coa educación e que chegará un momento en que o vandalismo se erradicará, pero de momento existe. Como decían vostedes, existen 33 aseos, existen 2 vestuarios tamén, que fan o que é a apertura e a limpeza, a mesma empresa que se encarga da limpieza de os edificios municipales, é a que está a facer este traballo. Seguro que queda moito por mellorar e collemos o guante. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Pasamos á segunda quenda. Sí, señor Ojea, perdón. No, señor Ojea, que foi o promotor da moción. Ten vostede a palabra. Gracias. Bueno, efectivamente xa na propia moción figura que se señalicen eses servicios públicos aos que facía referencia o señor Dovalos, os dos edificios públicos que están aí, creo que xa na propia moción se fai. Claro que esos edificios tampouco abren sempre, nin a todas as horas, nin a todos os días. E segundo, fai falta señalizalos porque non todo o mundo sabe que pasa por frente a Hacienda pois que aquilo é facenda, quer dizer que pode haber turistas, pode haber xente que ven do rural, que non coñece a cidade, entonces é moi sinxelo porque nos mismos postos que se poñen hotel tal, o centro da cidade, o tal, pois aí aseos. É un carteliño, ademais é un icono universalmente recoñecido. E despois está o problema das horas, como digo, o problema das horas. Eu non sei se eses actos vandálicos, non sei, é unha hipótesis, se producen porque a alguén de noite lle faen falta ese servicio e está pechado e pegalle unha patada á porta. Non sei se esa é a razón, pode ser en algúns casos, porque o tema das horas tamén é importante. Logo o tema que das cafeterías. A ver, as cafeterías non podemos confiar nun sector comercial para satisfacer unha necesidade pública. As cafeterías ofrecen ese servicio como un valor engadido do seu servicio, pero non é o principal. As cafeterías aparecen ou non en determinadas zonas da cidade en función da demanda do seu servicio propio, pero pode haber amplias zonas da cidade nas que non exista unha cafetería. Non podemos confiar en que haxa cafeterías, porque imaginémonos un barrio da cidade habitado fundamentalmente por xente maior que non ten interés nese servicio, e lógicamente non se vai montar unha cafetería ali, porque a cafetería non se monta para dar ese servicio. É un servicio público. E aparte, nada ten por que verse sometida a chantaxe, pois o mellor de tragarse un partido de fútbol para ter que
ir a un servicio. Quer dicir que hai que diferenciar o que é o servicio o sector comercial do servicio público. Ese servicio debe ser público como corresponde a unha necesidade tan básica e debe ser garantizado. Que hai moitos. A ver, podemos camiñar por amplias zonas da cidade. Por la persona da cidade, pois a cidade non solamente é o centro, o sea, as cidades son, como dicía antes, medrou moito e non atopar ningún servicio público. Pois a zona das Lagoas, pola zona do Puente, pola zona de moitos sitios, non fai falta máis que camiñar. Entón, bueno, insistir na necesidade da señalización, insistir na necesidade de mellorar os que existen, acondicionándoos incluso aos temas de accesibilidade e todo eso, e poñer outros nos lugares, en amplias zonas onde non nos hai. O sea, eso nos parece do máis lóxico. E, bueno, non sei, creo que está todo dito. Moitas gracias. Moitísimas grazas, señor Ojea. Agora si ten a palabra a segunda quenda o señor Doval. Señor Doval, está na palabra. Ben, pois, a mí se os servicios públicos están limpios, decentes, pois realmente non é un espacio que eu escolla para socializarme. Se non ten wifi tampouco me importa moito. O que me importa é que este limpio e decente, do resto non me importa moito. Noutras cidades hai unha especie de servicios públicos repartidos pola cidade que teñen unha forma de cilindro, torre cilíndrica enorme, que o usuario ten que meter unha monedilla de 50 céntimos e ten un tempo para usalo. E ao mesmo tempo se rentabiliza para o Concello con publicidade estática como poden ser os MUPIs. Eso, pois non hai que facer unha gran infraestructura, simplemente pois colocalos estratégicamente onde conveñan e evitan moitos actos vandálicos porque, vamos, vándalos hai nos en todos os lados, entonces depende do tipo de vandalismo, pero quero dicir eu que hai solucións. Eu entendo que colles as ribeiras do río, procúrate un árbol xeitoso porque senón o servicio público non funciona ou está super deteriorado. Paseo do Barbaña, paseo do Regato dos Muiños, a xente ponse a andar e é cando normalmente tes a necesidade e non encontras. Por eso vamos a apoiar, se dixen, a moción e esperar que milloremos tamén neste campo, nada máis. Moitísimas grazas, señor Doval. Ten a palabra a señora Ajeitos. Nosotros también vamos a apoyar, perdón, señor alcalde, nosotros también vamos a apoyar esta moción, pero como dije anteriormente en mi exposición anterior, vamos a ver, el fenómeno, lo que es el fenómeno de baños públicos fue en la época romana, era lo que le decía yo, en la época romana en la cual la sociedad, además de hacer sus necesidades, pues iban a hablar allí de sus empresas, sus trabajos y lo que tenía que hacer. Fue lo único que dije. También le dije que hace unos meses se dio luz verde a lo que es la explotación de la publicidad en Ourense, los MUPIs, en el cual también se podía barajar de poner estos aseos autolavables, que incluso las empresas hoy en día están, porque en esos baños ellos también ponen la publicidad, como bien lo decía. Y decir que sí, el gobierno de esta ciudad, señor alcalde, quiere que vivamos de forma saludable, que disfrutemos de nuestros espacios verdes y que bajemos incluso de nuestros sofás. Tenemos que tener la infraestructura y parte de eso es tener aseos públicos en perfectas condiciones para aquellas personas que no tenemos ninguna discapacidad y sobre todo para los turistas. Muchas gracias. Moitísimas grazas, señora Ajeitos. Última intervención desta segunda quenda, señor Fernández Araujo. Aí vai. Gracias, señor alcalde. Nada, simplemente, por último, decir que unha cidade como esta que cada día recibe máis turistas, eu penso que a hostelería local está á altura das circunstancias, están dando, e me consta que facendo un esforzo importante por atender a todos os
visitantes que cada fin de semana ou por a semana deciden achegarse a Ourense, e en general o que se percibe non é un rechazo a que alguén pode entrar nun momento determinado a un baño, que ao final é unha cidade amable, con uns profesionales que están máis por facer extras para mellorar a imaxe da cidade, así que eu penso que iso tamén vai a contribuir a... Que dicir, isto non é unha crítica, decía don Armando, para nada. É simplemente decir que, afortunadamente, a cidade de Ourense ten unha hostelería que non está, digamos que, cansada de ver turistas, sino que é unha cousa nova e a xente os percibe como algo bon e os trata de maravilla, e iso mellora a imaxe da cidade, non? E por demais faremos o imposible para conseguir manter os baños públicos no mellor dos estados, e tamén tenemos que seguir traballando en campañas de concienciación para que cada vez cuidemos máis do mobiliario urbano e do público, máis, e os nenos xa empezan a ter esa sensibilidade. Moitas gracias. Moitas grazas. Pasamos, por tanto, a votación. Non se presentou ningunha emenda. Pasamos a votación tal cual foi presentada polo Grupo Municipal de Democracia Orensana relativa á ampliación do Servicio Municipal de Aseos Públicos e a mellora dos xa existentes. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, aprobada por unanimidade. 27 votos a favor, non faltando ninguén. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, 8.10, moción do Grupo Municipal de Ourense en Común para a creación dunha comisión de investigación que depura responsabilidades técnicas e políticas derivadas da anulación da ordenación provisional urbanística do Concello de Ourense por parte do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Ten a palabra o señor Vázquez Mato. Grazas. Ben, traemos a pleno esta proposta de creación dunha comisión de investigación porque unha comisión de investigación sobre a xestión urbanística en clave local e o traemos a pleno, decimos, porque descoñecemos cal é a canle oficial de convocatoria. Indicamos na moción que, malia que en outras normativas superiores, o artigo 21c da Lei 7/85 e o artigo 123 do ROF para comisións informativas, recóllese o procedimento de convocatoria de demanda da Comisión de Investigación, naquelas outras normativas locais, neste caso a que nos ocupa, non se especifica derivándose a posibles acordos plenarios. Polo tanto, entendemos que debe ser esta a canle na que presentar esta iniciativa. Ben, se esta é a canle na que presentar a iniciativa dunha comisión de investigación a propósito do urbanismo ou da xestión urbanística, a pregunta é por que entende Ourense en Común que é necesario esta comisión de investigación? Ben, tratarei de ser o máis sintético e claro posible, relacionando datas, motivacións e consecuencias e responsabilidades. Data: marzo de 2011, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma a primeira das sentenzas que dende abril de 2008 habían declarado a nulidade do pexón do ano 2003. Motivación, segundo esta, ausencia dun informe sectorial e diferencias entre o plano exposto ao público e o documento final, o que vulgarmente se deu a coñecer como o cambiazo. Pois os que se expuseron ao público tiñan unha edificabilidade considerablemente inferior aos que finalmente foron aprobados en pleno, lembro, cos únicos votos a favor do Partido Popular. E eu repito agora, sonalles algo este aumento de edificabilidade en polígonos, verdade? Despois, consecuencias da anulación deste plan. Indemnizacións millonarias a cargos do horario público municipal. A día de hoxe están pendentes todavía 24 reclamacións patrimoniais millonarias que demandan unha indemnización económica tras a caída do plan de 2003. Inseguridade xurídica, estancamento de eventuais inversións, impacto socioeconómico derivado do freo de sectores productivos e novo gasto municipal para o propio Concello, 1 millón de euros na redacción dun novo ordenamento, que despois do de hoxe semella que era insuficiente porque hubo que facer unha modificación de decreto para aumentar ese pago. Ben, responsabilidades, cero. Nin a primeira. Os responsables políticos municipais da caída daquel plan foron todos rapidamente situados noutros entes. Ricardo Campo Labrador, concelleiro de urbanismo do Concello de Ourense, cando se producía o cambiazo, foi despois contratado por don José Luis Baltar na Deputación, o mesmo que no ano 2015 foi condenado en firme, sen posibilidade de recurso, por 104 contratacións irregulares. O antigo equipo de goberno local
do Concello de Ourense, con Manuel Cabezas ao fronte, foi todo el recolocado, incluído quen hoxe rexenta novamente a responsabilidade de xestión urbanística no noso Concello, o señor Cudeiro. Quen ocupaba o cargo de xefe de Servizo Provincial de Urbanismo cando foi licitado aquel fatídico pexón do ano 2003, avalando a adxudicación de planeamento á empresa Goxa, cos votos en contra do arquitecto municipal, é dicir, dos técnicos da casa e do enxeñeiro municipal. Un ano despois sería revisada esta adxudicación e a nova oferta presentaríase unha empresa que agora todos nos coñecemos, que é Oficina de Planeamento, a mesma que a día de hoxe está redactando o pexón. Cunha opción máis económica e, segundo a opinión dos técnicos municipais, con maiores garantías por maior experiencia. Estes mesmos técnicos municipais lle concederían a maior puntuación, pero foron os responsables políticos do Partido Popular, todos do Partido Popular, o señor Cudeiro e dous edís do grupo de goberno, insistiron en que a adxudicación era mellor a empresa Goxa, pese a non presentar esta empresa nin a mellor oferta, nin ter experiencia urbanística, pois o seu obxecto social era exercer o control de calidade de formigón armado. Manda truco. Xullo de 2011, a Xunta de Galicia aproba o ordenamento provisional de 30 ámbitos de actuación, 15 públicos e 15 privados. Malia as reservas presentadas polo goberno bipartito daquela de non entender por que se metían eses 15 ámbitos privados. En outubro de 2016, o Tribunal Superior de Xustiza anula a ordenación provisional. Motivación: céntrase os motivos nos 15 ámbitos de carácter privado, iniciativa que partiría da Xunta de Galicia no ano 2011, e estes provocaron a presentación de 9 recursos que conlevan a día de hoxe esta suspensión de ordenamento provisional á volta do ordenamento do ano 1976. Consecuencias: de novo, inseguridade xurídica, destacamento de eventuais inversións, impacto socioeconómico derivado polo freo de sectores productivos e, ainda estamos a tempo, e foi o que solicitamos no momento, se actuamos ben, podemos frear os posibles novas indemnizacións millonarias a cargo do erario público. Por eso pedimos que se fora establecido un principio de precaución ahora na tramitación dos novos instrumentos de planeamento e xestión urbanística. Ben, responsables, cero. A día de hoxe, responsabilidades, cero. Son moi graves. O urbanismo neste Concello é algo moi grave o que aconteceu con el. Por eso pedimos, que se constitúa unha comisión de investigación para depurar estas responsabilidades, para aprender do pasado, que nunca máis volva a pasar, e engadimos un segundo punto, porque malia que o equipo de goberno xa dixo que iba a recorrer, entendemos que recorramos esta sentencia do ordenamento provisional ten que ser un acordo plenario, porque todos representamos a ciudadanía. Grazas. Moitas grazas, señora Rodríguez. Ten a palabra. Bos días a todos e todas. Ben, por empezar por o final, imos aprobar esta moción a Ourense en Común, tanto no punto 1 da creación da Comisión de Investigación como no punto 2 de instar o Goberno Municipal a iniciar os trámites requeridos para a presentación do recurso de casación, porque entendimos na Xunta de Área de que o señor Cudeiro decía que era a Xunta a que iba a interpor o recurso e o Concello iba a axudar. Eu creo que non, eu creo que a proposta ten que ser que o Concello ten que interpor este recurso de deixarse de delegar na Xunta de Galicia a súa responsabilidade. Este é un tema que a min realmente me enerva. Me enerva o urbanismo do Partido Popular, porque, como ben decía o compañeiro de Ourense en Común, Martiño, no ano 98, encargouse un plan de redacción do novo pexón. Eu creo que aí estaba usted, señor Cudeiro, como director xeral. Ben, un pouco despois. 9 sentencias anularon ese plan. Como ben decíamos, por o cambiazo e tamén por a falta dun informe de telecomunicacións. Que tivo que facer o Partido Socialista, porque xa sabíamos que iba a ser anulado ese plan? Unha folla de ruta. Aurea Soto estableceu co Goberno Socialista, co Bloque no seu momento despois, só o Partido Socialista, unha folla de ruta para prever estas sentencias e para pôr en riba da mesa solucións. Que fixo? Xa encargar a redacción dun novo pexón. Enseñore moitas notas de prensa, si quere, señor Cudeiro e señor alcalde. O PP
opoñíase a que se encargara un novo PESON. Baltar dice que o PESON pode correxirse meses e suspender a redacción do novo. Querían volver o anterior. Manda truco. Baltar dice que o PESON pode correxirse. Máis noticias. O señor Sousa, si se produce a anulación, non sei que argumentos ten vostedes para explicar aos cidadáns de Ourense que se o plan se cae non hai argumentos técnicos para non retrotraer o planeamento. Pero iso decían contra un informe da xefa de planeamento que decía que non se podía retrotraer polos defectos que tiña. Ese é o urbanismo que defendía o Partido Popular e non o de interés público precisamente. Por eso foi anulado. Tamén Auria Soto, tamén a concelleira de Urbanismo, tuvo que pedirlle á Xunta de Galicia a aprobación dunha ordenanza provisional. Unha ordenanza provisional que recollera todos os equipamentos que fomos quen, o Partido Socialista, de facer gracias a esa ordenanza, como o Centro de Salud do Couto, o edificio judicial, os terreos do 21, que a Xunta de Galicia non construye o Centro de Salud, a expropiación, o BIC e a expropiación das Burgas, etc. etc. Nos preocupamos dos equipamentos. Ustedes preocúpanlle outras cousas. Preocúpalle sempre aumentar a edificabilidade. Preocúpalle o negocio privado. Eu digo así. O negocio privado. Eu tamén creo que neste momento no que o Partido Socialista deixou encima da mesa un plan inicial aprobado, por que o Partido Popular non introduce as enmendas que foron, as alegacións que foron estimadas por os técnicos que son razonables, adapta a lei do suelo cos informes sectoriales e sin máis, porque quere aumentar a edificabilidade, porque queremos volver a dar negocio en os cantos, porque non prima o interés público sobre o interés o interés privado sobre o interés público, senón non o entendo. De verdade que non o entendo. E eu creo que a nosa compañeira, Auria Soto, está nos xuzgados por eliminar o aproveitamento do 10%, por pedir que se pagara a este Concello ese aproveitamento para todos nós, para todos os cidadáns, e por eliminar precisamente o pelotazo urbanístico. Por eso está nos xuzgados. E nós, o Partido Socialista, non vai a permitir, o dicen neste Concello, cando tomamos posesión, un paso atrás no urbanismo que defendía o Partido Socialista e que seguimos a defender, señor Cudeiro. Entón, entendemos que procede esta comisión de investigación, aunque non sabemos quenes son os responsables directos da situación que estamos a contar. O Partido Popular neste Concello e o Partido Popular na Xunta de Galicia. Gracias. Moitas grazas, señora Rodríguez. Señor Prol, ten vostede o seu tempo. Vale, gracias. He de dicir que sorprendeume a declaración do PSOE, para nada pensaba que iban votar a favor desta moción. Eso sí, gustaríame saber, bueno, non agora, pero no futuro, a ver que fan cando se traia o PSOE a este pleno para aprobación definitiva. Nos vamos a apoiar a moción, é evidente, vamos a apoiar a moción, porque nós desde sempre levamos defendendo que hai problemas co urbanismo desta cidade, problemas moi sospeitosos e que, como ben dixo Martiño, ninguén pagou por eles. Vou facer unha explicación. No meu traballo, en desarrollo de software, hai diferentes metodoloxías de traballo. Hai metodoloxías tradicionais e metodoloxías áxiles. Dentro das tradicionais, hai unha que me gusta considerar que se chama a metodoloxía heroica, que consiste en traballar segundo vai vindo. E se temos un erro, solucionase sobre a marcha. O urbanismo de Ourense eu creo que se pode encadrar nesta metodoloxía. Vamos facendo, que suspendese o plan. Ordenación provisional. Expoñer o público. Que se cae? Tampouco pasa nada. E así seguimos sempre tirando. En Galicia, o urbanismo típico é pechar as leiras con somieres. En Ourense, o urbanismo típico é facer falcatruadas. Cada cousa ten a súa cousa típica. Deberíamos ter nas entradas da cidade, como teñen na América
en plan, benvido a Arizona, 5.000 habitantes, pois en Ourense teríamos que ter benvido a Ourense, X anos, sen plan de urbanismo ben, e cada X tempo, e lo cambiando, porque poríamos dentro despois un mes, e logo outra vez volveríamos 20 anos para atrás. Pero bueno, ao final sempre andamos co mesmo. Chámame a atención, creo que foi onte, vamos, que vin, bueno, esta nova, este tuit da conselleira Beatriz Mato: colaboraremos co Ourense Concello para elaborar o recurso de casación ante o Tribunal Supremo tras a anulación da ordenación urbanística. Estas son as soluciones que temos que, ao final, facer. Que todos sabemos que non ten futuro. Todos sabemos que é simplemente un recurso para dar máis tempo antes de que se anule definitivamente. Esta é a situación a que chegamos. E agora vamos ter un novo pexón, e teño a dúbida de a ver que acontece con el. Xa caemos por primeira vez nunha pedra co plan do 2003 sobre a exposición pública, caemos unha segunda vez na mesma pedra coa ordenación provisional, co gallo da exposición pública. Que pasará a terceira vez que nos topemos coa pedra para aprobar este plan de ordenación provisional? Volveremos caer na mesma pedra? Sí que teño unha dúbida que non é relacionada con esta moción, pero sí que sacou unha Martiño aquí no debate. Sí que me gustaría facer unha reflexión, non unha dúbida, para que se me resposte. Por que se lle deu a elaboración do plan do 2003 a esa empresa? Gustaríame que se pensara por que se lle deu a elaboración do plan do 2003 a empresa que se lle deu. Por aí hai moito, pero moito no que investigar. E casualmente sempre está relacionado ao PP. Que casualidade. Sempre que hai casos de corrupción, casualidade. Sempre que hai un que roubou, bueno, pois vaise do partido como se non estuvera. Que Baltar sale condenado por enchufismo, marcha do partido e xa está, o partido está limpo. Está limpio porque non temos os corruptos no partido. Como marchan xa non existe, xa é cousa diferente. Pero bueno, e simplemente quero terminar dirixíndome ao Partido Popular con unha expresión que escoitei non fai moitos días e que creo que resume o sentimento de moita xente sobre o urbanismo que están levando a cabo nesta cidade. A mí me daría vergüenza. Gracias. Moitísimas grazas por darlle as grazas. A veces é difícil. Aquí a única persona que se marchou é o seu portavoz, que é o que marcha sempre. Non marchou máis persoas, señor Pablo. É a única persoa que marcha cada 2 por 3 e que abandona este hemiciclo. Pasamos ao señor Cudeiro, que ten 6 minutos. Por favor. Muchas gracias, alcalde. Pues en fin, yo tenía pensado hablar de la moción y me iban a llegar los 6 minutos, pero claro, con toda esta retahíla, yo creo que de ignorancias a veces que se dicen, pues no me va a llegar los 6 minutos. Y vamos a empezar, ya que estamos con este tema, por usted, señor Prol. Si usted tiene algo que decir o usted tiene alguna idea de que se ha cometido alguna, no irregularidad, algún delito, vaya usted al juzgado y déjese de coñas. ¿De acuerdo? Porque este plan se aprobó en el año 2003 con una mesa de contratación en la que yo estaba presente como funcionario de la Xunta de Galicia. Si alguien discute o tiene alguna duda, que vaya al juzgado, porque el plan y la mesa de contratación y la adjudicación la hizo la Xunta de Galicia. Y con esto le contesto al señor Martiño. Yo era funcionario y di mi opinión, igual que los demás, y se contrató lo que la Xunta de Galicia consideró oportuno en base al informe municipal. En segundo lugar, yo no era director general, ni mucho menos, cuando se aprobó este plan general. Pero si lo fuera, tampoco tendría problemas, porque seguramente estuvo bien aprobado, con independencia de que haya habido la irregularidad de que faltaba el informe. Como plan, digo, en el contenido del plan, en el fondo del plan. Usted dice que se pretendió
que se pretendía por el Partido Popular no redactar un plan general nuevo. Y es cierto, porque hubiésemos ahorrado tiempo y dinero. Se podía volver al principio del plan del 2003, mantener el contenido del mismo y subsanar los defectos desde el principio. Y por lo tanto, se hubiese ahorrado mucho tiempo y dinero. Ustedes no lo quisieron así. Ustedes no lo quisieron así. Decidieron aprobar una redacción provisional que su consellera nos le quiso aprobar y después fue el Partido Popular, para salvar las responsabilidades que usted pretendían, aprobar esa ordenación provisional. Por cierto, qué curioso que esa ordenación provisional recoja todos los ámbitos de aprovechamiento, como usted dice, con la edificabilidad tremenda que tenían esos ámbitos, y ustedes lo recogen en la ordenación provisional para dar cobertura a las salidas de necesidades urbanísticas que tenía esta ciudad. Las mismas que estaban en el plan del 2003. Qué curioso. No nos preocupa solamente el negocio privado, no. Es que nos preocupa todo, lógicamente, las dotaciones públicas, los sistemas generales, pero también el aprovechamiento privado, lógicamente. Si no hay iniciativa privada, ¿ustedes se creen que va a haber desarrollo urbanístico en esta ciudad o en otras cualquiera? Lógicamente hay que apoyar la iniciativa privada, pero eso no quiere decir que nosotros cometamos irregularidades, como ustedes cometieron en su momento. Y hombre, señor Prol, que al turista haya que decirle que es que Orense es la ciudad sin ley del urbanismo y sin plan general, hombre, pues mire usted, si vamos al Ayuntamiento de Vigo, ya es el segundo plan que va al garete. Tenemos el Grove sin plan general, tenemos Viveiro sin plan general, tenemos Ada sin plan general, etcétera, etcétera, etcétera. Y anulados y con ordenaciones provisionales. Qué curioso. O sea que resulta que Orense es el peor de todos. Pues no, no es el peor de todos. Y ahora entrando ya en la moción, señor Martiño, qué curioso que los únicos planes que se hayan aprobado aquí sean dos, el del año 1986 y el del 2003, ciertamente anulado por un problema procedimental. El del año 1986 por el Partido Popular, formulado por el Partido Popular, que qué curioso, es el que tenemos vigente hoy, fíjese usted por dónde, y el del año 2003 con la abstención del Partido Socialista, con un consenso de casi el 100%, excepto el bloque. Fíjese usted qué curioso. Los dos únicos planes que ha habido en esta ciudad son del Partido Popular. Mire usted qué curioso. Sí, es curiosísimo. En cuanto a la inseguridad jurídica que usted plantea, señor Martiño, lógicamente, el derecho no es una ciencia exacta, como usted bien sabe. Lógicamente, inclusive los tribunales cambian de criterio. Esto es lo que ha pasado precisamente en este caso. Los tribunales de justicia, me refiero ya a la ordenación provisional, tenían un criterio asumido, que es que las ordenaciones provisionales que aprobaba la Xunta de Galicia en base a un artículo de una ley autonómica redactada teniendo en cuenta el Estatuto de Autonomía, que atribuye en exclusiva la competencia medioambiental y urbanística a la Xunta de Galicia, en base a ese artículo que no recogía o no establecía ninguna exposición al público, la Xunta de Galicia fue aprobando ordenaciones provisionales en aquellos ayuntamientos que así lo pedían, como este caso que se pidió expresamente por el Ayuntamiento de Orense para solucionar el problema urbanístico. Y qué curioso, por los tribunales de justicia hasta el tema de Barreiros fueron confirmando que todo eso estaba correctamente bien hecho. ¿A quién quiere usted inculpar? ¿A quién quiere usted meter en la moción? Perdón, en esta comisión. ¿A los tribunales de justicia? ¿A los jueces? Porque ellos han validado todo este proceso. Es a partir de un cambio de criterio del Tribunal Supremo, que es el que ahora nos trae esta historia, pues cuando ahora, lógicamente, se anula la ordenación provisional de Orense. Pero es un cambio de criterio jurisprudencial. El actuar de la Xunta y del Concello de Orense fue correcto y legal, en base a un precepto de una ley autonómica vigente en aquel momento y que todavía, para más INRI, no ha sido ni declarada inconstitucional. Muchas gracias. Muchas gracias. Comenzamos un segundo turno. Señor Vázquez Mato, ten vostede a palabra. Non foi un cambio de criterio xurídico, foi un cambiazo. Foi un cambiazo, porque vostede fala de que o plan foi anulado por un problema procedimental.
Faltaba un informe, sí, pero que hubo diferencias entre o plan exposto ao público e o plan aprobado polo seu partido, solo polo seu partido, por certo. Entón, non é un problema procedimental. Home, detrás do procedimento se pode incluir todo, pero hai moito máis. Pregunta a vostede se temos dúbidas. Home, claro que sí, precisamente por eso tenemos unha comisión de investigación. E pregunta a vostede que a quen queremos investigar. Eu quero saber que problema tivo o Concello de Ourense para que teñamos responsabilidades multimillonarias que teñamos que afrontar. Eu quero saber o que aconteceu para que non volva a acontecer. Quero que o Concello de Ourense sexa un concello sólido en materia urbanística, que sexa estable, que non manteña unha inseguridade xurídica para inversións, porque non sei se o sabe, pero a miña xeración ten que emigrar. Da provincia de Ourense desapareceron 200.000 persoas. Sí, sí. E coa súa política, xa non digo na provincia, no Concello de Ourense, coa súa política urbanística, vostedes frenaron o desenvolvemento. Vostedes frenaron o desenvolvemento. O Plan Xeral de Ordenación Municipal é o que activa unha correa, é o que activa moitas inversións. Entón, vostedes son directamente responsables da migración da miña xeración. Eu é o que quero para Ourense. E vou a rematar. Eu digolle, antes falaba dun recordatorio de datas. Vou a poñer a última, xullo de 2016. A Audiencia ordena reabrir a causa arquivada contra o exalcalde do Partido Popular Manuel Cabezas por deixar de cobrar 1,6 millóns de euros para horario municipal. Segundo informe entregado no procedimento, por non exixirlle o 10% mínimo legal do aproveitamento do solo. Lembran aquela famosa frase de Pascual Maragall, vostede teñen un problema e o 3%? Bueno, pois algún día no Concello de Ourense saberase cal é o problema. Moitas gracias, señor Martiños. Señora Rodríguez Acosta, está no seu tempo. Gracias. Para contestar a democracia orensana, comisión, sí, por transparencia, porque el Partido Socialista sabe perfectamente quién es el responsable de la situación urbanística en esta ciudad, pero no queremos que quede la menor duda de ello. Nosotros lo sabemos, los jueces ya lo han dicho, tanto en la ordenación provisional como en la caída del plan. Porque la caída del plan, como bien se decía, no es simplemente un sistema de que nos faltaba un informe, ¿no? Era quedar demostrado que el documento expuesto al público no se correspondía con el documento aprobado. Es decir, esto es una responsabilidad más allá de la carencia o no de un informe. Y me sorprende que el señor Cudeiro diga que él también entiende que no teníamos que hacer un nuevo plan, ni redactar un nuevo plan, que podíamos haber aprovechado el anterior. Es que el informe, no lo digo yo, lo dice el informe de la jefa de Servicio de Planeamiento de manera textual y dice, en cumplimiento de la sentencia dictada por el Tribunal Superior de Justicia de Galicia de fecha 12 de marzo de 2009, recaída en el procedimiento y confirmada por la sentencia del Tribunal Supremo de fecha 9 de marzo del 2011, que se notificó a las 2:30, se acordaban en nuestro partido, nos acordamos de cuándo se notificó, no es posible incorporar el informe de telecomunicaciones, ya que el PSOE del 2003 es nulo de pleno derecho, por lo que deviene ineficaz. Sería preciso la elaboración de un nuevo Plan General de Ordenación Municipal. Esto es lo que dice la jefa de servicio. Y es lo que hicimos, prever, porque lógicamente nos quedábamos sin plan. Y la ordenanza provisional lo que queríamos es realizar equipamientos que estaban en el 2003 y estaban bien. Perfecto, pero es que el plan del 2003 no se anuló porque los equipamientos que queríamos realizar fueran estos. Y lo que hizo la señora Aurea Soto, la concejala, y el Partido Socialista fue llevar a cabo un trabajo impresionante en cuanto a todos estos ámbitos. Los desarrolló en poco más de 2 años. Y la diferencia entre el urbanismo del Partido Popular y el Partido Socialista lo podemos ver en las burgas. El Partido Popular, por un pelotazo urbanístico, que no hablo de iniciativa privada, que claro que tenemos que tener iniciativa privada, lo que hizo fue secar las burgas y un pelotazo. Y lo que hizo el Partido Socialista fue un plan, un BIC, protegerlo de manera como tiene que respetarse el patrimonio de esta ciudad y expropiar los terrenos para ejecutar ese plan de protección. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Rodríguez. Ten 3 minutos o señor Prol. Señor Cudeiro, se houbo delito, foi levado ao juzgado
e houbo sentenza. Tirouse o plan de urbanismo por algo que se fixo mal. Eu creo que é algo bastante evidente que houbo un cambiazo de plans. Outra cousa é por que houbo ese cambiazo de plans. Quen mandou ese cambiazo de plans? Que é o que estamos intentando... Bueno, non é o que estamos intentando decidir aquí porque isto é sobre a ordenación provisional. Pero o que quero chegar é que nós, os políticos, non estamos aquí para decidir si algo é ilegal ou non, pero estamos aquí para decidir as responsabilidades políticas, que é o que está pedindo aquí Ourense en Común, que se aclaren as responsabilidades políticas. Non hai ningunha responsabilidade política, ben? Fagamos a comisión, investigarase, non hai nada, eu prometo que veño aquí e trágome as miñas palabras, moi gustoso. Se hai unha comisión e non hai ni un solo problema, eu trágome as miñas palabras. E digo, sí, non facía falta, equivoqueime. Pero é que nós queremos que se sepa simplemente. E nos juzgados xa se soupo. Tumbouse o plan do 2003 e estáse tumbando a ordenación provisional por problemas procedimentales. Isto suena moi bien. Ou como dixo vostede que estuvo moi ben aprobado. Pois moi ben aprobado non estuvo cando se ha tirado. Aprobado non está a día de hoxe, así que... En fin, sobre o urbanismo de Ourense, que di que hai outros sitios peores, como moito hai outros 2 sitios peores, e non están en Galicia. Son Teruel e Logroño, se mal non recordo. Son as outras 2 capitales de provincia do Estado español que dende fai máis de 30 anos ou non teñen, ou a legalidade que teñen vixente é un plan de fai de máis 30 anos. Así que Ourense pódese dicir que está no top 3 de España de capitales de provincia con urbanismo máis pésimo. Así que creo que é algo que deberíamos de revisar. Así de sencillo. Gracias. Moitas grazas, señor Prol. Ten para rematar esta segunda quenda o señor Cudeiro. Muchas gracias, alcalde. Yo, empezando por usted, señor Prol. Yo creo que usted, claro, lógicamente, de derecho, pues no está muy al día, ¿no? Yo creo que usted confunde lo que es un procedimiento contencioso administrativo en el que se anula una disposición reglamentaria, en este caso, o un acto administrativo, con un tema de un delito. Yo le he dicho, no he discutido la resolución del tema del contencioso administrativo declarando nulo el plan, ni la voy a discutir. Puedo opinar, estoy a favor o no, pero no la discuto. Yo le he dicho que usted ha manifestado aquí que se ha cometido un delito en la adjudicación del plan del 2003 y que ha habido un delito también en la aprobación de ese plan por cambios de planes o no sé qué historia. Y yo le he dicho que vayan ustedes al juzgado, denuncien este tema y si hay delito ya se verá. En cuanto a que hay planeamientos de 30 años, pues mire, gracias a Dios que tenemos un plan del año 86 aprobado por el Partido Popular, que está vigente y que no es tan malo, que es bastante bueno. Si no, estaríamos sin plan. Espero que cuando traiga aquí el plan, que es de ustedes, no mío, cuando traiga el plan nuevo aquí para aprobar, ustedes hagan el favor y voten a favor para solventar el problema urbanístico. En cuanto a la ordenación provisional, pues entender que se anuló lo que usted decía por un informe, se anuló porque había un informe que faltaba de telecomunicaciones y una variación en los planos, correcto. Yo no discuto, perdone, yo no estaba aquí, ni estaba en este ayuntamiento, ni participé de esa historia. Pero eso no quiere decir que no se pudiese haber retomado ese documento en su contenido y volverlo a tramitar. No tiene nada que ver con lo que usted dice de que se incorpore el informe de telecomunicaciones. No, yo lo que digo es que ese plan en su contenido era perfectamente válido y de hecho que los ámbitos de desarrollo de la ordenación provisional se han tomado de ese documento. Por lo tanto,
tan malo no sería. En cuanto al señor Martiño, pues la responsabilidad millonaria no sé dónde está, porque de momento las sentencias han seguido saliendo favorables al Concello. No hay tal responsabilidad millonaria, ¿me entiende? Y en cuanto a que la Xunta actuó incorrectamente, yo le voy a decir, mire, decreto del año 2002 de la Xunta de Galicia, Puentareas, ordenación provisional. Decreto del año 2002 del GROVE, ordenación provisional. Decreto del año 2006 del Partido Socialista, el GROVE, perdón, SADA. Decreto del año 2006 modificando, el Ayuntamiento de Viveiro, también del bipartito. Todos estos son decretos de ordenación provisional vigentes y no están declarados nulos por ningún tribunal. Por lo tanto, el cambio fue jurisprudencial. Muchísimas gracias, señor Cudeiro. Hai unha emenda presentada, entendo que non aceptan a emenda, por tanto, votamos en primeiro lugar a emenda e despois pasaría a votarse a moción tal cual foi presentada. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Queda, por tanto, rexeitada a emenda por 17 votos en contra, 16, sí, 16, 10 votos a favor. Queda rexeitada. Vótase, por tanto, a moción tal cual foi, neste caso, presentada. Sí. Pide o portavoz, bueno, neste caso, a persoa portavoz que levou esta moción por puntos, non? Non aceptan, polo tanto, votamos toda na súa totalidade. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Creo que se quedan con ganas de saber que punto votaríamos a favor e cual non. Non, o digo por si sacan conclusións erróneas. O digo por si sacan conclusións erróneas. O mellor levaban unha sorpresa. Pero, bueno, decidiron vostedes non votar ou non permitir ese voto, aí está a cuestión. Quero decir, aí está a cuestión. Pasamos ao seguinte punto, mellor levaban unha sorpresa, señor Martiño. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE para instar ao Grupo Municipal a adoptar medidas de respaldo institucional ao Comité Cidadán Antisida de Ourense. Ten a palabra a señora García Lozano por un espazo de 6 minutos, señora. Ahí está. Hola a todos y todas otra vez. La moción que el Grupo Municipal Socialista traemos hoy a la consideración de este Pleno es para adoptar una serie de acuerdos que sean efectivos y que realmente beneficien a este colectivo. El Comité Ciudadano Antisida fue creado en 1992, integrado por afectados del VIH, familiares y amigos que en su momento se asociaron con el fin de reivindicar ante las distintas administraciones las necesidades sanitarias y sociales que este colectivo tenía y crear un espacio de apoyo y acompañamiento a la vez que de una lucha contra la discriminación y el estigma. Muchos años han pasado ya, pero el motivo de la creación de esta fundación sigue más vigente y más necesaria que nunca. Actualmente los programas y las actividades que se llevan a cabo por y para este colectivo son el trabajo en la Casa de Acollida, el programa de prevención para saúde, intervenciones en prisiones, el programa Calor y Café, aparte del asesoramiento a los posibles portadores del VIH. Pero en la última convocatoria de cuantías económicas destinadas a los distintos convenios, la ayuda al Comité Antisida ha sido reducida y ha pasado de 27.000 euros a 21.392 euros. Y esto va a afectar a que o todos los programas no se pueden llevar a cabo o que sean vaciados de contenido y, por lo tanto, de utilidad real. El propio Comité Antisida de Ourense viene denunciando de forma reiterada los intensos recortes y demoras de subvenciones por parte de las distintas administraciones que vienen sufriendo. Y esta situación solo ayuda a enquistar el contexto de marginación de los usuarios, que son personas enfermas y en evidente riesgo de exclusión social. Por todo esto, instamos al Gobierno municipal a que adopte una serie de medidas encaminadas a mejorar la situación de este colectivo.
Como primera medida hablamos de que se estudie de forma individual las necesidades de cada colectivo a la hora de contemplar el importe a cada programa o actividad, ya que unos precisan más dinero que otros y habría que contemplar una modificación en las bases de la convocatoria. Como medida número 2, hablamos de que se revise y modifique esas bases de las convocatorias con el fin de solventar las dificultades que acarrea la presentación adecuada en tiempo y forma de justificaciones y memorias. En definitiva, hacerlo más fácil y ágil a estos colectivos. Y como tercera medida, instar al Gobierno municipal a que estudie y adopte todas las medidas oportunas para la reanudación y puesta en marcha del programa Engánchate ao Traballo, que se llevó a cabo entre el 2009, final de 2011-2012, por parte del Comité para la Normalización Laboral de las Personas con Drogodependencia en alto riesgo de exclusión social. Decir que este programa de Engánchate ao Traballo lo llevaba a Sutorense con la colaboración del Comité Antisida, y son estos dos colectivos quienes solicitan la reanudación de este programa, instaurado, por cierto, en otras comunidades autónomas con un gran beneficio para los participantes y para la sociedad en general, en el que no solo su funcionamiento se adapta a las necesidades de la población diana, sino que tiene una fuerte repercusión comunitaria. Entendemos que se debe este programa articular con el soporte jurídico necesario y con una partida económica suficiente para dotarlo de estabilidad y de continuidad, si no podría perjudicar en vez de favorecer. Decir que este programa es para crear una serie de hábitos de trabajo y que estas personas estén ocupadas, que se sientan útiles y que se visualizan a la ciudadanía como personas. También es verdad que a la par de esto lleva una pequeña dotación de una beca que aunque es pequeña es de muchísima ayuda para ellos. Nada más en mi primera intervención. Moitas grazas, señora García Lozano. Ten agora o señor Doval a palabra. Gracias, señor alcalde. Non vou a incidir máis na historia, na memoria do colectivo, do Comité Antisida, porque conocémolo todo. Simplemente me toca felicitalos, como felicitar a tantas entidades locais que cubren necesidades que non cubren os servicios públicos. Neste caso, se aplica unha reducción na asignación económica dun 21%. Xa no ano 2009, co tema dos recortes, houve unha reducción dun 50%, co cual os traballadores do Comité Antisida quedaron reducidos tamén a mitad de 10, pasaron a 5, co total perxuízo para os usuarios do mismo. No ano 2002, premio das asociacións de veciños á labor social. No ano 2004, Axuda en Acción dalle o premio a solidaridade a nivel nacional. No 2014, a subdelegación do Goberno volve dar o premio da labor social. Entidade declarada de utilidade pública, que iso é no Congreso de Ministros. Entidade declarada prestadora de servicios sociais, declarada de acción voluntaria. Eu entendo que en momentos de crisis hai que facer recortes e hai que ter tamén un pouco de sensibilidade con todas estas asociacións que prestan este traballo sin ánimo de lucro, con un montón de voluntarios facendo o seu traballo, e que, cando menos, precisan dunha previsión, de un falar, de un comunicarse, un decir, mira, hai recortes, entonces vamos a ir ano a ano reducindo a asignación un 5, un 5, un 5, tal, pero os cortes radicales fan un daño terrible. Logo, a xente da calle, como a min, que andamos todos os días por aí, tampouco entendemos moito que o Comité Antisida que fai este servicio tan fundamental se lle recorten 5.000 euros e nos rasguemos as vestiduras porque non lle damos diñeiro ao COB ou porque lle reduzcamos algo a Escudería Ourense. É dicir, é difícil de entender pola miña parte como persoa normal. Entonces, vamos a apoiar a moción e vamos a pedir
que se incremente, se non é con cartos, polo menos cun plus máis de sensibilidade, nada máis. Moitas grazas, señor Doval. Ten a palabra a señora Novoa. Señora Novoa, ten vostede a palabra. Hola, bons días a todos de novo. Pois, bueno, xa os meus compañeiros acaban de citar por unha parte a labor que ven facendo dende hai moitos anos xa o Comité Cidadán Antisida de Ourense, que, bueno, unha labor espectacular. Tamén me uno a esta homenaxe que lle fan os compañeiros. Aquí Doval acaba de citar todos os méritos que teñen, e non teño nada máis que decir ao respecto. O que sí quero decir é que, dende logo, non me parece xusto que se lle reduza a asignación a esta organización que fan unha labor tan importante, e non só labor, Conchi citaba, os distintos programas nos que actúan, da Casa de Acollida, prevención, intervención en prisións, moi importante. Dende logo, para as persoas afectadas e para as súas familias, a labor que lle prestan é magnífica, porque son persoas en risco de exclusión social, entón que lle busquen digamos, un apoio económico, moral, unha saída laboral, pois é imprescindible. Pero tamén quero insistir, que creo que non foi citado aquí, na labor que fan de prevención e de concienciación. E quizás se nos está olvidando a nosa xeración, por sorte ou por desgracia, bueno, a miña, neste caso, todos recordamos que a xeración anterior, por desgracia, seguro que todos coñecemos alguén que faleceu víctima do VIH. Entón, tiñamos eso presente, nos criamos con eso, e o tiñamos moi claro, pero as xeracións que veñen por detrás non o teñen tan claro. Eu que traballo con adolescentes o vexo perfectamente. Están saindo na prensa noticias a todas horas. Agora, o 1 de decembro se celebra o Día contra o VIH, por desgracia sairá algo semellante, pero que cada vez, que hai un repunte de 10 novos casos diarios diagnosticados en España de VIH, ou que, por exemplo, o 60% dos contaxios os provocan pacientes non diagnosticados. Isto realmente é preocupante, e de que ven? Pois eso, da relaxación, non mal entendida esa palabra, pero de que, sobre todo, as novas xeracións non están tan concienciadas como mellor estábamos nós. Entón, é moi importante traballar neso, traballar na prevención. Eu sempre, cada vez que me toca algunha moción, sempre insisto na prevención, porque é moito máis fácil de atallar que despois solucionar ou intentar remendar os posibles danos. Bueno, pois eso, insistir que xa que o Comité Cidadán Antisida de Ourense está sufrindo recortes de outras entidades, pois polo menos que o Concello de Ourense non faga o mesmo, ou que lle preste, o que decía Doval, se non económicamente, pois que de alguna outra maneira se lle preste axuda, porque fan unha labor, ademais de digna de alabanza, imprescindible nesta cidade como en tantas outras. Moitas gracias. Moitísimas grazas, señora Novoa. Para acabar esta primeira quenda, ten a palabra a señora Godoi Gómez Franqueira. Moitas gracias. O primeiro, dar as gracias a Concepción Conchi, pois polo tono sempre firme, pero, bueno, constructivo, que queda agradecer, porque, bueno, de verdad que todos queremos facelo o mellor posible, cometemos moitos erros, pero a vontade, eu penso que todos que estamos aquí é boa, non? Entón, bueno, primeiro, eso, pois recordar o apoio, que creo que todos, claro, a gratitude infinita, de verdad, ao Comité Antisida por a labor que, como ben recordaba Concepción, bueno, Conchi, dende o ano 1992 traballa en pro da igualdade e, sobre todo, a eliminación de estigmas, non? Ou calquera tipo de discriminación en persoas afectadas por VIH. O acompañamento que fan os enfermos afectados da enfermedade e tamén a labor preventiva, moi importante tamén, e asistencial, cos que parecen as consecuencias da adicción ás drogas, é unha labor realmente meritoria. E por eso, por esa convicción que temos, de mirar, abrazar, asistir, acompañar e axudar as persoas, independentemente da situación nas que se encontren, é polo que, en canto chegamos, renovamos este convenio. En todos estes meses, tivemos bastantes encontros co comité. Foron reunións frecuentes. E nelas fixéronnos chegar, efectivamente, o desexo de levar a cabo outra serie de actividades paralelas ao convenio co Concello, que propiciaran a normalización e integración do colectivo e que contribuirán a mellorar a súa autoestima.
a calidade de vida, evitar tamén o consumo activo de drogas de persoas que teñen adiccións. Moitos deles, ademais... O barrer a casa, joder, que aproveitamos todos os tantos para facer caixa. E me parece que é exagerado. Nada máis. Moitas grazas, señor Doval. Ten a palabra, si, o señor Álvarez Fernández. Temos a palabra. Bueno, pois buenos días a todos. En primeiro lugar, dicir que non me gustaría que houbera que traer esta moción aquí a este pleno, máis que nada porque aí vivo eu. Entón, isto sería unha boa señal de que ali as cousas funcionan ben. Fixeche un bo traballo, Javier, fixeche un bo traballo, seguramente axudado por algún veciño por ali da zona que che fixe o recorrido. E, bueno, como que tú xa dixeche está dito, pois eu vou, como conozco un pouco ali, pois apoiar noutras cousas. Tamén, antes de indicar as que eu considero que faltan ou que serían oportuno arreglalas, dicirlle tamén aquí a Pepe que tiñan pensado por algunha que costaba algo de diñeiro, pero tamén eu pensei, dixe, coño, vai vivir igual con outra modificación de crédito, e digo, pois non, home, para pintar os pasos de peatóns ou para eso, igual arreglamos cos cartiños que imos tendo, non? Bueno, pero entón vou apoiar isto, non? Eu nacín, digamos, en Bande, pero levo ali desde o ano 58, 59. Entón, evidentemente, cando eu estaba ali, pois non existía nin Carballeira ni nada, era a avenida Marcelo Macías, e hacia arriba, como a maior parte de Ourense, era, como dice en Venezuela, Monte Culebras, sei o que había por ali, non? Pero con Monte Culebras xa tiñamos un campo de fútbol, que elevan os veciños da Carballeira tamén loitando moitos anos por ter un campo de fútbol, e nos anos 60, 70, xa tiñamos que era un campo de fútbol cun equipo bo que se chamaba o Casablanca. Podedes ir ver o Miguel, acordarase deso, non? E tamén, bueno, poño tamén como recordar que no camiño que vai por debaixo de Marcelo Macías, que é o camiño vello de Barbadás, está claro que a maioría dos ciudadanos de por ali que teñen cas, pois lévanos a pasear por ali porque é máis práctico, porque non recollen os excrementos. En aquel momento, antigo era un camiño de terra e os excrementos dos animales, pois máis ou menos íbanse derfendo ali. Pero ahora está cimentado, entonces prácticamente é intratable ir por ali. Outro dos problemas máis grandes que temos ali na Carballeira, que cando foi que se fixo o barrio no ano pois dos 60, 70 e pico, naquele momento a maioría da xente que compraba ali era xente nova, produto de emigración, ou a maioría, bueno, a maioría non, creo que son todos viviendas de 4 pisos, de 4 plantas, e ningún se foi ascensor e, por supuesto, non se foi estacionamiento, dado que tamén casi nadie tiña coche naquele momento, non? E un dos problemas máis grandes que hai é o de estacionamiento. Sin pedir unha modificación de crédito, Pepe, sin pedir unha modificación de crédito, creo que hai na avenida Marcelo Macías hai ali uns terrenos que hai uns particulares que estarían dispostos a cederlos para estacionamiento, co que podrían valor a calle, porque moita xente non abre negocio nin por ali porque non poden parar os coches. E sería mellor unha maneira de falar con eles, porque polo simple feito de que ao mellor non pagar o IBI, pois eran xente que tiña capacidade para ceder uns terrenos que tranquilamente eu calculo que caiben por menos 200 ou 300 coches, e son os terrenos que están para construir no plan de urbanismo, pero todo o mundo sabe que polo menos aquelo, hasta dentro de 20 ou 25 anos, non se vai fer. Entonces, para eso non faría falta nin pedir a modificación de crédito. É todo por este momento. Moitísimas grazas. Ten a palabra nesta primeira quenda, a última palabra, señor Araujo. Espera, que non... Agora, señor Araujo Fernández. Gracias, señor alcalde. Ben, esta moción eu entendo que é froito dunha visita do Partido Socialista ou do señor Rei ao barrio da Carballeira, donde hai varias asociacións de veciños, hasta onde eu sei hai 2 asociacións de veciños,
E unha delas digo porque coincide que eu tamén fixen esa visita e me ensinou as mesmas cuestións, que o cal quere decir que a asociación de veciños, as asociacións de veciños, porque eu naquele momento fun coa compañeira, con Belén, e acompañarnos as dúas asociacións de veciños, nos ensinaron este tipo de demandas. Afirma vostede aquí, na exposición de motivos, non podemos esquecer tampouco que o Goberno Municipal intentou levar a pleno recentemente unha modificación de crédito a aprobación plenaria sen falar nin cos veciños, nin coas asociacións veciñais, nin tan siquera cos grupos da oposición municipal. Nun claro exemplo de prepotencia e sectarismo, esquecendo que non contan coa maioría suficiente para a súa aprobación e obviando a opinión fundamental, a da veciñanza. Nestes momentos, despois do diálogo coas federacións e co apoio incondicional do Partido Socialista, as peticións veciñais poderánse no próximo bienio de 2017-2018 levar adiante inversións importantes na maioría dos barrios da nosa cidade. Teño que dicirlle unha cousa con respecto a esta afirmación, porque o fixen eu persoalmente. Cando se intentou traer aquí a modificación de crédito para a reforma da calle Vázquez Núñez da Carballeira, eu persoalmente falei co presidente da Asociación de Veciños Carlasca para decirlle que traíamos esa modificación presupuestaria a pleno, froito de unha demanda veciñal que había anterior da Asociación de Veciños e froito do traballo do equipo de goberno anterior que redactou o proxecto de reforma desa rúa. O sea que esta afirmación non digo que sea vostede quen a faga, sino que vostede irá recollendo información, pero é falsa, porque eu mesmo lle pedín, coñecedor como son de que esta persoa ten relación directa políticamente con un dos grupos da oposición, pois ademais afirmeille, oye, vai ir esta modificación por si queredes falalo concretamente no grupo de Democracia Ourensana, que sepades que vai ir esta cuestión a pleno. Entonces, é bon que sepa estas cuestións, porque ahora revisando as demandas das federacións de veciños coinciden, concretamente no barrio da Carballeira, coinciden que a Asociación de Veciños Castel e a Asociación de Veciños Carlasca fagan o mesmo tipo de peticións, quer dicir que hai sintonía no sentido de que saben, os dous perciben as mesmas demandas para o barrio. O demais é obvio, todos os barrios necesitan melloras. É certo que o plan fixo unha inyección importante neste barrio e que xa lle gustaría mellor a outros ter ese tipo de aceras, ese tipo de pavimentacións, e hai moitas cousas que arranxar e desde logo estaremos por a labor de ilas arranxando. O da modificación do crédito necesario é que se de repente nos plantexamos eliminar todas as barreiras arquitectónicas que hai no barrio, pois que é o que pide a moción, pois eso requiere unha partida importante de diñeiro, non? Se hai que instalar algunha papelera non, porque parece na moción que non hai papelera na Carballeira, hai moitas, non? E seguramente fan falta máis. Estábamos pendientes tamén de recibir por parte concretamente desta asociación de veciños que nos iba a pasar unha serie de demandas porque querían nese parque que enseñou vostede antes, querían facer uns grafitis, contar con xóvenes da zona incluso para facelos, e estamos á espera, que supoño que serán nos próximos días, de que nos pasen cale a demanda de material necesario que teñen para acometer esa obra. E por o demais, pois, encantados de apoiarlle esta moción. Moitas grazas, señor Araujo. Ten novamente a palabra por un espazo de 3 minutos o señor Rei. Bueno, pois, como decía ao principio, efectivamente, máis responde ao señor Doval, que é o que dixen ao principio, podía ser calquera outro barrio de Ourense o que tivera este tipo de actuacións. Quizá a Carballeira, bueno, podemos darlle un plus porque se trata dun barrio periférico que quizás deba ter algún tipo de atención polo que acabamos de ver, non digo prioritario, pero cando menos que sí que se resolvan algúns problemas que podemos entender todos que son fáciles de resolver con voluntad política. O señor Araujo que fala, si ten unha labor ou un tono anestesiante co tema da moción. Parece que, bueno, que todo que acabo de mostrar non é algo que están traballando neso, pero que non o deron resolto. Pero usted mismo reconoceu que visitou o barrio, que veu as carencias. As carencias siguen estando aí. A miña obligación e a nosa obligación como grupo político é seguir denunciando que esas carencias están sin resolver. E, por lo tanto, alegrome de que vayan a apoiar a moción, pero alegraría moito máis que nos próximos meses se arranxaran. Hai algunha actuación que non, pero a imensa maioría das cousas que pudimos ver nas diapositivas son temáticas que se poden arranxar co presuposto co orzamento ordinario. Non creo que repintar, poñer bancos, en fin, limpiar determinadas
zonas, ao mellor sustituir un paso dúas plazas de aparcamento, ese tipo de cuestións non dependen demasiado de unha partida orzamentaria. Depende moito máis da voluntad política e da capacidade de xestión que vostede teña ao fronte deste departamento. Cando falamos dos orzamentos participativos, claro que teñen unha labor interesante para precisamente non ter que ver os grupos políticos ao mellor a descubrir determinadas cuestións, porque serían as propias asociacións de veciños as que plantexarían este tipo de demandas ou veciños directamente, non? E o que usted decía de que plantexaba a exposición de motivos da moción, que é evidente que aquí apareceron obras que no seu momento non foron faladas, polo menos coa oposición e creo que coa inmensa maioría dos veciños, con independencia de que algunha en concreto si fose tratada por vostede. E polo que teño entendido, tanto polo que falamos no grupo, polo medio de comunicación, ahora si vai haber un plan de inversións que en teoría se fai en consenso con este tipo de entidades. E repito, limpieza, reparación e adecuación de parques da zona. Non creo que sea necesario no seu conxunto a modificación de créditos algunha cuestión puntual, ainda que volvemos ao debate de antes. Primeiro traigan ustedes un orzamento e logo xa falaremos deste tipo de cuestións. Colocación e reparación de bancos e papeleras en todo o barrio. Tampouco creo que sea unha cuestión de modificación de crédito. Eliminación de barreras arquitectónicas en todas as villas e as rúas. Pode ser que haga unha actuación concreta así, outras non. E repintado e señalización horizontal de paso de peatóns e outras actuacións en seguridade. Eu creo que non tampouco precisaría ningún tipo de modificación orzamentaria. Xa non nos vamos a meter en obras que tamén, que decía antes o señor Doval, que tamén Manolo decía que facían falta moitas obras no barrio, a maiores, por suposto que sí. Eu tuve que decirlle aos veciños que me acompañaron nese momento, e para deixar porque teño 6 minutos, e con moito tren a réplica, non podo seguir, casi claveinos. Entón, evidentemente, existen moitas máis actuacións, algunhas incluso de moito calado, incluso de carácter urbanístico, que non me dá tempo a tratar e, por lo tanto, mellor outra moción se fora necesaria. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Doval. Pouco máis que engadir a moción, vamos a apoiar, como vamos a apoiar todas as mocións que defenden a calidade de vida, a mellora da calidade de vida nos barrios. A veces se me ocurre que había que facer convivencias entre uns barrios e outros, porque o meu barrio e a mellor algúns barrios que máis ou menos, sempre hai deficiencias, máis ou menos tamén. Me gustaría mellor que os veciños da Carballera se dieran un paseo por Tarascón ou por Bobadela, dese outro lado da vía no barrio do Pino, ou como o minusválido que vive no Pino ten que facer casi 1 kilómetro para toparse o semáforo para cruzar para o outro lado e volver outra vez outro kilómetro. E seguramente que todos esos traballos ni os detectan nos barrios, ni van a vir nese moción urxente, porque resulta que esos veciños non están en la Federación Limiar ni en el Grupo Miño, pero son a realidad dos veciños que teñen que, por exemplo, na carretera do Pino, andar 1 kilómetro para cruzar o semáforo, e en cadeira de rodas ca montaña rusa que hai ali. Entonces, a veces, os intercambios entre barrios virían ben para decir, pois tampouco estou tan mal. Nada máis. Moitas grazas, señor Doval. Ten a palabra agora o señor Álvarez. Señor Álvarez, ten a palabra. Moi ben, moitas gracias. Pois eu quería, non sei se Gonzalo trouxeches a lista de militantes de Democracia Orensana, telo, porque acábanos aquí o señor Araujo de darnos un militante, digamos, Arturo Carrasco, parece que está afín conosco. Nos levamos moitos anos, digamos, vivindo en Orense, Miguel, conocémonos casi todos, non? Entón, eu creo que tamén, non sei, igual Arturo ten a ficha todavía noutro partido tamén, por aí. Ou noutros dous. Entón, de todas maneiras, eu alégrome que o último que escollera para votar que se o noso, desde logo, porque evidentemente se fixo un recorrido por aí, e o último que escolleu para votar o noso foi nos ben, pero que te conste, Pepe, que iso outro día amenazounos con non votarnos máis tamén. O sea que está ali. Indo xa a moción, pois, sabendo que tú tes de primeira mão e que conoces perfectamente os problemas do noso barrio, pois, xa con eso, ou feder vos, ou algún día o mellor teremos xa que fer deste lado. Moitas gracias.
O señor Álvarez está disposto a coller a pintura e o mono e poñerse a picar. Está moi ben. Agradeceríamos todo. Todos, querido amigo. Pasamos, por tanto, a votación. En primeiro lugar... Non? Ten... Señor Araujo Fernández. Bueno, vai por diante que nos presentamos unha emenda a esta moción. Eu non sei se o grupo do Partido Socialista admite a emenda. Non. Bueno, pois eu penso que no tono no que estamos a falar, eu non sei se podo retirar a emenda. Non sei se podería facelo e votar a moción. O secretario xeral entende que non habería problema na medida en que non está previsto no reglamento. Bueno, por o tono que estamos a falar, eu penso que se a intención de todos os grupos é a de mellorar as condicións do barrio da Carballeira e o problema é que traíamos aquí esta emenda na que advertimos de que para facer grandes reformas hai que facer unha modificación presupuestaria e iso enredaría máis a cuestión, pois eu penso que podemos retirar a emenda e votar a moción a favor. Moitas gracias. Pasamos, por tanto, a votación, tal cual foi presentado. Votos a favor, votos en contra, abstencións, por tanto, queda aprobada por 27 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, 8.13, moción do Grupo Municipal de Ourense en Común para que o Concello de Ourense conforme un grupo de traballo para que, xunto coa Confederación Hidrográfica do Miño Sil, a Consellería de Medio Ambiente e o Concello de San Cibrao das Viñas acorden traballar conxuntamente para a posta en valor e protección do río Barbaña no seu conxunto. Entendo que será o señor Doval. Señor Doval, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Non é novedade o Barbaña na nosa cidade. Calquera cidade que tuverse unha rede fluvial como ten a nosa, co Barbaña, co regato dos Miños, co propio Miño, co río Loña, pois estaría encantada e buscaría un rendimento óptimo de calidade para a explotación deses espacios. Pensamos que é un río maltratado desde sempre porque vivíamos naquela filosofía de que de todo o que non vale tirámoslo ao río. Entonces, así nos constan datos da precariedade da situación ambiental do río Barbaña ao seu paso pola cidade de Ourense desde finais dos anos 90, eu non sei se 90 ou máis, pero bueno. Parece que a orixe un dos principais problemas que facían mermar a calidade das aguas do río e a vegetación da ribeira que acompaña continúa sendo a mesma na actualidade. Un incorrecto depuración fai na estación depuradora de aguas residuais e dar do Concello de San Ciprián de Viñas a causante destes males. Teño aquí un artigo que dice multas que non se pagan e dejadez municipal, porque aí tiñemos que parece que o río Barbaña é da Confederación Hidrográfica, o Concello non ten nada que ver e cando hai algún problema, pois a Confederación Hidrográfica. Dice, resulta evidente y demostrable que la contaminación que provocó la muerte del Barbaña en el año 2009 tuvo su origen en la depuradora de San Cibrao. Así comeza o informe judicial dun perito pagado pola Xunta a petición da plataforma Ríos Limpos. Outra vez, volvemos a agradecer os servicios das entidades sociais do Concello que están facendo o traballo que tiñen que facer outras administracións. Por iso que o Concello, pola súa parte, non pode manterse alleo a estas sancións que esa acción do ano 2009 que todavía se sigue debatindo nos tribunais. Acórdome que eu participaba en Ríos Limpios con eles no ano 2009, cando morreron 17.000 peixes, en 15 días había outro vertido semellante en Zaragoza, no Ebro. Salvando a distancia e salvando o cauce, en 15 días en Zaragoza sabían quen fora o que vertera. En Ourense, despois de 17 anos, todavía andamos buscando culpable.
Esa é a realidade. Por eso decimos que o Concello de Ourense, pola súa parte, non pode manterse alleo a estas sancións, posto que as augas contaminadas polas canles e sancionado o Concello de San Ciprán discurren lóxicamente aguas abaixo e teñen unha contaminación, non só contaminación flora-fauna, senón incidencia na saúde pública dos veciños de Ourense. Por iso que non vamos a darlle moitas voltas, agradecer a plataforma Ríos Limpos o seu traballo continuo e tozudo para clarear, e creo que están a punto de conseguirlo, os culpables desa contaminación no ano 2009. Traballo que entendo que debía ser o propio Concello que se debía preocupar deso. Agradecer tamén a Sociedade Galega de Historia Natural. Estes días andaban limpiando no Barbaño unha erva contaminante ou que está contaminando, e ten que ser a Sociedade Galega de Historia Natural a que o denuncie para que se poñan os medios para resolvelo. Non entendemos que nun cauce fluvial que pasa polo Concello sexan outros agentes os que nos teñen que dicir o que nos está pasando. É por iso que instamos ao Concello a que faga unha especie de acordo de traballo colaborativo ca Confederación Hidrográfica con os concellos limítrofes afectados, porque aquí falamos do Concello de San Cibrao porque é o máis visible neste caso, posiblemente no Concello de Pereiro, que é onde en Castadón chegan ali tamén aguas residuais moi contaminadas, pois tamén habría que facer un traballo semellante. Pero sí pedimos unha especie de traballo colaborativo entre a Confederación e os concellos limítrofes con cauces fluviais para traballar no sentido de que a contaminación se reduzca, a rehabilitación ambiental dos espacios fluviais, e eu convidaría a quen ten demostrado xa traballo neste ente, como é a plataforma Ríos Limpos e a Sociedade Galega de Historia Natural. Sería unha garantía para a ciudadanía que esa xente estuvera sentada nesa mesa. E tamén ao Concello que inste a Confederación Hidrográfica Miño-Sil co fin de que instalen pachímetros e detectores contaminantes no río. Isto era o que había en Zaragoza no seu tempo. Había monitores estratégicamente colocados que detectaban porque dentro do Concello debía haber un rexistro de materiales... Perdón, rematou o seu tempo, despois iso na segunda quenda. Ten a palabra a señora Geitos. Señora Geitos. Buenos días otra vez, gracias, señor alcalde. Señor Doval, cuando leí esta moción, de verdad llega al alma saber lo que está sucediendo con nuestros ríos. Agradecer, como dijo usted, a Ríos Limpios y, como no, a Amigos da Terra, que se están preocupando día a día por nuestra naturaleza. Hemos pasado de ser en los últimos 40 años la provincia con los mejores ríos probablemente de España, a tener unos ríos francamente contaminados y cada vez con menos vida. En estos últimos años, los purines, la contaminación y los incendios han arrasado prácticamente con todos nuestros grandes ríos. Todo va al río y no se respeta para nada la naturaleza. Pero quiero decirles que en el orden del día del 23 de noviembre del año 2010 se lleva a la Comisión de Medio Ambiente, Agricultura y Pesca del Senado una moción del Grupo Parlamentario de Senadores Nacionalistas para llevar a cabo las actuaciones necesarias en la estación depuradora de aguas residuales EDAR de San Cibrao das Viñas, para evitar los continuados vertidos contaminantes al cauce del río Barbaña. Nuestra compañera socialista presenta una enmienda por el diagnóstico y la preocupación por este grave problema. El problema
no es tanto la capacidad de la depuradora, sino del proceso de vertido. En esa moción, el Partido Socialista dijo claramente que la Xunta de Galicia, gobernada por el señor Feijóo, no ejercía su obligación de control de los vertidos. No se controla lo que se vierte, ni cómo se tratan los vertidos de la industria. Un gran área industrial de toda la provincia de Ourense. Bien dijo usted que estamos hablando de un concello que puede tener, el concello de San Cibrao das Viñas, 5.000 habitantes, pero el área industrial que hay allí es un área en el cual tiene 3 polígonos industriales y con aproximadamente 6 millones de metros cuadrados de suelo industrial, en el cual también se cuenta el Parque Tecnológico de Galicia, que se ubica en el pequeño Ayuntamiento de San Cibrao das Viñas. También en ese momento dijimos que la Diputación de Ourense no se preocupó de ayudar ni de prestar auxilio necesario a este ayuntamiento, que resulta ser la cabecera de la industria de la provincia. Hay que tratar 2 problemas de la red de saneamiento y controles quienes vierten en esas redes. Llegar a un acuerdo, en ese momento ya se llegó a un acuerdo de búsqueda de soluciones entre la Confederación Hidrográfica de Miño-Sil, la Xunta de Galicia y el Ayuntamiento de San Cibrao das Viñas para evitar los vertidos contaminantes al río Barbaña. A raíz de nuestra enmienda en ese momento, y como dijo usted ahora, de las imputaciones que están por parte del juzgado de los técnicos, hemos dado un paso muy importante. Hemos dado un paso muy importante porque, por una parte, se amplía la edad y se mejora en la planta. Por otra parte, la Diputación hace sus deberes. Se hizo un plan de control de vertidos en lo que es la red del polígono industrial que afecta tanto a Pereiro como a San Cibrao das Viñas. Decir también que el Grupo Municipal Socialista se ha interesado y preocupado este verano a la aparición de espuma en el río Barbaña. Los técnicos en ese momento nos comentan que la espuma se produce por el calor en verano, el río lleva poca agua y por la poca oxigenación del agua cuando cae de la salida del Edar al río, ya la propia agua crea espuma. Parece que es un vertido, pero muchas veces no lo es. Claro que tenemos que adelantarnos, claro que tenemos que trabajar por nuestros ríos, claro que tenemos que seguir poniendo nuestro granito de arena para actuar y educar y para conservar nuestros ríos, que es nuestro patrimonio. Muchas gracias. Gracias, señora Geitos. Ten agora a palabra. Sí, denlle voz, por favor. Señora Rodríguez Garrido, ten a palabra. Bos días, moitas gracias a todos. Primeiro de nada, decir que sí que estamos de acordo ca esencia da moción en xeral, pero hai unha serie de detalles que, bueno, que igual non concordamos ao 100%, entonces que vou ir comentando. Lóxicamente, todos estamos de acordo en que os ríos son unha importante fonte de riqueza desde distintos puntos de vista e, por suposto, o seu bo estado é sinónimo de progreso. Lóxicamente, para manter limpos os cauces dos ríos é fundamental a concienciación ciudadana. Desde logo, para poñer en valor estos cauces fluviales non pasa solo a parte da concienciación ciudadana, non solamente a sensibilización ambiental, senón tamén proxectos que impliquen unha aposta económica e que permiten, por exemplo, recuperar zonas verdes, como apuntaba ahora Miguel, espacios de sombra, posibles sendeiros ou zonas de baño, ou incluso recuperar zonas de pesca con especies piscícolas, lóxicamente, unha vez suceda a repoblación, como se está facendo con outros ríos de outros países bastante máis contaminados incluso co Barbaña. E, sin embargo, sí que teñen en conta unha serie de procedementos como son a biorremediación ou outros procesos que permiten revertir toda esa contaminación que hai neses ríos. Nos decir que apostaríamos por un ecoturismo que debería ser reclamo
para a nosa cidade. Lóxicamente, esta aposta económica implica un aumento, unha serie un aumento orzamentario, pero tal como pide tamén a moción, pero non sei se se contempla nos presupostos ou, desde logo, se se contempla é insuficiente. Ben, se nos damos unha volta por o Barbaña, vemos que por o seu carácter urbano, se damos unha voltiña, sabemos que hai unha serie de residuos orgánicos ou inorgánicos, sobre todo de distinta procedencia, pois en xeral por todo, hai lixo espallado por todo a zona do borde do río. Lóxicamente, hai zonas máis cargadas destos contaminantes, como pode ser a zona da Molinera ou incluso despois na zona onde se desenvolve tamén a feira, pois a veces quedan esos residuos. Despois tamén hai que ter en conta o que apuntou agora a señora Geitos, que a veces o río Barbaña, o seu paso por a súa cidade, resistra cada certo tempo a aparición de unha serie de espumas blancas que, por exemplo, vimos este verán pasado en varias ocasións, e que, desde logo, a Confederación Hidrográfica dice que non teñen maior repercusión ecolóxica así a corto plazo. Por que suceden esas espumas? Pois normalmente esas espumas débense a que o río vai cargado de materia orgánica, e entonces coa crecida do río o que se provoca é que nas zonas de recodos pode haber un batemento desas augas que obter esa materia orgánica, pois van provocar esa formación de espumas. Lóxicamente, según o que di a Confederación Hidrográfica, non teñen consecuencias ambientais a corto plazo, pero sí que as teñen a medio plazo, xa que o feito de ter materia orgánica no río vai provocar a eutrofización do mesmo, a aparición de microalgas e de outras especies exóticas ou especies oportunistas que desplacen as especies autóctonas e que, polo tanto, provoquen unha pérdida grave de biodiversidade, que isto é o verdadeiro problema. Bueno, como decía tamén Miguel Doval, como decía tamén, xa no ano 2009 houve un vertido que provocou a morte masiva de peixes de distintas especies, algúns incluso en perigo de extinción. Bueno, por fin díxose que o punto de vertido foi a estación a EDAR de San Cibrao, a estación depuradora. Parece ser que esta estación depuradora de augas residuales afortunadamente está funcionando correctamente, que fai os deberes, vai facendo os deberes polo menos, e que está bastante controlado o tema. Desde logo, sí que vimos que hai unha drástica reducción das alertas por os contaminantes. Seguramente isto, bueno, algo que tamén incluso a Diputación o colocar esas cabinas de medición instaladas en distintos puntos do río, pois fai que o plan de vigilancia e control sea máis ou menos axeitado. Bueno, decir que respecto aos acordos da moción sí que estamos de acordo co expresado en cuanto á responsabilidade do Concello, tal como di a moción, e leo textualmente que o Concello non pode evadir a súa responsabilidade respecto aos vertidos do río e que debe ser garante da saúde das persoas e debe manter o cuidado ecolóxico do municipio. Por último, decir respecto aos acordos que o primeiro, non entendemos moi ben se se pide que o Concello, pois tal como di o título da moción, se se pide que se faga un grupo de traballo para traballar conxuntamente tanto o Concello como a Confederación Hidrográfica e estas outras institucións, ou ben, que creo que o entendín agora, pero non estou segura, por iso quixera que na seguinte quenda mo aclarara, que o Concello inste a estes organismos que acabo de citar a traballar conxuntamente na mellora ecolóxica. Se é así, quixera saber de que maneira, como se vai implementar todo isto. Por outra parte, no segundo punto de acordos desta moción, falan de que... Sentindo, remato o seu tempo, señora Rodríguez, despois na segunda quenda terá vostede tempo. Tocalle, ten agora o turno o portavoz señor Araujo Fernández. Gracias, señor alcalde. Bueno, penso que o primeiro que hai que decir como cidade que no momento histórico no que estamos,
podemos presumir todos de que por primeira vez na historia o Barbaña, os vertidos que había da cidade no término municipal non existe, non? Ese é un gran avance nos últimos anos da historia reciente da nosa cidade, un avance que podemos do que podemos presumir todos. Si recordo que foi alá polo entorno do ano 95-96 cando se empezou a tomar en serio de que a cidade vivir a cara ao río, non de espaldas ao río, como viviu nas décadas anteriores, froito do cal, pois non disfrutábamos do que se podemos disfrutar, tanto nas márgenes do río Miño, como nas márgenes, neste caso, do Barbaña. E nos últimos anos as inversións foron importantes, tanto desde o punto de vista estético, para o disfrute dos cidadáns, coa creación destos paseos que non existían, e o Barbaña ten vida, e era un estercoleiro, era un vertedeiro. O Barbaña era o lugar onde se ciscaba todo, onde se vertía todo e onde non había vida ninguna, con ese triste episodio que pasa en medio, onde morre absolutamente todo, pero xa se había avanzado bastante en esta cuestión, e eu penso que como cidade temos que seguir reclamando e temos que seguir traballando no mesmo. É certo que temos ao lado do Concello de San Cibrao, pero tamén é certo, como acaba de decir a compañeira de Democracia Ourensana, e creo que afirmaron tamén vostedes, que as condicións da súa depuradora e a situación actual nada ten que ver co pasado, que era, digamos, que era o punto máis negro, esa depuradora. De feito, no Brao, o único caudal que ten o río, por o que din técnicamente, sae directamente da súa depuradora, non? E a vida no río pois sigue existindo. Así que eu penso que é oportuno, porque a mí por lo menos provocoume estes días entrevistarme co alcalde do Concello de San Cibrao, ou entrevistarme coa Confederación Hidrográfica, ou falar coa empresa que ten o servicio de saneamento e abastecemento na cidade, pois para contrastar con eles cuestións e para falar deste tema. Propoñen vostedes na moción un tema que é o de instalar detectores, cando falan que o Concello de Ourense inste a Confederación Hidrográfica co fin de que instalen pHímetros e detectores de contaminantes no río a fin de evitar os vertidos nas zonas. A min técnicamente me din que a colocación deste tipo de sistemas ou outros detectores de contaminantes no río únicamente daría información de si se produciu un vertido e nunca evitaría, polo que as accións deberían ir orientadas máis hacia a detención de vertidos contaminantes nas redes de alcantarillado, do polígono, a limpieza máis frecuente do río en canto a tema de plásticos e demais materia inorgánica, ou a inspección de posibles vertidos incontrolados ao río. O único que sí entendemos, señor Doval, é a filosofía da moción que vostede defende, e como si podemos como cidade presumir de por primeira vez non contar con ningún tipo de vertido no río, pois a continuación eu teño a obriga como portavoz do Partido Popular de trasladarlles ou de compartir con vostedes pois tamén o magnífico traballo de colaboración que tivo con este Concello durante este último ano e medio, a Confederación Hidrográfica que traballamos da man e que fixo unha labor importante en canto a limpeza dos cauces dos ríos. E me apetece enumerar unha serie de cousas, e permítame que o faga en castelán, porque se non se vou traducindo pásame como antes, que atasco, pero hai unha serie de cuestións que se fixeron no río durante este tempo que é importante que destaquemos. Dice que no ano 2015, a través dunha encomenda de xestión, se realizaron obras de retirada de árboles de gran envergadura en los ríos de la provincia de Ourense e tamén el Barbaña con unha inversión de 43.000 euros. En junio de 2015 se ejecutaron obras de conservación de cauces en los ríos Barbaña, Barbañica y Loña por importe de 45.000 euros. En diciembre de 2015 la Confederación Hidrográfica colabora con el Ayuntamiento de Ourense en la limpieza de residuos sólidos del río Barbaña en un tramo más próximo al lugar de celebración de la feria, que é un dos problemas que temos nos días de feira, que están constantemente caíndo ao río, sobre todo plásticos, ¿no? Estas actuaciones fueron acometidas por el organismo de Cuenca con una pequeña brigada que se encarga de la retirada de los obstáculos que supongan riesgo de avenidas o inundaciones de los cauces, así como de las labores de conservación
y limpieza de los mismos. É importante destacar, se o dixeron vostedes aquí, o que pasou, dice, en octubre de 2016, la Confederación Hidrográfica Miño-Sil, en colaboración con la Dirección General de Conservación de la Naturaleza de la Xunta de Galicia y con el Concello de Ourense, trabaja en la retirada de la planta acuática invasiva, non vou dicir o nome porque o digo mal, detectada en el río Barbaña y en el regato dos Muiños, conocido como río Barbañica. Por otra parte, el foco principal de vertidos autorizado fue la estación depuradora de aguas residuales del Polígono Industrial de San Ciprián. El incorrecto funcionamiento de esta depuradora en los últimos años ha dado lugar a la apertura de numerosos expedientes sancionadores. Por ello, y para mejorar el funcionamiento de la red de saneamiento y la propia EDAR de San Cibrao, en el año 2015 se remató con una actuación que supuso una inversión de 2.300.000 euros, financiadas en un 80% por la Confederación Hidrográfica y un 20% por la Xunta de Galicia. E o seguinte comento yo para a segunda turno de intervención. Moitísimas grazas, señor Araujo. Comeza a segunda quenda. Ten a palabra o señor Doval. 3 minutos, señor Doval. A verdad que reconozco as vos intencións da EDAR de San Ciprián de Viñas, pero inspírame pouca confianza visto. Todo o verao, os veciños do meu barrio me mandan fotografías da espuma no río e cando preguntan a Confederación eso se debe al calor e la tensión superficial del agua e historias. É curioso, só pasa no Barbaña, a tensión superficial só pasa no Barbaña, nos outros ríos non pasa. Por eso que a veces, é dicir, naquele informe xurídico que o técnico, é dicir, la EDAR, insiste el técnico, tuvo que tener conocimiento de que recibió una sustancia altamente contaminante, ya que tendría que haber dañado considerablemente el proceso de depurado biológico. Eu sei, porque o vin e porque estuve ali, na Ponte de Reboredo a Diputación coloca detectores que están ao final dun tubo, pero o único que fai é detectar pero non se sabe quen fai o vertido. Por que non o sabe? Porque nos concellos debe haber un rexistro municipal de sustancias contaminantes. Se tú pos unha industria de carrocerías, ten que haber un rexistro desa industria con que produtos traballas e así saberemos a onde ir cando hai o vertido. Entonces, porque poñas unhos detectores na boca dun tubo ao final do río, sí, hai contaminación, pero non sabes quen foi o contaminante. Por eso, o que comentaba antes, en Zaragoza eran monitores que se colocaban estratégicamente móviles, e se sabía que vertía por esas especies. Do resto, o único que se pide é colaboración. Evidentemente que fai falta concienciación cidadá, evidentemente que temos que traballar entre todos, pero bueno, hoxe creo que a plataforma Ríos Limpios estamos dándolle o último toque a esa sentencia que chega ao final con 3 imputados serios con unha sanción importante que están tratando de negociar que ese diñeiro revista no propio río outra vez. É dicir, que quen contamina paga. E é o que trataba de facer esta moción, de que, evidentemente, señor Araúxo, eu cando era un neno pillaba anguilas no Barbaña. Despois foi cando todos os desagües das vivendas iban ao Barbaña, unha colaca auténtica. Conseguimos de novo revertir a situación, pero sigamos traballando nese sentido. A EDAR de San Ciprián de Viñas non pode coller a industria de San Ciprián. Moitísimas grazas, señor Doval. Ten agora a palabra a señora Geitos neste segundo turno. Gracias, señor alcalde. Si es cierto, señor Doval, lo que usted ha expuesto en este momento. Nosotros vamos a votar a favor de esta moción, pero también decirle que lo importante, como no, es que se tomen medidas correctoras, sobre todo a esas empresas. Y, como dije anteriormente, no solo está invirtiendo un ayuntamiento, sino que lo están haciendo otros ayuntamientos, como puede ser también el de Pereiro. Lo que tenemos que hacer es mejorar las condiciones ambientales y disfrutar de nuestra naturaleza.
el juzgado será el que tome las decisiones pertinentes, si las tiene que tomar, pues para que esto no vuelva a suceder. Muchas gracias. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra señora Rodríguez Garrido. Ten a palabra. Moitas gracias de novo. Bueno, quedoume aí o segundo punto pendiente, vou rematar, que dice que falan de instalar os detectores, tal como acaba de comentar tamén o señor Araujo, os detectores de contaminación, os pHímetros tamén poderían ser turbidímetros, oxímetros, etc. Pero, desde logo, estos evidentemente non valen para evitar o verquido. Por lo tanto, eu penso que a Confederación Hidrográfica supoño que terá claro o protocolo de actuación para tomar as mostras e para facer os análisis de auga. Por lo tanto, non sei se ten moito sentido pedir isto. Sí que estamos de acordo, por suposto, ca esencia da moción, pero sí que en tema de peticións non estamos de acordo e vámonos a abster. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Ten a palabra agora para rematarse esta segunda quenda o señor Araujo Fernández. 3 minutos. Está usted na palabra. Ben, en canto ás actuacións próximas en relación coa depuración, a información que nos pasan, que eu creo importante e que hai que destacar, dice que de forma complementaria a las actuaciones descritas, el plan hidrológico de la demarcación del Miño-Sil al respecto del río Barbaña establece como medidas necesarias mejorar y completar la EDAR con un tratamiento terciario y mejorar el saneamiento aguas arriba de lo ejecutado. Porque eu tamén teño que dicirlle que entrevistándome co alcalde de o Concello de San Cibrao, que o vin un home comprometido con esta problemática, sí que di que, oye, están máis concellos que tamén teñen que ver con este problema e que tamén hai que tratar esta cuestión, non? E dice, en este sentido, el Ministerio de Agricultura y Alimentación y Medio Ambiente está licitando nuevos contratos de saneamiento y depuración de las aguas con cargo al nuevo plan de medidas para el crecimiento, la competitividad y la eficiencia. El plan crece, puesto en marcha por el Gobierno para avanzar en las mejoras de la calidad de las aguas. Por ello, se está preparando la licitación de un pliego de bases técnicas para la contratación de los servicios de redacción de un proyecto por importe de 450.000 euros de finalización del saneamiento del río Barbaña y de mejora de la EDAR San Cibrao das Viñas. Este proyecto consistirá en la toma de los datos necesarios y del planteamiento de un estudio integral de soluciones alternativas que permitan determinar las actuaciones a realizar. Este proyecto dará como resultado unas actuaciones de saneamiento integral del río Barbaña en las que la inversión estimada alcanzará los 15 millones de euros, a través del que se dotará un terciario a la depuradora y se mejorará la red de saneamiento en el periodo de fondos europeos 2014-2020. Eu penso que este é un proxecto para o futuro inmediato que para celebrar e que ven de algún xeito a completar o que vostede falaba. Moitas gracias. Votamos a favor da moción porque estamos de acordo coa esencia dela. Moitísimas grazas, señor Araujo. Pasamos, por tanto, a votación. Non hai ningunha emenda, non se presentou ningunha emenda, polo tanto, votase na súa formato inicial. Votos a favor? Abstencións? Queda, por tanto, aprobada por 19 votos a favor e 8 abstencións. Pasamos ao último punto da orden do día. Bueno, o último punto non, perdón, do orden do día, non, a última moción do orden do día. 8.14, moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE para instar ao Goberno Municipal a elaboración dunha proposta global de reforma fiscal a nivel municipal. Un segundiño, perdón. Señor Vázquez Arquero, ten vostede a palabra. Ben, no pleno do 2 de setembro deste ano, dona Ana Morenza, concelleira de Economía e Facenda, asumiu o compromiso, a instancia deste grupo municipal, de iniciar o procedimento para a elaboración dunha proposta global de redefinición, reforma da política fiscal municipal, da fiscalidade do Concello. Isto implicaba que os técnicos municipais desta casa elaborasen os informes pertinentes para ver se esta reforma era factible. Os argumentos para iniciar este procedimento eran a existencia dun remanente de tesourería recurrente no Concello e a rebaixa significativa do endeudamento municipal. O compromiso da concelleira implicaba que os informes estivesen elaborados o 15 de outubro,
pero con certa flexibilidade, como ela pediu, para acto seguido entrar nun proceso de negociación cos partidos de oposición e que as novas tasas e precios públicos, as novas ordenanzas, puidesen entrar en vigor o 1 de xaneiro do vindeiro ano. Pois ben, a concelleira de Economía e Facenda non cumpriu o seu compromiso. Non trouxo ao Pleno unha proposta global de modificación da política fiscal do Concello. E mira que yo recordamos continuamente nas xuntas de área, tanto eu mesmo como os voceiros do resto de partidos. E pretendeu sin éxito traer unha mera rebaixa do IBI. Que casualidade, doña Ana. As rebaixas só do imposto sobre os bens inmóveis, un imposto sobre a propiedade inmobiliaria, un imposto sobre o capital. Que casualidade que o Partido Popular empezase por aí. E que o fixera sen levar adiante ningún tipo de debate aberto coa oposición, como plantexamos nós neste salón de plenos, sin estudar en profundidade algún tipo de progresividade na medida, para que a reforma rebaixa estivese no marco dunha maior equidade social, como algúns dos que aquí estamos presentes nos gustaría. Por si fose pouco, plantexaron vostedes, señores do Goberno, bonificacións a algúns colectivos e institucións para levar a cabo funcións sociais, sen contrapartidas concretas para a cidade, sen estudar outras alternativas, como, por exemplo, apoiar esas funcións sociais vía gasto municipal, sen recurrir a bonificacións, porque deste xeito, vía o gasto público, o gasto municipal, poderíanse establecer condicións e controis sobre esa suposta funcionalidade ou función social das institucións afectadas. Pois ben, transcurridos 2 meses sen que a concelleira de Facenda cumprise a súa palabra ante este pleno, o Grupo Municipal Socialista continúa a entender que compre estudar a viabilidade dunha definición reforma da política fiscal do Concello de Ourense e que baixo unha lógica de globalidade se estude unha eventual rebaixa dos diferentes prezos e tasas públicas, pero non unha mera rebaixa indiscriminada como a que vostedes propuxeron. Defendemos unha rebaixa que, entre outras cousas, teña como obxectivo acadar unha sociedade máis equitativa e que afecte en maior medida os colectivos máis necesitados, aqueles máis perxudicados pola inconclusa crisis económica, crisis que polarizou todavía máis, dona Ana, a sociedade, crisis que fixo os ricos máis ricos e os pobres máis pobres. Polo tanto, este grupo municipal plantexa novamente unha metodoloxía de traballo para levar adiante esta reforma. Unha reforma que teña motivos e obxectivos claros. Unha reforma que xurda dun análisis das posibilidades reais de variación da presión fiscal. Unha reforma que contemple criterios claros e instrumentos concretos a utilizar. E a metodoloxía volve a concretarse como xa fixemos en setembro, primeiro, en que os técnicos municipais estuden e informen sobre as posibilidades reais de reforma. Segundo, que o Goberno inicie un proceso de negociación cos grupos municipais para acadar un consenso. Terceiro, que se cumpra un prazo, por exemplo, de 3 meses para elevar a este pleno unha proposta de reforma fiscal. Moitas gracias pola súa atención. Moitas grazas, señor Vázquez Barquero. Señor Vázquez Mato, ten vostede a palabra. Ben, eu dous pequenos breaks. Sigo insistindo porque hai xente que está mareada neste pleno, que non entendo por que non se fai un receso neste tipo de plenos, porque calquera día vai a caer alguén aquí con lipotimia. Foi un rogo que fixen e non se me fixo caso. Non o entendo, porque non se poden parar 15 minutos para tomar un café e un... non sei. En fin, outro break é sobre o que decía o alcalde agora mesmo, que este non era o último punto da orde do día, non, é a última moción. Eu agardo que o plan de obras que se nos entregou fai exactamente 5 horas sexa retirado e que este en verdade sexa a última moción que se debata. Sobre a moción,
En primeiro lugar, eu quería facer un recoñecemento dende o Grupo de Ourense en Común e un agradecemento ao Grupo Municipal Socialista por darnos a oportunidade en pleno de debatir sobre a reforma fiscal e darnos a oportunidade en pleno de proxectar o que nos entendemos que foi unha verdadeira aldraxe, que foi o tratamento no que o equipo de goberno tivo para coa reforma do IBI e como pretendía, mediante unha coacción, como ben apuntaba Gonzalo antes, que os grupos fixéramos palmas perante ela, e non só iso, senón que cando un grupo non renuncia, ainda por riba, culpabilízanos de bloquealo. Sobre a moción, vamos a ser rápidos e sintéticos, concordamos de pleno e votaremos a favor, pero utilizaremos a reforma do IBI como paradigma do argumentario. Eu quero lembrarlles que foi precisamente Ourense en Común o que presentou unha moción neste pleno, unha moción que foi debatida no 1 de xullo de 2016 para estudar a rebaixa do IBI. Nós non propuñamos como democracia ourensana unha rebaixa do 20% lineal, somos máis de progresividade fiscal, como ben apuntaba agora o vocero do Partido Socialista, e tamén queríamos ter información para saber ata que punto se pode utilizar unhas cifras ou outras. Naquel pleno, que por certo foi acordado por unanimidade dos presentes, aprobouse instar ao Goberno Municipal para que inicie o procedimento para reducir o tipo impositivo do IBI. Nos próximos exercicios se procede a introducir novas bonificacións para diferentes colectivos segundo os termos expresados na presente iniciativa plenaria. Ben, nos facíamos aquela proposta en base a dous argumentos. Un, lémbranse destas gráficas, Ourense é a capital de provincia con menor Produto Interior Bruto e, pola contra, é a capital de provincia con maior imposto do IBI. Entón, a partir de aí, decíamos que tendo en conta as cifras de exclusión social no noso concello, as tasas de desemprego, pois era a hora, e nos entendíamos que era a hora de iniciar unha rebaixa deste imposto. Ben, durante os meses de agosto, setembro e outubro, como ben apuntado o vocero do Grupo Socialista, consulten as actas das sesións, incluso do propio pleno, como o Grupo Socialista en repetidas ocasións pregunta sobre este tema. Cando vai a ser a reforma fiscal? A máis, citábase, se non se acelera, non vai entrar a tempo. E era a oposición a que yo estaba dicindo. Ben, o 18 de outubro de 2016, a concelleira delegada de Facenda inicia o expediente de modificación da ordenanza fiscal número 1, reguladora do IBI. Non é a proposta consensuada, esta proposta incumpre o acordado naquel pleno, é unha rebaixa lineal do 5%, igual ás rentas máis altas que as máis baixas, e mantén os privilexios de determinadas institucións e colectivos, é dicir, non é a ordenanza de todos. Pero o que o problema non é que se esa ordenanza do Partido Popular, porque normalmente, claro, cada un ten a súa propia política, senón que se nos entrega a 24 de outubro e para coaccionarnos disnos é que se presentades enmendas non entra en vigor o próximo ano. Se presentades emendas non entra en vigor o próximo ano. Presentadeos na fase de alegacións públicas, pero que xa vimos o que aconteceu coa ordenanza de fincas, que tivemos que ir ás alegacións públicas porque se tramitou mal, e que xa vimos o que aconteceu coa ordenanza de vivendas de emerxencia social, que tivemos que volver a ir ás alegacións en fase de exposición pública, porque se vostedes foran un goberno competente e a fase de emendas se cumplira, non faría falta que os grupos tiveramos que presentalo na fase de emendas, pero que non o son, porque levamos dúas ordenanzas que temos que ir a un segundo prazo. Entón, non nos pidan a nós que renunciemos ao artigo 94 do Regulamento Orgánico e Organización deste Pleno. Un artigo que potesta aos grupos a presentar enmendas. E, se vostedes foron tan incompetentes de traer aquí, antes, como lle solicitaba o Partido Socialista e como lle solicitaba a Democracia Ourensana e Ourense en Común, e non son quen que realmente reclamaban, pero que la gran culpa la tiene el Partido Popular, y lo que ahí Martiño le estaba pidiendo es que realmente tiene razón, porque yo entiendo que Ourense en Común se sientan indignados. De hecho, nosotros debatimos esto, decir, oye, vaya morro tener que renunciar al plazo de a esas alegaciones porque esta persona es él el que va retrasado.
y aún encima que le eche las culpas a ellos. Entonces usted realmente es un jetas, es un auténtico jetas, señor alcalde. No se puede tener más cara. Entonces, hombre, tienen toda la razón en la indignación que ellos muestran ahora, porque es usted un jetas. Lo mismo que decía con el tema de las escaleras mecánicas. No, es que Democracia Sana quiere unas escaleras mecánicas, eso es una temeridad, dicen los técnicos. O sea, las escaleras mecánicas las hay en todo el mundo y es una temeridad. Oiga, ¿usted qué cree? ¿Que subir a Cruz Alta é como facer o Rally de Ourense? Unha temeridade será o Rally de Ourense, pero subir a Cruz Alta nunhas escaleras mecánicas non creo que sexa unha temeridade. Bueno, decir simplemente que estamos de acuerdo en la iniciativa de querer bajar los impuestos que son bastante elevados, la presión fiscal en el Concello de Ourense. Democracia Orensana en el mandato anterior trajo aquí 2 mociones para bajar los impuestos que no se admitieron, que las rechazaron Bloque, PSOE y PP. Democracia Orensana ya se adelantó teniendo mociones para bajar la presión fiscal. En las elecciones fuimos el único partido que realmente prometía bajar una rebaja fiscal global en todos los impuestos, no solo ya del IBI, sino también el tema del impuesto de circulación de vehículos, en el tema de la hora, que también hace falta hacer un cambio en el tema de la hora, y también en más impuestos del Concello de Ourense, como es, por ejemplo, para los autónomos y para ciertos negocios, pues en lo que es la tasa de recogida de basuras, que también puede verse como que se puede hacer una bonificación el Concello de Ourense. Decir entonces que estamos de acuerdo en que después de que nosotros hayamos sido pioneros, o los que más hayamos pregonado esto, de bajar los impuestos, que ahora se sumen a esta iniciativa, porque en el IBI también quiere bajar el Partido Popular, pues que el Partido Popular lo haga, que el PSOE lo haga y que Ourense en Común lo haga. Yo no sé si lo hacen un poco siguiendo este intento de bajar presión fiscal, lo hacen un poco siguiendo un poco que Democracia Sana fue en este sentido pionero en los últimos meses, en estos tiempos, si lo hacen por nosotros, o si realmente lo están haciendo por seguir el nuevo orden mundial, porque ustedes ya se anticipan que el próximo martes va a ganar Donald Trump, que va a bajar los impuestos. Entonces ya a lo mejor van más en la medida de él que nuestra. No lo sé, si lo hacen por Donald Trump o por Democracia Orensana. Pero bueno, el caso es que estamos ahí luchando codo con codo. Decir nada más, decir por ejemplo que el tema de Martiño, que dice que hay que hacer, los impuestos tienen que ser progresivos. A ver, para eso ya los impuestos progresivos principales obviamente son los de la renta, y se suelen pagar pues una vez al año, son los de la renta. Hacer los demás impuestos progresivos es realmente complicado, tanto es así que es muy difícil que en casi todo el mundo los impuestos progresivos son principalmente esos, los de declaración que se hacen con Hacienda, pero por ejemplo los demás impuestos sería muy difícil. Por ejemplo, no sería coherente hacer un impuesto progresivo en el tema del IBI, además en el IBI normalmente el que tiene ya 4 pisos pues ya paga más IBI, además el que tiene más dinero suele tener un piso más caro y también paga más IBI por ello. Pero el hacerla porque cambie la proporción, pues no sería coherente hacerlo solo con los pisos y no hacerlo con las demás cosas. Por ejemplo, deberíamos hacer eso también a lo mejor cuando se va a hacer el DNI, pues venga, el que tuviera más pasta, que el DNI le costara más caro que el que tuviera menos dinero. Imagina hacerlo en la autopista, usted va a la autopista, en la que sean públicas, voy a Santiago. A ver, usted, declaración fiscal, pues venga, usted va a pagar por la autopista 50 euros y usted pague 3. Es decir, hay cosas en las que realmente las tasas son las tasas y luego las bajadas progresivas suelen ser ya más para la declaración de la renta. Entonces nosotros creemos que hay que no es operativo. Además, el que más pisos tiene, pues ya pagaría más. Entonces ahí no estamos de acuerdo. Aparte, la diferencia tampoco sería muy grande. Donde realmente creo que hay que cargar la presión fiscal es en la declaración de la renta. Realmente el que más tiene, que más pague. Y nada más en esta primera intervención. Muchísimas grazas. Ten agora a palabra a señora Fernández Morenza. Buenos días de nuevo. Tal y como establecimos en el pleno del 2 de septiembre, y a pesar de que la moción presentada fue retirada por el grupo proponente, me comprometí a que por parte de los técnicos de este concello se iniciaran los estudios económicos correspondientes a fin de realizar una propuesta global de reducción de precios y tasas de este concello. Pues bien, tal y como dije, así se está realizando. Para ello se están solicitando todos los informes necesarios a las distintas concejalías, pero evidentemente esto lleva un tiempo y ha resultado imposible hacer una reforma global este año. Tal y como ustedes dicen en su moción, sí se ha intentado realizar la reforma de la ordenanza fiscal del IBI, impuesto que afecta, aunque sea sobre el capital, a la gran mayoría de los ciudadanos de este concello. No tenemos ningún problema en reconocer que, a pesar de llevar meses preparando dicha reforma, los informes y demás documentos necesarios para poder tramitarla tardaron más de lo previsto, siendo imposible presentar dicha modificación antes de lo que se presentó. Lo que no nos podíamos imaginar es que un grupo municipal de este concello impidiese de manera deliberada que dicha modificación pudiera llevarse a cabo y que pudiera ser aplicada en el año 2017, y mucho menos podíamos imaginarnos los métodos que dicho grupo municipal emplearía para ello.
Por un lado, a través de los medios de comunicación, Ourense en Común hizo público o que se obligaba a la Iglesia Católica a pagar el IBI o impedirían que pudiera entrar en vigor la modificación. Y por otro lado, enviaron a nuestro alcalde una carta en la que se exigía que introdujera esa petición de modificación. Por cierto, dicha carta ni siquiera se entregó por el cauce general, se entregó a la Comisión de Pleno y el secretario se vio en la obligación de devolverlo. No, señor Martiño, no se le obligó a renunciar al plazo de enmiendas. Usted exigía meter una modificación para que ustedes renunciaran al plazo de enmiendas. Ni que decir tiene que este Gobierno no se someta al chantaje de nadie, pero mucho menos a las peticiones que exceden con creces lo establecido en la ley. Por un lado, y entendiendo que Ourense en Común desconoce la ley, decirles que la Iglesia Católica está exenta de pagar el IBI en los términos establecidos en el artículo 62.1 de la Ley de Haciendas Locales como consecuencia del acuerdo celebrado entre el Estado español y la Santa Sede. Pero es que a mayor abundamiento, la Ley 49/2002, relativa a las entidades sin ánimo de lucro, establece también exenciones a la tributación de la Iglesia Católica. Es la agencia tributaria y no el Concello quien le da la categoría de entidad sin ánimo de lucro. La ley es la ley hay que cumplirla, nadie puede escapar de la ley. Pero hay más. Los tribunales, a lo largo de los años, han ido estableciendo doctrina. Por ponerles un ejemplo, el Tribunal Supremo, en su sentencia de 4 de abril de 2014, que unifica la doctrina, establece una exención total del pago del IBI a la Iglesia Católica por todos sus inmuebles. Pero es que ya en diciembre de 2013, el Tribunal Constitucional liberó a la Iglesia Católica del pago del IBI, en una sentencia que consideró contraria a la Constitución la Ley de Navarra. Esa ley que intentó limitar la exención de la Iglesia Católica fue declarada inconstitucional. En resumen, Ourense Común no solo pretendía someter a un chantaje a este Gobierno, sino que su solicitud además era contraria a la ley e inconstitucional. Sí? Moitísimas grazas. Segunda quenda, señor Vázquez do Arquero. Sí, unha cuestión colateral o que estamos a debatir e o fío de outras intervencións. Entendo, señor alcalde, que teñen a intención de debater hoxe con carácter de urxencia a modificación de crédito para levar adiante o plan de investimento. Pídolle que non o fagan. Nos creemos neste plan. De feito, así o promovimos no mes de agosto e votaremos a favor do mesmo, polo tanto, da modificación de crédito cando sexa necesario. Pero entendemos que os procedementos administrativos non teñen por que coincidir cos procedementos políticos. Pode ser legal debatir hoxe esta modificación e, polo tanto, liberar o diñeiro para levar adiante este plan. Pero entendemos que non é políticamente correcto. Pedímoslle que se deixe ao resto de partidos tempo para analizar a proposta, que os técnicos municipais estén dispoñibles para elo nos vindeiros días e que tamén nos vindeiros días se convoque e se celebre un pleno extraordinario para tentar de aprobar o expediente administrativo correspondente. Esperamos, señor alcalde, que sexa sensible a nosa petición e que, polo tanto, se posibilite que, de feito, haxa un debate político sobre un tema que nos entendemos que é vital para a cidade. Polo demais, decirlle á Concelleira de Economía e Facenda que non satanice a Ourense en Común. É un dereito legal facer alegacións a unha modificación nunha ordenanza fiscal. Como é un dereito, nos comprendemos e entendemos que Ourense en Común se acolla a ese dereito. Todo o demais é retórica política que non ven a conto de nada. Nos entendemos que se non se pode sacar adiante a reforma que vostedes plantexan, nunca vai ser culpa de Ourense en Común. E de ser culpa de alguén, pois o máis probable é que sexa culpa do Goberno por non propoñela en tempo e forma. Moitas gracias por a súa atención. Moitas grazas, señor Vázquez do Arquero. Ten a palabra... Perdón, o señor Martiño... Perdón, sí, pensei que esa íbamos para atrás, sí. Señor Vázquez Mato. Ves como fai falta un receso na metade do pleno. O propio alcalde tamén está. De humor a crítica. De humor, Gonzalo, Rajoy foi presidente do Goberno de España, se Donald Trump é presidente de Estados Unidos,
e ti eres alcalde, eu escapo da vida política. Indo cara adiante, nós nos sumamos á petición que fai o Partido Socialista e insisto o mesmo que dixen antes, si se debate o plan de obras, Ourense Común non participará neste debate, abandonará o pleno. E para último, no referido á moción, responderlle á concelleira delegada de Facenda que si o que vostedes querían era coaccionar para que non renunciáramos ao período de enmendas, impoñendo a súa política fiscal, nos respondimos coa nosa política fiscal. Está Ourense en Común de acordo en cobrar o IBI á Igrexa? Sí. Sí. Como a calquera fillo de veciños. Sí. Sí. Non o permite a lei, exactamente. Non estamos na competencia, non estamos na escala. Pero existe precedentes e existe jurisprudencia. O Concello de Allariz comezoulle a cobrar o IBI á Igrexa, houve unha sentenza favorable e outra, xa sabemos que a Igrexa ten, bueno, coa Igrexa hemos topado, e ten acceso a outras instancias e houve outra resolución que tumbaba a anterior, pero hai mecanismos, e estánse explorando mecanismos. E non lle sorprenda se nos próximos anos algúns outros concellos comezan a cobrarlle o IBI naquelas propiedades da Igrexa Católica que teñen rentas e usufructos. Que non lle sorprenda, porque todos traballamos nesa liña. Pero se o que vostedes preguntaban era, ou o que vostedes propuñan era a política fiscal do Partido Popular é esta, tragadea, porque renunciade o vosso período de enmendas, pois nós decíamos, bueno, pois a nosa política fiscal é esta. E é evidente, como ben dixo o alcalde onte na súa rolda de prensa, existen dúas formas de gobernar. E eu doulle toda a razón. Só existen dúas formas de gobernar. Como Partido Popular ou como Ourense en Común. Dixo vostede. E dixo vostede que as cidades onde está Ourense en Común, que non é exactamente así, pero bueno, as cidades do cambio están paralizadas. Manda truco. A cidade de Ourense sen orzamentos, sen RPT, sen pexón. Esta cidade funciona un engranaxe e unha máquina estupenda. Estupenda. E as nosas propostas non iban e non irán. De feito, as emendas soberán. Van orientadas ao artigo 3 de exencións e tamén ao artigo 8 de bonificacións. Intentaremos que se bonifique aquelas persoas que teñen maiores problemas para pagar. Moitas grazas. Moitísimas grazas, señor Vázquez Mato. Se me permite agora, xa que vostede sacou un tono, a primeira pata da banqueta xa está posta. Mariano xa é presidente por decisión tamén, o sea que xa só quedan dúas patas, hai que ter moito cuidado. E despois hai outra cuestión que me pon máis fácil. Se non tendo orzamentos, se non tendo son, esta cidade vai, imagínese que malo debe de facer o de Ferrol tendo todo e estando paralizado en disputas completas entre os propios veciños. Non, quero decir, admítame ese chiste, señor Vázquez Mato, que vostede tamén estaba en plan simpático con Democracia Ourensana e entón tamén eu lle fago así ese chiste, non? Quer decir, que nós tendo tan difícil o facemos entonces algo millor que os que o teñen máis fácil que o fan peor. Entón, unha vez dito isto, ten a palabra o señor Pérez Jácome. 3 minutos, señor Pérez Jácome. No, que yo creo que aí Martino mostró solamente su auténtica cara, porque dijo, si Rajoy es presidente, si Donald Trump es presidente y si yo soy alcalde, tal. No dijo, o sea, que prefieres a él de alcalde que a mí. Yo creo que aquí el gran debate no es eso. Mira, no, pero escoita. Que prefieres a Vázquez xa o temos claro. A gran pregunta é, se tes que elixir que preferías, que ganara Donald Trump o martes ou que eu fora alcalde? Esa gran pregunta tes que facer, non? Son jodidas las dos, Quedaríase con Estados Unidos, creo. Ah, sí, y usted también. Bueno, total, que lo sabremos el martes, a ver la cara que vienen de contentos. Bueno, total, que vamos a hablar de los técnicos municipales. Yo realmente así, lo que realmente estoy en contra aquí es hacen ustedes la falacia de la falsa analogía con los técnicos municipales, pensando que lo digan ellos son palabra de Dios. Los técnicos, entonces aquí, bueno, el PSOE no deja muy claro cómo hacer estas preguntas, porque dice que elaboren os técnicos municipais un informe sobre as sociedades reais.
A ver, los técnicos tienen sus competencias de decirte lo que es legal, lo que no es legal, lo que se puede hacer, lo que no puede hacer. Ahora, lo que es el rumbo político, eso lo tiene que decir, es una decisión totalmente política. Entonces, a lo mejor aquí, claro, falta a lo mejor explicar eso. Como, por ejemplo, el otro día decía también Martiño, decía, ¿cómo puede decir que a nós un técnico nos ten que decir o que temos que facer? Claro que non. Os técnicos total sí que pode decir, poñer estes límites, pero despois, onde queres ir tú tamén. É como o tema da Vista Hermosa, o tema a escalera mecánico ascensor. Os técnicos, primeiro, podanche dicir técnicamente o que é o tema, pero despois o que? O olfato político de saber, o olfato político non, o olfato realmente urbanístico non ten que ser un técnico. Por exemplo, lo decía un amigo, la casa de 1000 sueños non me la concibe un arquitecto. La casa de 1000 sueños la decido yo. Y pues un arquitecto tendrá que hacérmela para que no se caiga, carallo. Pero no me la va a decir, la casa de mis sueños no me la decide un arquitecto. Pues esto es un poco igual. Los técnicos tienen que hacer su labor, pero luego hay un campo político que es el que tenemos que hacer nosotros. La bajada de impuestos no tenemos que delegarle a los técnicos. Moitísimas grazas. A última quenda, rematando o día, señora Fernández Morenza, ten 3 minutos, por favor. Sí, buenos días de nuevo. Señor Barquero, yo no satanizo a Ourense en Común, es más, sin que sirva de precedente, lo considero un grupo municipal muy trabajador, esté de acuerdo o no esté de acuerdo con lo que proponen, pero sí que lo trabajan. Yo lo que satanizo es el chantaje, simple y llanamente. Señor Martiño, a fecha de hoy es ilegal. Usted me habla de sentencias de tribunales contenciosos administrativos, pero es que el Supremo dice que es ilegal y el Constitucional dice que es inconstitucional. Cuando esos dos tribunales o la ley establezca que es legal, no tenemos ningún problema a meterlo. ¿Sí? Sí, ningún problema. Una vez que la ley diga que es legal. No tenemos ningún problema. A favor de baixarlle? Non, eu estou a favor do que di a lei. Eu teño que cumprir a que... Eu estou a favor do que di a lei. Se a lei di que hai que facelo de outra maneira, habrá que facelo de outra maneira. Simple e llanamente. Vale? Non hai máis cousa. Moitísimas grazas. Sí. Pasamos ao último punto do orden do día, non habendo mocións de urxencia. Perdón, a votación. Bueno, dábamos por feito que xa estamos todos. Votos a favor. Votos en contra, abstencións. Pasamos, por tanto, ao último punto do orden do día, non habendo entonces puntos de mocións de urxencia, parte de información, impulso e control, rogos e preguntas. Sí, disculpamos por unha cuestión, a concelleira pediu permiso para ausentarse por cuestión persoal que ten que estar noutra cidade neste momento. Terías que estar noutra cidade. Vale. Entón, se hai algunha pregunta por ela, comprométese a entregala por escrito. Vale. Sí, pode abandonar a sala. Comenzamos por Ourense en Común, se vos parece, facemos como a sempre, non? Señora Piñeiro Prada. Sí, non hai mocións de urxencia, non hai ningún carácter de urxencia. Non, estando todos de acordo prácticamente, habendo solicitado que non se debate ese punto, non se debate ese punto. Non é necesario, quero decir, o Partido Socialista tamén solicitou, estamos. Quero decir, vamos aí, por favor. Sexamos concisos, dado que son as 3:15 da tarde, por favor, vayamos aos rogos e as preguntas. Quería preguntar se o Concello ten pensado sumarse á campaña que se presentou na FEGAMP, que se titula Campaña en negro contra a violencia machista. Esa unha. E despois, a maiores, saber que fará o Concello polo Día Internacional contra a Violencia. Perdón, foise novamente. Que se celebra este mes, o día 25. Vale, daráselle perfecta resposta. Vale, ya le dice. Sí, señor Martín, un segundinho. Denlle voz ao señor Vázquez Mato. Ben, eu volvo a repetir o mesmo rogo. Non sei como, pero que o equipo de goberno, neste caso a alcaldía, artelle a posibilidade de que nos plenos, ou fixar un tope dos plenos, que se paren 15 minutos. Porque eu encontrome aos concelleiros como zombis polos corredores. Porque é normal, porque a xente con 6 horas de pleno baixa a tensión. Entón, que se faga un receso de 15 minutos, nos tomamos un café
e volvemos. Se non, vamos a boicotear cada 2x3 os contadores para que se faga ese receso. Entón, fago ese rogo que se estudia a posibilidade dun pequeno receso de 15 minutos. E despois hai unha pregunta que en realidade leva, bueno, 3 engadidas, e é para o, bueno, remito á alcaldía, a alcaldía levará ao delegado responsable. E é, se lle parece normal ao concelleiro responsable, ao señor Araújo, que se este tramitando ou que se este iniciando a ordenanza de accesibilidade ou que o concelleiro haya ido á rede de cidades da bicicleta e haya tido un informe ou que se leven 8 meses sin convocar a mesa de mobilidade, a pregunta é se lle parece normal isto. Xa non digo que se convoque ou se cando se vai a convocar, porque vostede mesmo dixo que despois das eleccións a convocaría, pero simplemente a pregunta é, parecelle normal que se proceda a avanzar na ordenanza de accesibilidade, que haya ido a este congreso, que haya un informe sobre a integración da bicicleta e que a mesa de mobilidade nin sequera tiña atisbos de ser convocada? Grazas. Moitísimas grazas. Partamos, sí, pero primeiro, señor Vázquez Barquero, pediron tamén aos seus compañeiros a palabra despois, sí. Sí, por favor. Ben, pídolle un pouco de paciencia porque teño que explicar. Fareino rapidamente. Un cidadán de Ourense plantexou, según ele, unha denuncia, según a Xunta de Galicia, unha alegación ao Pexón, fai un certo tempo, en relación, vostede o coñecerá, en relación con os terrenos que hai na parte de atrás do número 161 da Rúa do Progreso, do edificio Solaina. Estes son uns terreos que cambian de calificación, co novo plan de urbanismo. Este veciño de Ourense ten a preocupación de que unha vez que cambie a calificación dos terreos, estes terreos que supostamente terían que ser do Concello se perdesen. Ben, entón, aí hai unha tramitación e hai un informe asinado por un técnico deste Concello o 13 de xaneiro deste ano que conclúe da maneira seguinte. En base a los razonamientos anteriores y a la extensa documentación cotejada, se debe informar que los terrenos situados en la parte posterior del edificio en cuestión están calificados como suelo urbano y calificados como zonas verdes, debiendo haber sido urbanizados y cedidos a dominio municipal. No obstante, no consta comparecencia administrativa de la citada cesión. Si quere fagolle unha pregunta, si quere fagolle un rogo. O rogo sería que se actuase en consecuencia. A pregunta sería que se ten previsto facer algo. O digo porque se non se fai que habe a posibilidade de que estes terrenos que tiñan xa que ser de titularidade municipal se perdan. Moitas gracias. Perfecto, sí. Señora Geitos, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Rogaríamos que, por favor, tanto los vecinos de Aponte como todos los vecinos de Ourense estamos esperando por esas jornadas de puertas abiertas y por esa apertura de la Plaza de Abasto. Se acaba de marchar la concejala actual de Comercio, entonces rogaríamos saber cuándo van a ser las jornadas de puertas abiertas, ya que habíamos quedado anteriormente con la concejala en hacerlas. Gracias. Trasladamos a concelleira ese rogo. Sí, señor Rey. Un rogo e dúas preguntas. O rogo sería que se reparen as indeterminadas farolas fundidas ou un estado deficiente no Paso das Ninfas na zona de Reza. É suficiente con darse un paseo polo entorno para observar o mal estado destas dotacións. As preguntas que vou a facer son dúas. Unha, despois de preguntar en xunta de área sobre o problema dos continuos accidentes na Rúa Quintián e debido á falta de señalización semafórica e os problemas que se derivan da titularidade da carretera, que polo visto é da Diputación, e da necesaria inversión recoñecida polo concelleiro de 21.000 euros, que supostamente se está xestionando na actualidade, a pregunta concreta é que avances e para cando se estima que este resolto este problema. Sería a pregunta concreta. A outra pregunta que teño que facer a maiores sería, según denuncia a Asociación de Veciños a Chabasqueira, polo que me consta e contemplan os medios de comunicación, un dos días máis importantes do ano para a nosa cidade, que é o día do San Martiño, o campo da feira estará cerrado para o uso dos ourensáns. Podíamos confirmar se esta información é correcta e, de ser correcta, os motivos desta falta de planificación. Moitas gracias.
Sí. Señora García Lozano. Una pregunta. Teniendo en cuenta que el médico de la unidad de drogodependencia de este ayuntamiento, don Juan José Monedero Aguilera, ha presentado el parte de alta que pone fin a su situación de ILT y que de la persona que ocupaba su puesto, doña Cristina Uzal Fernández, que sería la doctora, desde el día 3 de octubre ha cesado, ¿quién desde el día 3 de octubre ha estado haciendo las veces de médico de la UCA? Moitísimas grazas. Tiveron 7 preguntas. Para que vexan que non somos tampouco tan malos. Sí. Señor Prol. Un rogo, trouxos aquí unha moción do Partido Socialista pola Carballeira, eu vou tirar polo meu barrio. Rogaríalle, bueno, non sei se será responsabilidade do concejal de Medio Ambiente ou da Concejalía de Comercio, o estado do Parque da Ponte, a Alameda da Ponte, ou como se lle queira chamar oficialmente, é realmente lamentable. A fonte está completamente destrozada, está todo cheo de pintadas, o parque está, apenas van nenos a xogar alá, e, bueno, que se replantease, se intentase levar unha actuación en profundidade, se fora posible. Gracias. Moitísimas grazas, señor Prol. Sí, señora Novoa en primeiro lugar e señor Castro despois. No, perdón. Un rogo, un par de rogos que irían unidos aquí ao que expresou o señor Rei, falando das forlas de iluminación dos camiños, que xa fai un ano que fixen ese rogo. Neste caso é do paseo do río Barbañica, que está prácticamente sin iluminación. Non digo que sexa culpado aos actos vandálicos nin demais, pero agora que xa 6 e pouco se fai de noite por ali é imposible andar. Tamén falando de paseos fluviais, rogaría que se arranxe, polo menos que se lle dé solución para que se poda pasar no tramo que vai dende Outariz hacia Untes. Hai árbores caídas, que supoño que iso tampouco é, non hai que facer ninguna modificación de nada, para retiralas, e que casualmente o trega por ali, vin a xente que iba en bici, que ten que cargar a bici ao lombo durante un tramo, porque non pode pasar, entón é simplemente apartar esas árbores que se faga. Moitísimas grazas, señora Novoa. Señor Castro, por favor. Tenlle voz o señor Castro. Sobre unha moción que habíamos levado xa fai bastantes meses, seguramente máis de un ano, non? Sobre o río Loña e o sindeiro e a calzada medieval, pero tanto o sindeiro que vai por a marxen do río que enlazara co municipio do Concello do Pereiro de Aguiar. Entón, perguntolle, eu quería saber como está a situación esa. Moitísimas grazas. Alguna pregunta máis? Pois perdón, Manolo, sí. A ver, señor Álvarez. Aquí, como fai un ratiño se falaba da Iglesia, pois eu quería saber se todavía a señora Morenza ten fe en que o traslado da provisional da Plaza de Bastos se faga antes do 1 de noviembre de 2016. Estaba previsto o traslado, ou se a reunión que tuveramos que estaba po 19 de maio de 2016 se vamos fer ou non. Sí, si queres contestar, si a señora Fernández Morenza non é. Simplemente que se está con el procedimiento de contratación, que es un procedimiento complejo porque han participado muchas empresas y se está llegando ya al final de ese procedimiento. Los plazos dependen de muchísimas cosas, por desgracia. Unha vez rematada a cuestión de rogos e preguntas, únicamente comunicarlle que a semana que ven teremos un pleno extraordinario con motivo da modificación orzamentaria, habida conta de que hoxe a petición dos distintos grupos non se quiso debatir, polo tanto a semana que ven teremos un pleno extraordinario. Por tanto, comunicámoslo xa con antelación para que o teñan vostedes na súa senda. Moitísimas grazas.